Bueno, estamos xa en directo, xa está retransmitindo o canal do Concello, polo tanto, vamos dar comenzo a este pleno ordinario co que falábamos antes, de que das mocións todos os grupos se retiramos, excepto unha que en vez de tratar o venres que ven, trataría Xoxa, que é unha moción do PSOE, e, por lo tanto, quedan todas retiradas. Por lo tanto, o venres irá o pliego da auga e despois irán, a parte dos pregos da auga, irán as 7 mocións restantes. Van vir a este pleno por ser un pleno denso. Cal quere decir que non hai ninguna intención de facer plenos maratonianos, senón que depende un pouco de nós. Os nosos plenos salen un pouco maratonianos por culpa de que temos demasiadas mocións, porque dúas mocións por grupo son dúas mocións por grupo é unha barbaridade, dúas mocións por grupo son media hora por cada moción como mínimo, media hora pois son 4 horas de mocións. Iso é o que realmente, digamos, fai os nosos plenos interminables, as 8 mocións. Por lo tanto, teremos que falar tamén desa cantidade de mocións que oportunamente falaremos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario do mes de abril, que iba a ser presencial e que ao final vai ser telemático polas razóns que todos sabedes. Confiemos en que esta vaga que estamos tendo agora mesmo na LIN, que fomos bastante ben no preámbulo desta cuarta ola, pero agora pois non imos tan ben. Pero confío en que parece que está localizado, parece que está, saben onde está, e ao estar localizado pois sempre é máis fácil de controlar. En todo caso, pois de momento é incerto. Os datos de hoxe ainda non os teño, normalmente pasamos a media mañá ou incluso ás veces pola tarde, que é moi dificultoso obtelos, e ás veces teño que pedilos non unha, nin dúas, nin tres veces. Ás veces teño 7 ou 10 whatsapps reiterando que por favor que me manden os datos. Pero bueno, eu entendo que Sanidade estará con moitos problemas e por razóns obvias, e iso significa que se ralentizan as cousas. Imos co punto primeiro. Señor secretario, sería bo que como vostede de vez en cando ten que falar, pois que deixe o micrófono aberto, porque se non para dar aquí o micrófono, iso significa que, claro, que non poden falar aí no despacho. Pero se é posible que deixe o micrófono aberto como deixo eu, por se hai algunha aclaración. Vostede xa ten agora mesmo o micrófono aberto, se tal como me pon aquí. Se sabedes como é o modus operandi, pedides, eu dou vos a vez, e vos activades o micrófono, e despois ao que terminades de falar desactivades. Imos co punto 1. O punto 1 do orde do día deste pleno ordinario do mes de abril é a aprobación se procede das actas número 3 de 2021, da sesión extraordinaria celebrada o día 5 de 3 de 2021, e número 4 de 2021 da sesión ordinaria celebrada o día 26 de 3 de 2021, e número 5 de 2021 da sesión extraordinaria urxente celebrada o día 12 de 4 de 2021. Por lo tanto, son varias actas as que se pretenden aprobar. Alguna intervención para estas actas? Cristóbal Fernández, ten a palabra. Ben, bo día a todos e a todas. Moi brevemente, nos deixamos no seu momento que estábamos totalmente de acordo con esta forma de elaborar as actas, pero queremos que, digamos, que se cumpla a segunda parte. Hai que habilitar na página web do Concello para que non só os concelleiros, sino tamén calquer cidadán da LIN poida acceder a videoacta de toda a sesión e tamén a videoacta de cada un dos puntos, ficando no punto correspondiente da orde do día. E que, ademais, xa os propios concelleiros, que agora nestes momentos poderíamos baixar estes vídeos, pero, vamos, en un mes ou en 2 ou 3 meses teríamos o ordenador, son archivos moi pesados e teríamos o ordenador petado. Entón, que se habilite na página web do Concello, que para eso está, como fan moitísimos organismos, para que se poidan aí ver directamente os vídeos, tanto punto a punto como o vídeo completo. Nada máis, vamos a votar a favor. Señor secretario, ten a palabra. Sí, vamos a ver, en esas tres actas introducimos xa o visto no expediente, a grabación, un certificado meu e logo tamén un minutaxe. Entón, faltanos porque estamos ahora na fase de creación dun expediente onde vamos a meter todas as actas do pleno e o vamos a dar acceso a todos os concelleiros mediante a sede electrónica. Eso están a facer os informáticos.
Estamos falando todos os días deste tema, entón eu penso que na próxima semana xa o tendremos. Pero estamos Pero que sexa tamén accesible ao público despois, no seu momento. Bueno, vamos a ver, un tema, Cristóbal. En principio, ese expediente va a estar en Gestiona. Va a estar en Gestiona. Entonces, en Gestiona van a poder acceder os concelleiros. Todo público, eso eu non o veo tan factible, porque estamos en Gestiona, ¿eh? En principio, os concelleiros sí que van a poder acceder. A través da página. É unha cuestión de técnica, nada máis, non? Pero débese facer, ¿eh? Ya, pero que cualquier persona puede entrar en Gestiona aquí... Non digo Gestiona, eu falaba da página web do Concello. Bueno, bien, é outro tema. Por lo menos, se agora se corrixe para que ternos acceso sempre, non só cando hai un pleno, pois xa está ben para nós, pero logo ven a outra parte máis que sigue de acceso ao público. Nada máis. Vale. Ben, quedamos que vamos a votalo, entón quedamos en que un dedo é voto a favor, 2 dedos é voto en contra e 3 dedos é abstención. Entón, votamos os líderes dos partidos, entón, votos do punto 1. Alba, quen vota? Cristóbal. Votamos apróbese por unanimidade. O punto 1 aprobouse por unanimidade, imos co punto 2, expediente 1964-2021, decretos da alcaldía, dar conta ao pleno do 26 de abril de 2021. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, o señor alcalde dá conta ao pleno da relación de resoluciones e decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria, que foi en marzo, hasta a data desta convocatoria. Forman parte do expediente, remitiuse a todos e quedan enterados. Se non, poden ter copia. Moitas gracias. O punto 3 tamén, dación de conta do peche da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2020. Ten a palabra o señor secretario. Vamos a ver, o alcalde dá conta da liquidación do orzamento do exercicio 2020. Forman parte do expediente os informes e a documentación. Posteriormente tamén hai unha documentación que falta que se traerá tamén na vindeira sesión porque ainda non está preparado, que son os informes de reparos da interventora. Nada máis, quedan enterados. Moitas gracias. O punto 3, o punto 4, dación de conta de subvencións concedidas polo Concello de Lalín e pola Diputación Provincial de Pontevedra ao beiro da liña 1 investimentos do Plan Concellos. Ben, isto que se dá conta, neste punto quero facer unha puntualización, e é que ven a urbanización do CIS. A urbanización do CIS que foi cambiada. A urbanización do CIS, que son 370.000 euros, creo recordar, casi 400, a urbanización do CIS metémola con cargo a remanentes. Por lo tanto, quitámola do plan de obras da Diputación. A razón polo que quitamos daqui e metemos un fondo de remanentes é que, como sabedes, o Centro Integral de Saúde, que en principio non está cerrado, pero en principio empezará a funcionar o día 10 de maio. O día 10 de maio pois faremos o acto de arranque desa infraestructura e, por lo tanto, a urbanización, para que quede ben, hai que aprender dos erros. Por exemplo, nos aquí, cando foi a urbanización do Regueirillo, fixose a urbanización, contratouse a urbanización toda e fixeronse, por suposto, todo o tema de alcantarillado, rede pluviales, fecales, traída de augas, alumeado, aceras. E non se había construído nada. Entón, cando se construíron os edificios, deterioráronse bastantes aceras, por razóns obvias, entran con maquinaria pesada, etc. Entonces, nós o que queremos é que a urbanización que facemos ali, que quede ben. E se queda ben, non a podemos facer antes. A facela simultánea é cando hai que facela, pero ten as súas complicacións. A execución dese proxecto ten 18 meses desde o día que empece, o sea, desde maio, ten 18 meses para a execución. O normal sería que a urbanización se faga xusto ao rematar o edificio, para que poder quitar ali os andamios, etc., e máis para deixar todo impoluto, porque senón romperíase, poñer unha acera para rompela en moitos sitios despois non ten moito obxecto, non? Entón, eso foi o motivo de que quitámoslo do Plan Concellos. Ao ser fondos remanentes non temos que ter xustificado, porque senón co Plan Concellos teríamos que ter certificada a finales deste ano. E a finales deste ano, nós o que pretendemos é axudicala
a finales deste ano para que se faga ao longo do ano que ven, de tal maneira que cando o edificio este prácticamente rematado, pois que poidan acometer. Esa que foi a idea pola que sacamos inicialmente a puxemos no plan concellos e despois a sacamos para metela con remanentes, porque como os remanentes son fondos nosos, pois non temos esa premura de justificación. Entón, aínda que aquí, neste dar contas, ven a urbanización do CIS, ven porque está aí de vello, pero que saibades que esa urbanización cambiouse por dous proxectos. Unha parte vai para pistas, está mandado xa a Diputación, o que pasa é que teñen que nos dar ok, unha parte vai para pistas e a outra parte vai para pagar os terreos do cemiterio da Romea. Suman a mesma cantidade, obviamente. Os proxectos esos tardamos en mandalos porque sabedes que agora para ir á Diputación exíxenos todos os proxectos sectoriais. Tuvemos que lle pedir permiso para os proxectos das pistas ou que lle permiso a Augas de Galicia, a Patrimonio, o DIF, en definitiva, unha carreira de galgos que non vos imaginades. Bueno, si vos imaginades, pero que vos digo que é complicado. Entón, desde que acabamos de fazer os proxectos, houve que enviálos a todas esas entidades para que nos deran un ok. Ahora xa temos ok, e hai por aí máis ou menos un mes, mandamos o cambio a Diputación, que inda que aquí ven como urbanización do CIS, que sepades que esa ven aquí así, pero está totalmente cambiada. Ben, isto era a dación de contas, simplemente aclararvos ese particular con respecto á urbanización do CIS. Imos co punto 5, o punto 5 é a ratificación polo Pleno da Corporación do movimento de representantes municipais suplentes nos centros docentes. Ten a palabra para explicalo a Teniente Alcalde Paz Pérez. Activa o micrófono, por favor. Bos días. Esta proposta que traemos mediante decreto que xa se fixo a semana pasada é un pouco para dar garantía a nosa presencia como representantes municipais nos centros educativos do noso concello. En cada centro xa hai un representante, pero a veces por coincidencia con outros actos que están marcados, fai imposible ou difícil o poder asistir e nós queremos ter presencia. Por iso, para dar esa seguridade e polo que, ademais do titular, nombramos a 2 suplentes en todos os centros para poder dar esa garantía de asistir. E nada máis. Ben, turno para o Bloque Nacionalista Galego, non intervén. Turno para o PSOE, Cristóbal, ten a palabra. Ahora. Outra vez. A ver, aquí traense, non é só a ratificación dun decreto de alcaldía dese nomeamento, que lógicamente ten que vir a pleno porque é competencia de pleno, ese nomeamento, sino que trae un segundo punto que se dice que se faculta e se delega no señor alcalde os futuros nomeamentos de representantes municipais en centros docentes. Son representantes do ayuntamiento e, por lo tanto, debe ser o pleno que nos nomea. Non sei como aquí non hai informe de secretaría, pero logo o secretario debe dicir algo. Parece-nos ben que nomeen a quen queiran, incluso podían haber nomeado suplentes a todos os concelleiros do grupo de goberno para non ter problemas, pero que non pode ser que lle furten ao pleno as decisións que ten que tomar o pleno. Repito, son representantes do ayuntamiento nesas institucións, neste caso nos concellos escolares, pero son representantes, repito, do ayuntamiento, por lo tanto, ten que nomealos o pleno. Non sei por que nos outros organismos non vos pasa eso. Dá a impresión de que ninguén do grupo do goberno ten moita gana de asistir aos concellos escolares e, por lo tanto, pues, bueno, parece que hai bastante deixadez nese asunto. Repito, o secretario debe informar si se pode delegar esta competencia do pleno na alcaldía. Ben, a ver, Cristóbal, a verdade é que dá a sensación de que vos gusta poñerlle 3 pesos ao gato. Cada colexio é un representante do goberno polo respecto ao tema municipal. Que ocorre? Ocorre que os consellos escolares poñenos sin pactar con nós, con un deles. Entón, poñenos cando lle ven ben ao centro. O problema é que ao mellor venlle ben ao centro e ese concelleiro ese día non pode.
Cal é o problema? De que non pode asistir outro porque non o deixan. De feito, houve algún consello escolar onde mandamos outra persona do goberno e non o deixaron participar. Cal, ni siquiera me parece acertado. É dicir, eu creo que se está de representante Maripaz nun instituto e ese día non pode ir e vai Begoña ou viceversa, non deberían poñerlle pegas. Pero bueno, pola razón que sexa, poñerlle pegas. Entendo que tiveran que poñerlle pega ninguna. Eu acabo un representante do goberno. Entón, precisamente o que facemos é a cada colexio poñémoslle dous concelleiros. Obviamente, que máis é un ca outro. Se non pode o titular, que o normal é que vai ao titular, pero xa se nos dou o caso de ter ao mellor unha reunión na mesma hora. Aquí había casos onde tiñamos reunións importantes do goberno e Maripaz tiña que ausentarse para ir ao consello escolar. Entón, podría ir outro ao mellor xa a reunión que estamos tendo, ou ao mellor un tema familiar, personal. Entón, que poida ir o seguinte. E se de seguinte non pudera, que poida ir o seguinte. O tema é que aquí arreglamos poñendo de suplente en todos os casos a concelleira de Educación e Cultura que ten dedicación exclusiva e logo pois tamén poñemos, quero recordar, Cabelino, que tamén é outro concelleiro con dedicación. Si mal non recordo, Paz, estou falando do oído. Paz, estás falando pero ten o micrófono apagado. De primeira suplente está Begoña como concelleira de Educación e de segunda suplente está Marisa. Ah, vale, Marisa, perdón, non é Marisa, non era Abelino. Por tanto, é por eso, non é por outra cousa, non lle busquedes outra explicación. Que non teria que vir isto ao pleno se cando vai un representante do Concello o aceptaran, sí, pero que non o aceptan. Tobi, nós queremos asistir e queremos estar presentes, por eso facemos isto. E hasta a fecha asistimos a todos ou a casi todos. Ben, hai algunha intervención máis? Compromiso? Paco dixo que non quería facer. Compromiso quere falar? Non. Entón, pois, votamos, ou? A ver, espera. A ver, ten a palabra. A ver, a cuestión non é que non me edes a quen queirades. Incluso, se no segundo punto me pos que non, hoxe aquí, que non me ades a suplentes a todos os membros da corporación, non hai ningún problema. Pero o que non me parece ben, o que non parece normal, ni lógico, ni moi legal, é que o pleno facultemos, deleguemos en vos para que nomeades a quen queirades, porque logo despois nos queremos solicitar a comparecencia do concelleiro representante do consello escolar de non sei quen, por eso, a ver como sabemos quen, O sea, o pleno ten que aprobar eses nomeamentos. Entón, por que poñedes o de facultar e delegar ao señor alcalde para futuro nomeamento? Perdón, pero eu non teño un convite, a ver, vamos a ver, Cristóbal. Eu non teño un convite, fixaron así, porque a ver, vamos a ver. Pero é unha cuestión de legalidade, de que non é según a legislación non é o alcalde, senón que é o pleno. Sí, home, sí, pero a ver. É porque, a ver, cal é o problema? Por que tens que ti quitar unha facultade que ten o pleno? Porque, ademais, pero en absoluto, pero vamos a ver, se non pretendo nada, eu pretendo, a ver, se non entendín mal a Paz, vai, o titular que puxemos a primeira vez cando... Eso está no primeiro punto. Vale. Por que poñedes no segundo punto, que temos que acordar que é facultar o alcalde para nomear esos cargos, sin vir a pleno? Por que farían así os técnicos, eu que sei, se estamos falando de que o suplente primeiro en todos é Begoña e o suplente segundo en todos é Marisa. Ben, e a partir de agora vas a seguir nomeando, mañá nomeas a outro, se queres, sin coñecemento do pleno. Esa é a cuestión, nada máis, non é outra. A ver, Maripaz, explica iso. A ver, está o señor secretario que pode intervir el tamén. Esta cuestión se fixo basicamente en cada centro, como xa no seu momento se nombrou no pleno do 28 de junio do 2019, se nombraron titulares en cada un dos centros educativos. Hasta aí todo ben. No transcurso destes meses, en algunha convocatoria concreta, e o caso máis reciente foi este luns Consello Escolar no Instituto IES Aller Ulloa, era as 4:30. Eu non son membro, como sabedes, das comisións informativas, pero as comisións informativas estaban marcadas para as 5 da tarde, esta comisión de Facenda levaba moitos temas
eu consideraba a presidencia Raquel Lorenzo non ten ningún problema, pero estimaba por algún detalle que se pudera ser necesario aclarar, pois tamén estar eu presente, que de feito cheguei con moito retraso. Entonces, para evitar, e como decía o señor alcalde, que xa nos ten coincidido que convoca un consello escolar sin previo acordo do día e a hora connosco, pois a veces fai imposible o poder participar. Nós queremos estar presentes e queremos participar. De aí que falado co señor secretario como podíamos solucionar isto. Entonces, a forma máis acertada proposta polo señor secretario foi incorporar un decreto con novos nombramentos que se poida enviar aos respectivos centros cando así sexa necesario e traelo a pleno, porque é a competencia de pleno dar conta. Se hai algún erro na redacción, pois supoño que se poderá corrixir. Non hai ningunha intención de facelo con ningún outro obxecto. O obxecto é ter a garantía de estar presente nos centros, nada máis. Perfecto, pero entón retirado o punto segundo. Está ben, nós ratificamos eso sin problema ningún, votamos a favor, pero por que poñedes un punto segundo de que a partir de agora o alcalde pode nomear a quen queira? Ese é o problema do punto segundo. Por que se incorpora ese punto segundo? A ratificación está ben, as razóns todas repidas é correctísimo, perfecto, pero non lle quitedes unha competencia ao pleno. Esa é a cuestión. A ver, o tema... Vamos a ver, podo falar, alcalde, podo falar, señor presidente. Vamos a ver, Cristóbal, no acordo este de 28 de xuño, designanse polo pleno o representante nos colexios, nos centros docentes. Bueno, en moitos deles están Maripaz e Begoña, propiamente porque Begoña é a concellera de Educación e como suplente Paz. Entonces, a veces, estas dúas personas non poden asistir ás sesións, porque coinciden, pode ser por unha viaxe, por enfermedad, por cualquier outra cousa. Entón, o sea, podese poñer no primeiro punto que se nomean como suplentes todos os membros do grupo de goberno. Pode poñerse isto. O pode poñerse isto, o sea, non pasa nada, Perfecto. Trátase de solventar situaciones de necesidade. Ben, pero entón facemos outra cousa, porque nós o que queremos é, como Begoña e máis Maripaz son dúas concelleras con dedicación, pois, ao mellor, pois non poden elas, entón o que facemos é, se quedas máis tranquilo, Cristóbal, porque ao fin e ao cabo... Pero é que é mellor para vos, non tens que andar firmando decretos todos os días. A ver, mira, poñemos de primeiro suplente, Maripaz, poñemos os titulares son os que se nombraron no seu día, vale? E logo de primeiro suplente, a Begoña, salvo donde sea titular. De segundo suplente a Marisa, salvo donde sea titular. De terceiro suplente a Belino, salvo que non onde sea titular. De cuarto suplente a Pepe Primo, salvo cando sea titular. Acabados os de dedicación, pois poñemos a Raquel Lorenzo de suplente, salvo que non sea titular, que é titular no de Cercio, no de Viletuxe. Vou polo cuarto suplente. E de quinto suplente, pois poñemos estou vendo aí, pois a César Reboredo, vale? Veña, con 5 suplentes el mal sea que non demos atallado conto. Pois un problema, é quitado o punto segundo, que non ten sentido. Vale, veña, de acordo, aceptamos eso. Entón queda con esa modificación, que máis dá? Que quitado o punto segundo, lógicamente. Sí, retiramos o punto segundo e poñemos os suplentes todos. Adiante. Vamos a... Oye, puxonos polos que estaba vendo na pantalla, non pensedes que elexín a uns ou outros, eu cando me foi a vista na pantalla. Oye, que Cristóbal, tamén podía poñer algún representante da oposición? Moitos, ou algúns concellos fan, incluso proporcionalmente, reparten os concellos escolares proporcionalmente á representación política do concello. Sí, pero coincidirás comigo que cando hai grupos plurales, pois sí, pero se non, imagínate, vai o representante do concello e é da oposición e intervén en nombre do concello e comprométese a facer unha serie de cousas e despois é un lío. Claro, aí non se discutimos nada. Vale, vamos a votarlo entonces con esa condición. Ninguén máis quere intervir? Paco, Rafa, non queredes intervir? Non, vamos a votalo. Nos votamos a favor, o PSOE vota a favor, Compromiso a favor e o Bloque a favor. Apróbase por unanimidade. Imos co punto 6. Expediente de modificación de crédito número 4/2021. Ten a palabra Maripaz, a tenente alcalde.
Ben, esta modificación de crédito que hoxe traemos a aprobación en pleno ascende a un importe de 1.222.185,23 euros que irán destinados basicamente para o reafirmamento de pistas no rural, mantemento de pistas e viarios e arranxos nos camiños, para a construción das beirarrúas de Prado e o conxunto en conxunto con un convenio asignado ca Diputación Provincial para esta actuación, e tamén irán destinados ao Museo da Marioneta e a subvencións a colectivos para a mellora da súa actividade diaria. E un último apartado vai tamén destinado á eficiencia enerxética do Lalín Arena. A cantidade máis importante, que é o maior importe, que ascende a 815.555, vai para afrontar a pavimentación de un bon número de pistas nas parroquias do noso municipio e que son necesarias para repoñerlle o firme por estar moi deteriorado. Por lo tanto, de aí que sea o maior destino desta modificación que presentamos. A maiores desta actuación, que é única e exclusivamente nos viarios do rural, esta partida complementase cunha partida de 210.000 euros que van destinados á mellora de camiños e que permitirán a compra de material para a reparación e o mantemento desas pistas. Concretamente, o que pretendemos, e así está reflexado na memoria presentada, é o poder facer a compra para aglomerados, Zahorra e Formigón. Estes materiais son necesarios para deixar estes camiños na mellor maneira e na maior condición que permitan ser transitables. Outras dúas actuacións que tamén van destinadas ao rural é unha partida de 28.289,67 euros, que é unha mellora do camiño de Axesta-Puxallos. Esta actuación vai dentro de un plan do rural e a isto se suma tamén a un convenio que mencionaba antes ca Diputación Provincial para a mellora da estrada provincial 6005 na parroquia de Prado. Ese convenio é un 80-20, como está establecido, e a aportación que ten que facer o Concello dese 20% correspondente para facer esa actuación son 64.738 euros. Esta actuación consiste en un tramo de 500 metros de beirarrúas ali na parroquia de Prado. Estes proxectos do rural totalizan un importe total de 1.118.558,92 euros. Polo tanto, desta modificación, o pellizco máis importante vai destinado a actuacións como vedes nas nosas parroquias. A maiores desto, completa hasta totalizar o importe final dúas actuacións tamén no ámbito da cultura. Por un lado, van destinados 43.911,70 que van para poder rematar e poñer xa en funcionamento o que é o Museo da Marioneta e do Xoguete. A parte desto, temos tamén dentro desta mellora dúas incorporacións de 10.000 euros con un importe cada unha de 5.000 que van destinadas, por un lado, ao Club Roteiros de Lalín e outra ao Museo da Casa do Patrón de Doade. E rematamos esta modificación cun importe de 49.690 euros que corresponden á aportación do 20% dentro dos fondos FEDER que vai destinado á mellora enerxética do Lalín Arena.
Estas actuacións que se contemplan dentro do DUSI o que vai a permitir facer son 3 actuacións fundamentais. Por un lado, cambiar todas as luminarias da pista por unhas máis eficientes, dotar da nova envolvente da piscina municipal e facer un cambio da totalidade da cristaleira da piscina para facela máis eficiente enerxéticamente. Esta primeira parte de investimentos deste plan municipal do 2020 completarase con outra cantidade importante que xa vos adiantamos que o trairemos ao vindeiro pleno do mes de maio. O importe destes remanentes de tesorería procedentes da liquidación do orzamento do Concello de Lalín do 20, entendemos que isto que propoñemos son para levar a cabo realización destas todas as actuacións que mencionei, porque, ao noso xuízo, non deben de esperar o seguinte exercicio. Todas elas consideradas e fundamentadas nas demandas que nos trasladan os veciños e que nós mesmos, e vós tamén, sedes conscientes de que son necesarias. Pola miña parte, nesta primeira intervención, pois nada máis. Moitas gracias, Maripaz. Vamos cos turnos dos partidos políticos. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, bo día. Nós vamos votar a favor no que se refire ao conxunto da proposta e quero deixar claro o conxunto da proposta porque é máis que evidente que hai algún dos gastos que nós nin fixemos nesa línea, non apostamos por esa línea no anterior goberno e é unha línea obviamente de non facer clientelismo nin de pagar favores por papeles que trata xente como criou no anterior mandato. Pero quitando eso e sendo capaces de ser generosos nese sentido, sí que a maior parte dos investimentos nos parecen ben, sobre todo, claro, neste mandato que vostedes decían que iba a ser do rural, pois vamos a mitad do mandato e de rural aquí casi nada, entón a ver se empezamos efectivamente a ver que se gasta algo nese sentido, entendemos que é moitísimas e coincidimos necesidades de investimento e, por tanto, estamos a favor de que se pagan e, por tanto, nos insisto, na globalidade da proposta, porque, obviamente, non nos ides deixar votar desglosada, pois, por iso, imos votar a favor. Moitas gracias, Paco. Imos co PSOE, ten a palabra Alba. Bueno, bo día a todas e a todos. Neste punto só quería facer un par de puntualizacións rápidas e é que non queríamos deixar pasar por alto o tema dos roteiros. Creemos que, dende logo, esta axuda que se leva nesta modificación de crédito é un primeiro paso e estamos satisfeitos cos 5.000 euros, aínda que creemos que merece moito máis, polo menos se comparamos o que aporta a nosa veciñanza, o seu traballo, co de outras empresas ou asociacións que reciben axudas de cuantías similares. E tendo en conta que é unha entidade sen ánimo de lucro, co cal todo o beneficio que xenera repercute nos nosos veciños e veciñas pola súa labor. E aínda que estamos satisfeitos, hoxe aproveitamos para pedir de cara a vindeiros anos que se incremente esa cuantía. Lembramos que agora xa están constituídos como asociación, están a facer un traballo increíble en beneficio de todos os lalinenses. E nada, facendo un repaso, o traballo desta asociación comezou alá polo 2015, setembro, a primeira ruta que se fixo foi en outubro, a ruta dos Pazos e a Ponte Taboada, que, por certo, é unha das rutas xa homologadas que existen, a primeira que fixo o Concello de Lalín, e logo disto, bueno, incorporaron outras moitas máis rutas e incluso se incorporou a Espadeza ao proxecto. Un proxecto no que, por certo, non quero deixar pasar a ocasión de lembrarme de Jácome e tamén do noso compañeiro Nicolás, que tiveron moito que ver nos seus inicios, así como tamén todos os voluntarios que colaboraron. Nos seus comezos non se lle podían dar axuda, xa que non estaban constituídos como asociación e non había maneira de facelo, pero ben é certo que se lle axudou na medida do posible na organización, con brigada de obras, cos autobuses, etcétera, etcétera. Estes anos foron centos de visitantes e veciños e veciñas que disfrutaron das rutas e gracias a esta iniciativa puxeronse en valor moitos lugares, outros se deron a coñecer, acondicionáronse algúns camiños e outros sinalizáronse. En definitiva, que o traballo é espectacular e que son todo un referente falando de dinamización, de cultura e incluso de deporte.
E, por certo, é unha idea copiada en outros concellos veciños e outros non tan veciños, o que nos alegra moitísimo. E remato, respeitei algo da Deputación, tamén me comentaron que había un proxecto para mellorar a seguridade ao entorno de Barcia, do que a Deputación xa tiña constancia, xa ten constancia, e ao mellor tamén estaría ben poñelo en marcha e aproveitar a boa vontade. Nós, obviamente, vamos votar a favor no conxunto da proposta de hoxe, e co tema dos reafirmamentos das pistas do rural e demais, pois tamén estamos de acordo, co cal votaremos a favor. Perdoa, Álvaro, unha aclaración. Falaxe dunha proposta dun tema no entorno de Barcia, que aí non... Iso que é unha proposta da Diputación ou que... Polo que me dixeron, é unha proposta que se estivo falando, cando foi o tripartito, o anterior goberno, que xa tiñan falado ca Diputación. Polo visto, eles teñen constancia e ao mellor está ben retomala e aproveitar a boa vontade. Se non la fan, non teñas dúda ninguna. Falade con eles e os fan miel sobre hojuelas, é dicir, nada que oxetar, faltaría máis. Se o queren facer, eu sei que había ali como unha senda que viña pola Carballeira e iba, era no entorno da Carballeira de Barcia. E como aquela carretera provincial, se queren facer, a mí non me dixeron nada de momento, pero se mo din, vamos a dar as máximas facilidades, e incluso se a queren facer, estamos dispostos a pagar o 20%, que é o que fai a Diputación nas súas carreteras, actuacións que fan nas súas carreteras, normalmente, como línea xeral, hai algúns casos excepcionales, xa me entendedes, pero se non é excepcional, pagan o 80 e 20 os concellos. Se eles o queren, se non o queren facer, non hai problema ningún. Pois nós comprometémonos a falalo con eles e se teñen xa o proxecto, como se dixo, pois retomalo. De acordo, pois vémolo. Turno para compromiso, falas ti, Rafa, ou Teresa. Rafa, dá a palabra. Bo día. Varias cousas. Primeiro, decir que compromiso para o partido da oposición en ningún caso votaría nunca contra unha actuación de melloras das cuantías que sexan no rural. Nós non somos o Partido Popular, en ningún caso votaríamos nunca contra melloras que demandan os veciños. Despois, ver nas diferentes partidas, eu non sei se teño mala documentación ou non a vi, nestas alturas, documentación normalmente penso que a sei ler, non vin para que pistas son esas cuantías, de pistas en concretas, falase de algunhas parroquias xenéricas, en unha cuestión que vin, pero non hai as pistas concretas. Isto pareceme, cando menos, unha falta de transparencia e de información ao pleno. Se estou trabucado, gustaríame que se me contestase, que se me aclarase e eu pedir disculpas se non fose así. Faltaría máis, non? E pouco máis, decir que dá gusto ter a caixa do Concello chea e sen débedas para poder facer algunhas actuacións, é que teño aquí aparte, eu teño aquí ao lado, sumando todo o que vostedes levan investido no rural, as contas do que prometían, a mí non me dan, ni moitísimo menos, nadie ofrece tanto como aquel que non quere cumplir, isto decía Quevedo, non o digo eu, e a verdade é que miren vostedes o seu programa electoral, o que aseguraron que iban facer e que xa a mitad de mandato están moi lonxe de poder facelo. Entendo que non se pode chegar a todo e que houve circunstancias COVID, tamén o recoñezo, pero tomen nota desta cuestión que lles estou dicindo. Non sei se o señor Crespo ou o señor Primo me poden aclarar que pistas son as que se van a... por unha cuestión de transparencia, porque queremos que, como representantes públicos, temos dereito a saberlo. Ademais de, primeiro, os veciños, o entendo perfectamente, pero tamén que nos representamos aos veciños. Non creo que este pedindo nada fora de lugar. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Paz ten a palabra. Activa o micrófono, por favor. Paz, perdona. Con respecto ao que dicía o señor Cuña, que temos aí a relación de pistas que se van a facer? A ver, si... Pregunto, hai a relación de pistas? Haina? Temos unha cuantificación, si, das actuacións, esas as ten todas Cuñarro, sobre a que os técnicos fixeron a cuantificación deste importe dos 815.555. Si que ya podemos ya facer chegar, e si ya faremos chegar tan pronto como rematemos. Simplemente darlles
as gracias pola acollida e polo bo entendemento nesta proposta que lle sugerimos. Claro que dá gusto ver do que aforraron, pero, señor Cuíña, non teño de ningunha dúbida de que estes remanentes que vostedes deixaron foi porque non tuveron a capacidade ou o tempo suficiente para leválos a cabo, porque senón sí que non estarían. Nós creemos que neste momento, un momento tan malo económicamente e con tantísimas necesidades, que non é o momento para facer ningún retraso, nin demorar ou facer ningunha actuación, porque evidentemente isto vai a redundar nas melloras para todos nós, para todos os veciños e veciñas deste municipio, para todas as persoas que se acerquen ao noso concello, pero tamén vai a ter un beneficio importante en todas as empresas que van a executar e que van a levar a cabo estas actuacións. Nun momento, sí que xa lle facemos chegar esa relación que vostede pide e que con bo criterio así entendemos que o teñen que ter. Nada máis. Alcalde, tens que abrir o micro, se non che se escoita. Perdón, decía que lle preguntaba a Pepe Primo no WhatsApp que temos de grupo se tes aí a relación de pistas, se a tes aí a mao, as que se van a cometer con cargo a eso. Pregunto, activa o micrófono, por favor. Activa o micrófono, por favor, Pepe. Aí agora, hombre. Bos días. A ver, a relación de pistas que se van a cometer non a temos aquí cuantificada por unha cousa, porque as pistas temos unha valoración feita máis ou menos, non hai proxecto das pistas. Pero mira, a pistas telas cuantificadas máis ou menos. Mais ou menos temos. Moi ben, pois ese máis ou menos quero que o digas. Lee a relación. Pero non teño aquí á man. Busco xa ahora, se queres. E dámoslle antes de que acabe o pleno. Pois moi ben, pois busca a relación de pistas, cando che toque intervir no dos pedaños, empezar debutando dos pedaños lendo a relación de pistas. A ver se se calman os ánimos tamén de paso. Vale, correcto, gracias. Vale. Paco, queres intervir? Sí, ten a palabra. Tes a palabra. Acima o micrófono, Paco. É que non me chegou até agora a mensaxe para activalo, Digo, non sei se me pasa... Perdona que... Mira, eu non iba a intervir, pero visto o último vou facelo, non? Dúas cuestións, non? A primeira, claro, é distinto herdar unha situación financiera favorable, ou moi propicia, como a vosa, para, desde logo, poder facer investimentos. O BNG non é sospeitoso, ademais, de defender nunca que os concellos nin o déficit cero, incluso defendimos que os concellos teñen que ter capacidade de enderedarse, porque os concellos están para solucionar e axudar a xente, non para ser empresas financieras. Pero, nese sentido, son 2 anos casi despois, trallades unha proposta deste tipo, que tampouco é para votar, desde logo, as campanas ao go, pois nos valoramos ben no sentido de que a ver se empeza a facer unha mínima actuación no rural. A mí o que sí que xa, de verdade, eu admito que cada vez, sempre o digo, sempre me sorprendedes pleno tras pleno, día tras día, pero claro, que máis non está, quería facer unha intervención, pero non está, digo, non me gusta falar sin a xente diante, digo, non está Pepe Primo polo que vexo aquí na pantalla, entón vou a facer máis breve, porque non me gusta falar cando non está presente, pero... Perdóname, Pepe vai buscar a relación das pistas para... Claro, pero non, se entendo que non este... Non estou... está aí, vale, perfecto. No, o que me gusta esta nova modalidade de cuantificar gasto sin telo pechado, non? Quero dicir, sin ter precisamente como se admitiu nin a valoración das pistas, non? Eu, tamén creo que iso é importante que o explique, non? Porque igual é unha nova modalidade que vostedes queren tratar unha proposta pechada para unhas pistas pechadas
como decides, sin saber o que valen. Eso, pues, bueno, pues é un novo xeito de gobernar que tedes, que tamén temos que ver a súa concreción, non? Pero que, desde logo, entendemos que a antítese do que debe ser. Pero, en definitiva, para o rural que temos, para a importancia que ten, para ser o sitio onde reside a mitad da poboación, nos apoiamos, porque é un investimento que sempre nos apoiar, pero tampouco nos parece un exceso ni moitísimo menos, non? Porque parece que estades con, vamos, e sobre todo as alturas que estamos de mandato, non? Ben, Alba, ten a palabra. Nada, eu non vou intervir nada máis. Se nos vai a decir a relación de pistas despois, pois esperaremos a velas. Agradecemos a transparencia, o que sí, por favor, que non tiñamos que exixila continuamente. Nada máis. Parece injusto que te queixes de transparencia. Sempre a transparencia é moita para o goberno e pouca para a oposición. É un axioma e deixará de funcionar. Rafa, ten a palabra. Sí, bueno, primeiro decir que a intervención de Paz Pérez recordoume aquelas do novo membro da ultradereita Felipe González, de verbo fluido, e que ao final que non decía absolutamente nada. Señora Pérez, mire, e señor Crespo, por certo, señor Cuñarro, váyase preparando para a bronca que lle vai caer despois do pleno, xa yo digo, e non miña precisamente. Porque o señor Crespo sabe perfectamente que é absolutamente impresentable, en termos políticos, chegar a un pleno sen ter os datos das pistas nas que se intenta meter 800.000 euros. E el, que normalmente lle gustan as cousas ben feitas, igual que me gustan a mí, sabe que non é serio chegar a un pleno así, sen ter datos que ofrecerlle o pobo de Lalín, o pleno, que é o que representa o pobo de Lalín, de onde se van a facer as cousas, non estar na documentación. Eu imagínome, señor Cuñarro, se o señor Medela no pasado mandato leva unha relación de investimentos e non lle di ao Partido Popular onde van ser eses investimentos. Estarían montando unha especie de pseudoguerra civil en termos políticos. Isto non pode ser. E isto é porque vostede, en este área en concreto, está demostrando unha xestión chapuceira. Seguramente non ten unha experiencia a día de hoxe, ao mellor dentro de 2 anos, pois foi o mellor, pero non é serio o que está facendo. E o señor Crespo, lóxicamente, defenderá ou non, pero defenderá o seu concelleiro, como debe facer calquera alcalde, faltaría máis, pero non se pode vir así a un pleno. E non se pode traer unha modificación de crédito de 800.000 euros sin decirlle ao pleno para onde van, ou decir que non están as cuantías axustadas ás pistas porque están os técnicos. Non é serio este xeito de funcionar. E o señor Crespo sábeo perfectísimamente. Entón, como se di coloquialmente, póñase as pilas, veña aos plenos coas cuestións preparadas, porque senón vai ter problemas coa oposición que lle vai botar en cara. E o que estou dicindo, e non o tome a mal, porque evidentemente non é unha cuestión persoal, que é unha cuestión política, que é unha persoal respecto, faltaría máis, pero isto é propio de Pepe Gotera e Otilio. De Pepe Gotera e Otilio. E, por favor, insisto, vostedes estarían montando unha guerra civil con este tema. En termos políticos. Traigan a documentación que teñen que traer, sexan serios cos cartos públicos, valoren o que ten que valer calquera pista e traigan a pleno dicíndolle aos veciños cal é a pista que lle van facer, que seguramente foi unha pista demandada por eles. Faltaría máis. E non me toma mal isto, e nin me tome como unha lección, non pretendo darlle leccións. Pretendo facer a oposición e fiscalizar, que é o que teño que facer entre outras cousas. Nada máis. Maripaz, tes a palabra. Nada, o que podo aportar é o compromiso de facerllo chegar. De feito, para facer esta modificación sí que temos unha memoria firmada por o técnico da casa, que foi co que se fixeron nos servicios económicos sobre o que se fixo esta proposta de modificación. Ten nada máis. Vale, Maripaz. Ben, non é obligatorio para a modificación de crédito, para pedir a modificación de crédito, que saben vostedes que hai que ir adelantando, porque o problema é que ti tens que adelantar, porque agora a modificación de crédito todavía vai a exposición pública e despois é cando realmente
se poden destinar os cartos aí, e mentres tanto faremos os proxectos. É certo que para facer esa cuantía e valorar esa cuantía, pois temos unha memoria, pero a memoria pode non coincidir exactamente cos proxectos, porque a memoria, como ustedes saben, é unha medición, entón fai a medición da pista de Cos Pedriños de Riba, tantos metros a 3 de ancho ou a 4 de ancho, o metro cuadrado sala tanto e fais eso. Entón a relación si a temos, pero unha vez que se fai o proxecto, pode caer algunha obra ou pode aumentar outra obra. Por que? Porque o mellor resulta cando se sepa exactamente nunha pista que está medido, por así decirlo, é o largo e o ancho, por de repente hai unha actuación porque hai un groto ou unha braña que hai que saneala, e vai a maiores, entón hai que meterlo no proxecto, entón os proxectos nunca coinciden exactamente cas memorias, pero da memoria si a temos. Entón, Pepe Primo, polo que me dis, no grupo tes a relación, lee a relación que pon a memoria, que xa digo, pode non axustarse exactamente ao proxecto. A memoria é o proxecto despois sempre xa é o proxecto de xubilación, por lo tanto, xa ten que ir con pelos e señales algunha cuneta que hai con dificultade que as cunetas normalmente van en terra, pero a mellor hai unha zona onde hai que meter unha cuneta en hormigón, eso xa contribuye a que coste máis esa pista, e 3/4 do mesmo pasa que as outras cousas. Entón, os proxectos vamos a facer agora, pero o problema que temos é que temos unha memoria. Entón, Pepe, Primo, lea a relación das pistas que temos nesa memoria. Activa o micrófono, por favor. Ahora. A ver, vamos a empezar. Na parroquia de Alperiz, al faltar pista do lugar a cantera, no tramo que falta. Alperiz. Sí. Lea a parroquia e o lugar, por favor. Alperiz, pista que vai da canteira, a canteira que entra en Alperiz pola parte de arriba, pola parte, ahora mesmo a entrada principal por onde amamos, pois esta é a que entra por detrás. Vale, Anzo, 50 metros de asfaltado no cruce do Xisto. Barcia, arranxo de pista Midón Couto. Vendoiro, pista do Castro, a segunda parte, que outra vai no plan Concellos. Bermés, pista do Xas. Busto, asfaltar pista do Souto, Casa do Mineiro. Camposancos, aglomerado centro social. Castro de Cabras, Camiño das Carroncas. Catasós, aglomerado en Celimín. Cello, asfaltado a pista carretera de Brántiga a Cello. Cercio, pista de Cello a un tronco con mato. Doade, asfaltado en Taín e San Pedro. Don Ramiro, asfaltado dende a carretera do cementerio a finca de Dom. Filgueira, asfaltar das Queimadas a Vilar. Galegos, aglomerado na pista de Toimil. Goiás, asfaltar pista de Cotarelo a Ballote. La Linda Riba, aglomerado pista do local social. Lebozán, San Prizón, aglomerado dende as casas ata a Rampla. Losón, asfaltar pista do Outeiro hacia San Pedro. Meixome, arranxo de pista dende Mato a Santiso. Ojeta, pista da Toxiña, unha pista pequena ali en Golmar. Prado, apertura do arranxo hacia a igrexa. Para un momento, José. Dicirvos que ali os veciños pediron non no voso tempo, senón xa no noso. Iso é unha reivindicación histórica de Prado. Pero sempre tuvemos ali un pouco problema cos accesos á iglesia, non? Entón, comentarvos que con respecto a iso, que vamos facer é unha reunión cos veciños, íbamos a facer na semana pasada, pero xusto o día que iríamos facer, pois había ali un cadáver naquela aldea, entón pareceu-nos axeitado cambiar para outro día. Entón vamos ter unha reunión por veciños e yo anunciamos co seguinte proposta. A proposta é que uns dan e outros non, pero un dá condicionada co outro de ou non, o que sempre pasa en España. Pero saber. O que vamos facer é, vamos facer o proxecto e o que lle toque San Pedro e bendiga. O que dé o terreno dá o que non expropiamos. Expropiámoslo, sí, expropiámoslo e a idea é facer desde a carretera nacional 525
Ali hai un problema onde hai casas, que ali non se pode facer, pero pasar, digamos, das casas, facer unha pista con ancho decente hasta a iglesia e continuala. Despois temos un hándicap que ao pasar por fallos de vía do tren hai un túnel que eso non se pode cambiar, o sea, pasa por baixo da vía do tren, colle un tractor con cabina non moi grande e colle así un camioncete pequeno e collen os coches pequenos todos. Sacalo a carretera provincial que vai de Vilatuche a Prado. Entón, máis ou menos por onde hai aquelas curvas. Por tanto, faríamos unha pista integral desde a 525 a carretera provincial. Ese vai ser o proxecto global. Sí, te doy a palabra, Rafa. Ese vai ser o proxecto global e, como digo, a ver, é un tema que me pediron a min os 10 últimos anos de mandato, polo menos. Non fomos quen de abrila por culpa de que non había. Os terrenos tiñamos sempre problemas. Entón, agora xa decimos fazer o proxecto e ir directamente á expropiación. O que dou, e o que non dou. Por que? Porque o acceso á iglesia principal de Prado, a iglesia principal de Prado ten que entrar dentro dunha ruta particular de sitios a visitar, que é unha iglesia románica importante, das que temos na parroquia, hai media dúcia, digamos, que teñen máis relevancia que outras, e sin duda Prado é unha delas, entón, pois, é o motivo para darlle para diante dunha vez, porque senón estamos cheme, facemos unha reunión, un dá, outro non dá, conseguimos ali un pouco de aparcamiento, como ben sabedes, ali cando se vai para a iglesia á direita, ainda boa que cando hai ali un enterro ou calquer cousa, os veciños deixan ali os prados, e meten os coches nos prados e vaise tirando. Pero realmente é complexo. Unha vez que expropiemos, se temos que expropiar, pois faremos un proxecto máis ambicioso posible. Non quer decir que vamos fazer ali unha autovía, pero se hai que expropiar, pois, cando che dan de boa fe, pois, ao mellor, pois, con 4 ou 5 metros vai estar arreglando. Pero unha vez que hai que expropiar, é mellor fazer unha pista decente, e iso que conste que non é un reproche ao goberno anterior, que sei que vos lo pediron tamén, pero que tuveste, supoño, que o mesmo problema que nós, pero que se non lo habían pedido a nós nas miñas dúas últimas legislaturas como mínimo. Esa é unha palabra, Rafa. Sí, como sabe o señor Crespo, tiña especial interese en esa pista, ademais, e sabe que chegamos a un acordo, ou se non digo eu, un acordo con todos os veciños para ceder, chegamos a marcar a pista, e con nocturnidade, sabe que incluso había problemas para ir a unha explotación, bueno, o camión do leite doblar ali e tal, e con nocturnidade, algún veciño dos que chegamos ao acordo quitou, digamos, o pau, o hito, o que se marcou a plena dirección, e eu, no mitin de Prado das pasadas eleccións, de xeito políticamente pouco inteligente, pero humanamente sincero, dixen que unha das primeiras cousas que iba a facer era proceder a apertura de expediente de expropiación daqueles veciños que non quixesen ceder en esta cuestión. Por lo tanto, todo o meu apoio en esta cuestión ao goberno, que sei que é unha cuestión de hai máis de 10 anos, efectivamente, pero que sei, non quero parecer Hugo Chávez, pero sei que expropiar, que se expropie, porque é un tema que nos levan mareando polo que vexo a diferentes gobernos. Estamos totalmente de acordo. Pepe, continúa ca relación, por favor. Vale, vamos a ver, a de Prado está explicada, entonces seguimos Rodís, aglomerado de Rodís de Arriba a Palio de Arriba, Santiso, aglomerado de Requeixo a Vilariño, Sello, aglomerado Pista Centro Social Barreira de Vilameá, asfaltado deso, vamos a ver, Souto Longo, a apertura de Camiño de Viloira, tamén se vai meter aí algo, e aglomerado en Viñón en 2 tramos. En Val, asfaltar en Abonxo e hacia Canteira. En Vilanova, de Costoio a Barreiro, e construción dun muro tamén ali. En Vilatuxe, pista de Costoira a Lodeirón, pista de entrada a Bustelos, Xaxán, sanear o acceso á igrexa, na Xesta, aglomerado de Camiño Sanfiz a Vila e Pontenoufe, en Zobra, que isto é onde temos facer un investimento, se ao final os veciños deciden conectar o alcantarillado ali no centro, queremos reventar aquela plaza toda e facer unha plaza como é debido ali e non estar bachada con asfalto, con cemento e como está. E sanear tamén o tubo aquel que quedou metido, que o anterior goberno gostalle moito sacar as fotos daquel tubo, pero bueno, aquel tubo quedou metido na anterior corporación. Isto vai máis ben para os de Compromiso, está ao aire, que imos sanear ese camiño todo hasta arriba, que é un lote que vai metido para a aldea de Zobra. E esperamos que os veciños
conecta un alcantarillado, porque teñen que reventar o que é a praza para poder conectar as casas daquele núcleo, é onde se vai a facer unha praza, creo, unha praza de hormigón desativado, e que quede bastante ben con torno a aquel. E nada máis, son as parroquias que van estes 815.000 euros. Pois aí este esa relación, ese reproche do alcantarillado vai para, máis que para compromiso, vai para o señor Medela, que foi quen estuvo facendo ali a obra esa, e a verdade é que Medela non é por nada, pero quedou francamente deficiente, porque eu estuve ali 2 veces, e a verdade é que, claro, o sea, a xente ten que conectar ao tubo que poñedes, hai que, cando se mete ese tubo, hai que fazer as conexións hasta a casa, porque senón despois o da casa ten que romper para chegar ao tubo. Entón volve a fazer ali canteira. Unha vez que se fai canteira para meter, por así dicir, na tubería principal, debíanse meter as derivacións porque as casas teñen que terminar enganchando todas. Mandaremos un mensaxe ao técnico e a Taboada de Ramos do que nos está dicindo que seguramente se corresponde coa realidade. Medela, cando estivo ali co pico e coa pala, precisamente, o mellor non estivo moi afortunado, pero creo que non estaba en ese momento contratado coa empresa. Non estaba contratado coa empresa en ese momento, a non ser que a mí me tivese engañado, que non sei, vamos. Ali que a pala Medela foi pouco, me parece. Porque quero darlle lle dá ben que o sei. Pasalle como a mí, é un pouco todo terreno. Oye, non sei se podo fazer só unha pregunta, alcalde, atendo aquí ao concelleiro. É que ou non escoitei ben ou non sei se falaches de unha pista de Palmou. Podías aclararmo, cuñado? Activa o micrófono, Pepe Primo, activa o micrófono. A ver, que vamos a Palmou. Espera un momento que vamos a Palmou, a ver. No, mira, en Palmou, falei de Palmou, pero falei Palmou vai noutra partida que vai no plan concellos, o que é o de Palmou, por iso non vai aquí. Falei de, creo que foi en Rodís, Palio de Riba, Cellos, espera, busco Cellos. No, de Rodís si falaches, vai a de Rodís, supoño que será que vai por riba. Ou, a ver, de Palio a Rodís. Palio a Rodís, efectivamente. Sí. Pero cal, a que vai por detrás ou a que vai cara a iglesia por abaixo, o sea, indo para cara a Rodís, a que vai pola dereita ou a que vai pola esquerda? É que vai de Rodís de arriba a Palio de arriba. Ah, vale, é a que vai por riba. Vale. A Palmou vai nun plan concello. Decir que, obviamente, esta é unha relación... A ver, como repartindo outros plan concellos e isto, para que tocara algo a todas as parroquias. Ben, esta é unha termino dicindovos que isto é unha relación de pistas, pero obviamente no plan concellos van moitas outras. No plan concellos deste ano irán moitas outras, e no plan concellos do ano que ven, cando irán moitas outras. Por tanto, eu creo que o rural... Perdón, a ver, no plan concellos do 20 van sobre 400 e pico mil euros. E no plan concellos 21, outros 400 e pico. É dicir, son 800. E máis estos son 1.600.000 en pistas no rural. E a parte ainda queda... En 2 anos. En 2 anos. E a parte queda outro plan concellos 22. E outras cosas máis que vamos a traer, que xa iremos dicindo pouco a pouco. Así que eu creo que... Vale, de acordo. Señor Primo, de acordo. Ou señor Primo non, Pepe Primo, que Primo non é o teu apelido. Digo que, a ver, non é por presumir, ni moito menos, pero cada un fala da feira según lle vai nela. A ver, dicime o BNG o mandato do rural. Home, pois nós queremos que sea, nós queremos dar contas, cando chegue o ano 23, imos poñer blanco sobre negro o que se fixe. Seguro. E asegurolles que no rural imos meter bastante. Imos meter bastante, sin dúbida. E no casco tamén imos meter bastante. Que ocorre que no casco dase conseguido cousas que no rural sería impensable de outros organismos. Entón, por exemplo, no casco, informaronme onte que teño unha reunión, se mal non recordo, o mércores que ven, que xa teñen prácticamente acabado o proxecto da nova depuración no pleno. Vale. Gracias, perdón. Digo que a ver, nós temos un programa electoral que imos intentar cumplir. Que non imos cumplir todo? É obvio, é imposible. Nunca ningún... O goberno que cumple o programa electoral que leva unhas eleccións é porque é un goberno que saleu de casualidade. Porque se é un goberno que sales por méritos propios, nunca, sempre, pos nun programa a parte máis ambiciosa.
Iso significa que nunca o vai dar cumplido. Pero nós imos cumplir unha gran parte, do programa, e o rural, eu creo que no rural imos meter moitos cartos. No rural estamos metendo prácticamente o doble que estamos metendo no casco. Pasa que no casco contábamos que o miércoles teño unha reunión e xa me veñen a enseñar o proxecto, que ainda non está acabado, pero veñen a enseñar o proxecto dunha inversión de 6 millóns de euros que non está prevista na Xunta de Galicia, 6 millóns de euros para facer un tanque de tormentas aquí no fondo, que é unha especie de predepuradora para que funcione ben. O que estaban rematando xa en 2018, quéreme dicir? Non, é un totalmente novo. É froito de... Pero dos fondos europeos aqueles, acordas, Sí. dende 2018 que estaban prácticamente rematando e non acaba de rematarse nunca. A ver, eses fondos europeos, que eran 3 millóns de euros, se mal non recordo, eran 3 millóns de euros, fíxose unha auditoría. Esa auditoría importantísima, que costou 300.000 euros, que fixo Augas de Galicia, demostrou, digamos, as deficiencias. E propuxo unha serie de actuacións, esas actuacións que propón ese informe de Augas de Galicia, esas actuacións van aproximadamente a 25 millóns de euros. 25 millóns de euros. Entón, eu dixen, obviamente, o que pide é que con eses 3 millóns menos 300.000, ou sea, 2 millóns e pico que quedan, que nos faga unha obra o máis importante posible. Entón, a predepuradora esa que pretenden montar aquí, é que é unha predepuradora xigante, e que leva un tanque de tormentas e un colector central, eso vai a 6 millóns de euros, non a 3. Entón, eu dixen a conselleira, nós non temos 3 millóns de euros para poñer. Eu quero que se faga esa obra porque, según me decides aquí, con eso arreglas o 70% do problema de Lalín. O problema ahora mismo da depuración de Lalín, con eso, según Augas de Galicia, arreglas o 70%. E eu, obviamente, é o que interesa. Que ocorre? Se ti me pos de fondos europeos 3 millóns de euros e nós temos que poñer outros 3, non os temos. Entón, xa te digo que non a fagas. Que non te preocupes, vamos a fazer igual. Entón, eu espero que acometan. Estaban metidas a de Vilatuxe e a de Prado en ese proxecto, non sei como está. Sí, pero que ese caeuse porque non as aceptan. Son fondos europeos. Eles temos que meter con fondos propios. E eu dixen, mira, prefiero fazer a de Prado e a Vilatuxe, que me poden costar 300.000 euros, entre as dúas. Prefiero fazer a Prado e Vilatuxe. Vai costar máis. Bueno, sí, pero eu dixen, preferimos facer nós a de Prado e Vilatuxe e con muchos fondos, porque así, en vez de gastar a Xunta 3 millóns de euros, vai gastar máis de 6. O cal, e sobre todo non é xa o que gaste ou de menos. O problema é que con esa inversión, según eles, arregla o 70% da depuración en Lalín. Que xa sabedes que é deficiente. Non a de Lalín, a de todo Galicia. Tanto as depuradoras do rural teñen algún problemilla, de vez en cando sabedes que chega algunha queixa de que o vertido por non é o adecuado. Pasa o mesmo que a de Votos. Sabedes que en Votos temos outro problema. Cando algunha industria evacúa máis da conta, non dá feito. É iso que agora ven predepurado, que xa houve multas moi importantes, agora ven predepurado, pero cando chega a depuradora, ás veces produce no río, e despois ainda nos queren multar ao Concello, tendo en conta que esa depuradora fixo a Xunta de Galicia, non a fixemos nós. Era unha depuradora especial para polígono. Certo? E feita, cando Agustín Hernández tiña mando en Augas de Galicia, eu cariñosamente lle me queixei, dicíndolle que, Agustín, dinme que esta depuradora non é a máis axeitada para aquí. Sí, que nos la garantizan e tal. Sí, garantizárona, pero ao final o propio Agustín me reconoceu que non vai demasiado ben. Pero bueno, faremos o que poidamos, pero se arreglamos o 70% dos fallos da depuración de Lalín, porque agora mesmo cando hai unha tronada ou chove moito, resulta que como hai pouca separación aínda de pluviales e fecais, vai moito polo tubo principal, levantanse as arquetas aquí no fondo, sale auga por río, e con ese tanque de tormenta xigante, ten que ser xigante, por eso vale 6 millóns de euros, con ese tanque de tormenta xigante, incluso se pode fazer unha infraestructura na cima dese tanque, que non contábamos, pero ainda se pode fazer unha obra deportiva encima dese tanque, que en moitos sitios hai nas así, fixadevos o grande que debe ser, que eu ainda non o vi, xa digo, vou non ver por primeira vez o miércoles. Bueno, pois resulta que esa infraestructura, en teoría, como despois colle a auga toda cando ve unha tronada, porque está baleiro, énchese, e despois vai soltando pouco a pouco a depuradora, co cara a depuradora dalle tempo a depurar, non se mata o biológico da piscina, non hai arrastres, os lodos quedan na piscina, porque senón cando hai unha tronada, os lodos levos todos por río. De feito, podedes comprobar como despois do emisario que verte despois do lago de baixo,
no río notase que ás veces a depuración podía ser mellorable. Así que eu creo que vai ser unha boa actuación. Como vos digo, estas non son as únicas pistas do rural, teremos máis de outras tantas ao largo deste ano e do ano que ven, e máis, se despois o ano hai remanentes e non deixan meter máis, meteremos incluso máis. Nós o que sí vamos a intentar facer é o que prometemos. Chegaremos? Non o sei, vamos a intentarlo. Estamos tirando de todas as administracións, porque ahora mesmo, onte tuvemos unha reunión tamén de traballo aquí con EOSA, que é a empresa que cargamos para facer a xenda, máis para facer o plan, como no seu momento se encargou a Price Waterhouse, hai moitas esperanzas de que Next Generation deixen meter alcantarillados. Se iso é así, teremos unha baza tremenda. Imaginadvos que os Next Generation de 140.000 millóns vanse meter en Next Generation 60.000 millóns. Se nos pilláramos unha tallada de 3 ou 4 ou 5 millóns de euros deses fondos, faríamos moitísimas depuradoras no rural e xunto ca concesión da obra iríamos a prácticamente a 7 ou 8 millóns de sumidoiros no rural, que sería histórico. Serían case tantos como os que temos feitos a todo agora en todos estes anos, en máis de 20 anos. Bueno, en principio estamos de acordo con isto, vamos a votalo. Votos para este punto, nos votamos a favor, compromiso a favor, Soe a favor, Paco Vilariño a favor. Apróbase por maioría. Imos co punto 7, expediente de bonificación do IBI para inmóviles. Por unanimidade, alcalde. Perdón, sí, apróbase por unanimidade. Gracias, César. E gracias a todos os grupos políticos por votar a favor. Imos co punto 7, bonificación IBI para inmuebles de uso agrario. Abelino, ten a palabra. Abelino, onde está? Levanta a mão, por favor. Moi bons días a todos. Como sabedes, este xa son expedientes coñecidos que veñen todos os anos, según van facendo a solicitude, e é, segundo a nosa ordenanza fiscal número 1, por onde se establece unha bonificación do 95% sobre os inmuebles que teñan interese municipal, que son de actividades agrícolas ou gandeiras, e, como saben, concédeselle esa bonificación sempre que xustifiquen que esa declaración de especial interese de utilidade municipal. Como saben, ven unha relación neste punto, onde ven unha explotación en Maceira, e logo tamén no seguinte punto que trataremos despois, onde veñen tamén a relación... Abelino, eu creo que sería bo que explicara os dous puntos xa, os dous son do IBI. Sí, eso iba a decir, como neste punto ven unha granxa situada en Maceira, e no seguinte punto, que é exactamente o mesmo para facer a bonificación do IBI a outras tres que se sitúan en Sello, na Xesta e en Catasós. Como saben, creo que non ten máis debate este punto que aprobar estas bonificacións para os beneficiarios. Por a miña parte, nada máis e moitas grazas. Intervencións Bloque Nacionalista Galego? Sí, bueno, eu supoño que foi un lapsus, Abelino, pero dicir que a vosa ordenanza, vamos, é tan falso como que é unha ordenanza que elaborou o anterior goberno e que aprobamos nós e que evidentemente nos fomos ao máximo que nos permitía a lei de bonificación, tanto que era unha agresión brutal recaudatoria por parte do goberno de Madrid, que se tampouco me falla a memoria estaba gobernado por vos daquelas, non? Por tanto, aquí de vosa, o único mérito que tedes nesta ordenanza é que, por culpa vosa, o anterior goberno tivemos que pasar o traballo de traer a pleno esta ordenanza e, insisto, o máximo que permitía a lei para que, desde logo, o impacto nos nosos gandeiros non fora como podía ser, non? Isto por unha banda, non? E pois segundo, insisto, que culpa tes disto, pero no anterior mandato, bueno, cando traíamos isto era un auténtico despropósito escoitar algún membro que xa non está no vosso grupo dicindo que non se informaba, que non se facían campañas de información para que puderan bonificarse cando viñan un lote de solicitudes de bonificación
E, bueno, que era un auténtico despropósito e todo porque esta persoa era tan incapaz que hasta él se lle pasara a pedirlo para si mesmo, non? E nós, desde logo, entendemos que bueno, redes de 2 anos e teredes 3 ou 4, non? Quero dicir que non vos escoite, que non vos escoitara é, desde logo, bastante sintomático de como fixechedes neste tema, non? Por tanto, insisto, isto é algo que os nosos gandeiros están beneficiando porque o anterior goberno fixémolo realidade, non? Ti, ademais, o sabes mellor tamén, que o impacto, claro, estamos falando do 95% de bonificación, ni máis ni menos, non? É un impacto brutal, que ademais xenera contradicións, e eu tamén o poño en riba da mesa. Naquele momento queríamos sair do problema e nos fomos ao máximo, pero claro, aquí senta unha importante contradición que é entre os que están en núcleo e os que están en diseminado, quero dicir que uns teñen unha bonificación do 60 e outros do 95, aí hai un problema importante, e depois tamén que non se entendemos, e así o digo, que esta ordenanza, o que é evidente que non se lle quere dar ese repaso, pero non se entendíamos, e así o dixemos nos últimos plenos, que había que mirar, non? Nós non entendemos que haxa que bonificar seguramente co 95% a unha macroexplotación e co 60% pois outra que desde logo ten unhas condicións que precisan polas súas características de moita máis axuda, non? Entón, eu levo pedindo nos últimos plenos e vou falar alguén que pasou o traballiño coa que era concelleira de Facenda de elaborar esta ordenanza, de que eu creo que había que darlle unha volta e adaptala mellor á xente, non? Para que, desde logo, fora moito máis equitativa esta ordenanza. En todo caso, insisto, esta ordenanza parte única e exclusivamente daquel catastrazo e daquela, bueno, de dar de alta cousas, explotacións, pendellos, todo isto de uso agrario que o goberno de Madrid levou adiante, non? E que nos daquelas non só informamos, sino que, desde logo, puxemos todos os mecanismos que tiñamos a nosa disposición como goberno para minorar o impacto brutal que era. Moitas gracias. Bueno. Informolles o mellor o SOE, quen vai intervir no SOE neste punto? Román, ten a palabra, Román. Moi bo día. A verdade que ben contento de como estás transcurrindo o pleno. Espero que por tomar eu a palabra non cambie os ánimos e, sobre todo, pois un pleno que eu creo que está transcurrindo francamente en términos coloquiales. É o importante, estamos solucionando a vida da xente de Lalín. Eu síntome moi cómodo con esta proposta de bonificación, porque recordo perfectamente que tuvo moito que ver con ela, co señor Cuíña e co señor Cuíña de Silleda. A verdade que moito que ver. Incluso, bueno, pues, unha conversa tamén tuve co señor Crespo con este tema. Por lo tanto, é lógico que nos sintamos cómodos os socialistas e, por lo tanto, vamos a apoiarla. Sin matices, sin máis matices, esta é unha norma do goberno, pero que nos alegra que este goberno a siga mantendo. E máis nos alegra incluso cando veñen expedientes, como é o que estamos falando, oxalá incluso viñeran máis, que son granxas ou establos de xente como a nós, que está desenvolvéndose do medio rural e, por lo tanto, está dando unha actividade económica importante, económica e social importante ao noso rural. Así que nós imos a votar a favor. O único que pedimos ao concelleiro é que estea atento, pois que a nadie se quede sin informar chegado o caso. Nós, lógicamente, tamén compartiremos sabendo esa información para que todo o mundo teña acceso a esta bonificación. Eu dito, nós imos a apoiarlo e xa digo, ademais, con gran gusto. Moitas gracias, Román. Compromiso, Medela. Onde estás, Miguel? Perdón. Teresa, ten a palabra.
Nada, como ben dixo Paco, nós estamos de acordo, foi unha proposta de bonificación que se introducou na ordenanza no noso mandato, que fomos aldea por aldea explicando a xente como tiñan que facer para facer a solicitude, entón nada máis que decir e votamos a favor. Moitas gracias. Avelino, ten a palabra. Bueno, nada, eu creo que está claro pola parte de todos, nada máis que recalcar, xa que queda aquí, que, por suposto, desde o Concello, todos os medios que están a nosa disposición e desde a Oficina Agraria para informar a todos os veciños que crean que ainda poden solicitar ou que teñen dereito a solicitala. E pola miña parte, pois nada máis. Pasamos a votar, se vos parece. Señor secretario. Ten a palabra, señor secretario. Vamos a ver, eu dixen na comisión informativa, debatimos algo, que a proposta ben referida ao ano 2020. Entón, claro, eso afecta ao exercicio pasado, ao exercicio anterior. Si se entiende que es así en 2020 ou es a partir do 2021. Eu preferiría que me aclarasen eso. Señor secretario, xa está claro, como falamos nas reunións, que non pode ser con carácter retroactivo, que é para o ano 2021. Así se falou nas comisións informativas e na reunión que tivemos posterior co tesorero no salón de plenos. Vale, de acordo. Gracias. Ben, entón, votamos independiente, pero votamos os puntos. Votos a favor do punto 7, votamos por unanimidade, e votos a favor. Votos para o punto 8. A favor nós, Compromiso, PSOE e Bloque. Votanse os 2 puntos por unanimidade, o punto 7 e o punto 8, aprobados por unanimidade. E o punto 9, condonación da taxa derivada da instalación de terrazas no aire libre ou na vía pública anexas a establecemento de hostelería por ano 21. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Maripaz. Ben, pois desta posible condonación, pois xa hai semanas que anunciábamos esta medida e hoxe traémola a pleno. É unha medida complexa de darlle forma, pero necesaria, porque evidentemente o acontecido nos 3 primeiros meses deste ano, xa arrastrado polo todo o ano 20, pola situación que provocou a COVID-19 e que todavía non está claro como vamos a rematar o que queda deste ano, pois ponnos neste escenario que non parece ético nin procedente que os hosteleiros teñan que afrontar esta taxa. Por iso se plantexou darlle a forma legal e administrativamente máis adecuada para poder que quedara exento. Intentamos buscarlle, como digo, esa solución mellor. Desde os servicios económicos levan traballando desde hai un tempo nesta posibilidade para hoxe traela completa e informada o máis detalle posible. Fíxose unha consulta tamén cos servicios de recaudación do Oral, da que obtivemos resposta, e ante esa resposta é tamén na que fundamenta o señor tesoureiro esta proposta. E, polo tanto, entendemos que, tendo en conta as consideracións que nos fixo chegar nun informe emitido o Oral e que incorporamos tamén no expediente, quedou por feito que xa o podestes ver e coñecer. Por iso é polo que, acolléndonos a esa posibilidade de retroactividade da taxa municipal polas circunstancias da crise sanitaria e económicas derivadas da COVID-19, é polo que propoñemos, e por iso o traemos a este pleno, aprobar a disposición adicional que se incluirá na ordenanza fiscal municipal. E, polo tanto, quedaría sin efecto o artigo 7 relativo á reivindicación dende o 1 de xaneiro ao 31 de decembro para os feitos impoñibles que se poidan devengar nese período. É dicir, que durante o 1 de xaneiro a 31 de diciembre de todo o exercicio 21 quedaría sin efecto
esta taxa. Ben é certo, e así o admitimos, que no momento en que levamos no mes de outubro a modificación das ordenanzas foi un erro, pero dos erros recoñecelos pois e traer propostas pois creo que é o máis acertado. Si que naquel momento o podemos contemplar, como fixeron outros concellos, o máis próximo Concello de Silleda. Foi un erro pola nosa parte, descoñecendo tamén, aínda que podíamos prever o que podía ocurrir ao longo do ano 21, pero intentamos buscarlle a fórmula para que esa falta de non haberlo incorporado nese momento como modificación desa ordenanza repercutise nos hosteleiros. Parécenos, e así está informado polos servicios técnicos económicos deste Concello, que así se pode facer e por eso aprobamos. Atrémolo para aprobar en este pleno. Recollidas a petición que fixeron no pleno de que a señora interventora incorporase un informe en este expediente, está desde ese momento se lle pideu aos servicios económicos que valorasen esta necesidade ou se isto era oportuno que a interventora tivese que informar. Vou a ler textual, dou por feito que o puderon ver, porque está incorporado no expediente o informe que incorporou o señor tesoureiro e onde dice que non é necesario e o fundamenta por que non é necesario o informe da interventora, que moi brevemente vou a ler. Considera que non é imprescindible o informe da intervención municipal nos expedientes de modificación de ordenanzas fiscais. Non existe unha obligación tasada expresa de informe de fiscalización previa da intervención municipal en todos os expedientes das ordenanzas fiscais. E neste caso, en concreto, e nos términos formais aconsellados polo oral, afectaría esta proposta a uns ingresos no ano de 15.293,34 euros. A importancia desa medida pode valorarse sobre a cuantía do presuposto de ingresos municipal, que no seu importe representaría unha minoración de ingresos do 0,078%. Por outro lado, indicar tamén que, como se encontran suspendidas as reglas fiscais de estabilidade presupuestaria e regla de gasto para os exercicios 20 e 21, conforme ao acordo do Congreso de Diputados e con efecto desde o 20 de outubro do ano 20. Con todo isto, entendemos que, á vista deste informe, que non se debe incorporar, non é necesario a incorporación dese informe. Estou segura que vostedes van a sumarse a esta medida co seu voto favorable e, polo tanto, nesta miña primeira intervención, non teño máis que aportar. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Paco. Sí, bueno, eu vexo me recupero da amnesia que vexo que estou tendo cando escoito algunha intervención, pero en todo caso o seguinte, non? Para nós, bueno, pois isto como sempre, non? Vostedes moven ficha en función á presión, quero dicir que mira que non sería por facerlles esta proposta en reiteradas ocasións, quero dicir, isto xa foi algo que desde a oposición repetimos e que era precisamente unha situación como a que estamos atravesando de pandemia, con evidentes consecuencias nefastas en termos económicos, pois que era fundamental. Non só había das axudas directas, que efectivamente o BNG é a línea que cree que é máis axeitada e porque é que máis precisa a xente, pero ao mesmo tempo de que este goberno tivera a sensibilidade, porque ademais financiamento pode permitir, insisto, e seremos cansinos con este tema, pero porque lle deixamos as arcas municipais con muitísimos recursos para precisamente se poda acometer este tipo de sancións, e que nese sentido vostedes nada, pois se ven unha vez máis retratados e empuxados a unha situación de presión e que vostedes non era, non? Porque mire que non votaron en contra precisamente desto. Bueno, agora o fan co tema das terrazas, para nós a máis é que o decía Paz, non?
E pecata minuta, que quero dicir con isto? Pois que supón que o dixo ela o dato, non? 0,078%, quero dicir, para o Concello isto é unha actuación, bueno, unha decisión menor, insignificante, para a xente, para os hostaleiros, non sabemos que non lle vai sacar de gran cousa, pero tamén entendemos que pouco a pouco e sumando pequenas cousas todo lles axuda para que desde logo podan resistir o que é unha situación tan delicada como a que están padecendo e que, bueno, agardemos, en que os datos dos últimos días non son nada alentadores, polo menos no noso Concello, pois que isto vaya retomando certa normalidade, que obviamente irá ligada á vacinación, non? Pero para nós é moi importante. Eu aquí tamén quero, porque eu non xogo a iso, tamén quero facer unha queixa, claro, que é o que fixéchedes nas comisións informativas, que foi darlle aos medios o que se votara ali, pero só que se votara, sin explicar por que se votara iso. E así os vimos reflectido nos medios, non? E lle dixéchedes que, exclusivamente, que nos abstivéramos na oposición a este punto, non? Como se desde logo non lle quixéramos, bueno, neste caso falo polo BNG, apoiar este tema. E non explicáchedes que a abstención foi unha abstención que si explicamos, que era motivada porque o interventor, o secretario requería un informe da interventora e ese informe non existía nas comisións informativas. E isto é a realidade, e senón que alguén daqui presente me discuta se isto é como estou dicindo ou non. E claro, e pasar esta información manipulada aos medios de comunicación, pois desde logo entendo que non é unha forma de actuar de recibo con que nós, desde logo, como un mínimo BNG, non actuamos así en ningún momento, non? Por lo tanto, tamén, vamos, aquí ninguén somos inocentes nese sentido e penso que estas cuestións non se poden prestar a estas guerras de guerrillas sin máis mínima ética. Por lo tanto, benvidos ás propostas que lle temos feito, o que dicían que non era posible técnicamente, o que dicían que non que era problemático e que queríamos paralizar a administración con este tipo de acordos, pois vese que era completamente falso o seu argumento, que non só posible, sino que é moi necesario, que non é desde logo ninguna merma importante, ademais un impedimento para a capacidade económica deste Concello e que, polo tanto, creo que temos que incidir e non escatimar en esforzos porque todas as administracións, neste caso falamos evidentemente da local, que é da que formamos parte, temos máis que nunca neste momento e, sobre todo, tendo recursos que poñernos do lado dos veciños e veciñas para que, co que fagamos, sendolle útiles, pois, desde logo, non quede ninguén no camiño. Eu creo que isto é importante e onde temos que coincidir todos. Gracias, Paco. Turno para Soy, Cristóbal. Ben, 4 cuestións tentaremos abreviarla. A primeira, como xa se dixo tantas veces, había un informe do secretario que se decía, no que decía que era preceptivo o informe de intervención. O informe de intervención. Dice a concelleira que se recolleu a petición dos concelleiros. O informe de intervención non está. O goberno decía que o interventor que contestara, a intervención que contestara, que non era necesario, pero eso nunca o contestou por escrito. En vez de decirlle a intervención que por escrito conteste que faga o informe ou que diga que non é preceptivo, pois recurriron, parece como ao primo de Zumosol, non a intervención, senón ao primo de Zumosol, non sei se do goberno ou da intervención, para salvar o goberno da intervención, e fai un informe no que non di que sea necesario, como di a concelleira, di non está moi claro, non hai obriga expresa e non é imprescindible a non ser que o pida o alcalde ou un tercio dos concelleiros. Ali estábamos 7 ou 8 concelleiros pedindo eso e está claro entón que o alcalde non lle pediu, porque se lle pedira tiña que facelo tamén. Entonces, esa é unha falta que se ve aí de actuación do Concello, do Goberno, neste tema, no relativo a informe de intervención, pois é bastante surrealista, como acabamos de ver. Segundo, deixar claro que non é exacto falar de condonación.
porque, en parte, estamos a falar dun cobro individuo dende o momento de que a hostelería tivo que estar pechada por causas alleas a ela, e, polo tanto, non se lle pode cobrar este tipo de taxa cando está pechado. Entonces, hai unha parte de condonación, ou vai haber unha parte de condonación, pero tamén hai outra parte que é devolución dun cobro individuo, porque xa estuveron pechados xa este ano, que vai ser cando se fai efectivo, e tamén, cada vinda, en algún momento van a ter que seguir estando en algún momento do ano, esperemos que non sexa así. Terceiro, que, bueno, resulta, como tamén xa se dixo aquí agora, canto menos curioso, comprobar que todo aquelo que non se podía facer cando pedía o mesmo a oposición, ou en concreto o Partido Socialista, non se podía facer. E agora, pois, pódese. Alegrámonos de que rectifiquen, pero, como creo que vamos a ver despois tamén, volven as andadas outra vez a vista do informe que se fai da emenda. Entrando xa na emenda, que, lóxicamente, vamos a exigir que se vote como corresponde, entrando xa na emenda, decíamos que de todos, fixo chegar a todo o mundo, desde o momento que se presentou. Está claro que na ordenanza xeral que aprobou o goberno anterior, sustituindo a outra anterior, que lóxicamente xa existía, a ordenanza reguladora da instalación de terrazas ao aire libre na vía pública, anexos aos establecimentos de hostelería, pois aí, nos 16 primeiros artigos, define o que son as terrazas convencionais, as terrazas convencionais ampliables e as tarimas. Pero tamén define, a continuación, outros elementos, como son os parasoles e os toldos. Entón, dice que se permite a cubrición de terrazas por medio de parasoles e que se permite a colocación de toldos ou cerramentos retráctiles que deberán estar recollidos en calquer caso fora do horario autorizado da actividade local ao que se aspira a terra. Pois ben, o que se pide, lóxicamente, nesta emenda é que non só se condone a parte que fala das terrazas, sino que se condone tamén a parte relativa a toldos e marquesiñas que os establecementos da hostelería están pagando nestes momentos, tanto o que é a terraza como o que é o toldo. E iso, bueno, por eso pedimos que se condone tamén esta cuestión. Logo, a raíz do informe, cando se fale, que falaremos na segunda intervención, porque na primeira ninguén falou aquí, me refiro por parte do goberno, cando falemos deso, pois, do informe, pois habrá que volver a sacar a colación que pasa cos toldos. Entonces, bueno, o que pedimos, repito, é que se faga exactamente o mesmo que se pide para as terrazas, que se faga tamén cos toldos e marquesiñas. Nesta primeira intervención, pois nada máis. Hola, bos días a todos. O primeiro decir, correxirte que non nos sumamos nós. Sumades vos a unha proposta que Compromiso fixo xa no inicio desta pandemia, que era o de que os hosteleros non tuveran que pagar estas tasas. Entonces, eso é o primeiro que che debo contestar. Nós pedímolo en tempo e forma, pedimos que na ordenanza que xa se contemplara isto, non facer todo isto de forma retroactiva, co que conlevou levar todos estes informes. Cando volvemos pedir no pleno que se fixeron as modificacións das ordenanzas, contestástesnos que non se podía facer porque senón desequilibraba o orzamento, era unha pérdida de ingresos e todo o demais, toda esa parafernalia que está gravada. Cousa que era incerta, vos lo dixemos naquel momento e vos lo reiteramos agora, porque ben vedes que son uns ingresos de 15.000 euros, que a maiores o orzamento deste ano non tiña que estar encorsetado porque as reglas económicas suprimíronse pola circunstancia que estamos a vivir, co cal pudéstelo haber e tiñádelo que haber feito en tempo e forma, non agora isto, porque isto conleva moitísimas cousas, uns informes que non están claros, porque a retroactividade, pois, aínda que é beneficiosa, pois sí que hai, se te paras a ler os informes, no do secretario, pois tampouco está de todo claro.
Decirvos que o voso denota, porque dis que esperas que o puideramos ver. Sí, está no expediente. Ningún do grupo de goberno se molesta en acceder ao gestiona para ver o que temos colgado. E despois utilizades eso para decir aos medios outra cousa, porque o que non dixestes na vosa nota de prensa de que a oposición se abstivo neste punto é que colgastes este expediente ás 3 e algo da tarde, que nadie leu nin siquiera o informe do secretario. O informe do secretario se nos dou cando se tratou este punto e no informe do secretario se requería o informe da interventora que non está. E solicitámolo 4 concelleiros do PSOE, 3 de Compromiso e o do Bloque, co cual cumprimos o quórum para que ese informe este. Entendo que o informe está firmado por Mari Carmen que está de interventora accidental, pero na firma pono como técnica de xestión tributaria. Entonces, ese informe tiña que estar neste expediente porque o que vela pola legalidade dos puntos que van ao pleno é o señor secretario. Se o señor secretario di que este informe ten que estar, ten que estar. Despois, manifestar que no voso facer peculiar, nin siquiera a señora interventora estaba nas comisións, que non é obligatorio, vale, pero que é preceptivo e que ten que estar para a oposición consultar todo isto e máis cando nunha comisión metedes 4 puntos económicos e por urxencia, vamos, é que debería estar sí ou sí, cousa que non facedes. Alégrome de que escoitarades a proposta que levamos tempo pedindo de bonificarlle as tasas a hostelería e dicirlle tamén aos señores do PSOE que estén tranquilos porque se recordades nas comisións informativas cando nos decíamos que este expediente era mellor retiralo, traelo por urgencia completo para que non houbera este tipo de cuestións, os concejales do PP decían que aínda que houbera informes en contra que este punto ahora estaban tan convencidos que o iban votar a favor hasta sin o informe da interventora. Entonces vamos votar a emenda a favor. Grazas. Ben, en primeiro lugar, dicirlle que sí, efectivamente, a documentación chegou o luns á hora que chegou, pero cada un dos grupos políticos tiñades constancia dos expedientes que iban entrar directamente o luns ás comisións informativas. Por lo tanto, non será responsabilidade nosa ter que indicarvos que, unha vez máis, que tedes a documentación incorporada nos expedientes. Sobre eso, se interesa neste punto que, como dixen antes, que non dudaba de que vos ibades a sumar a esta medida, se interesa mellor facer o debate na cuestión de boa, mala xestión, mediocre, o que sempre ocurre, pois bueno, pois facemos ese debate. Pola nosa parte non vamos a participar nese debate porque o obxecto desta proposta é os beneficios que van a supoñer hacia os hosteleiros, sea tarde, pronto ou cedo, pero eses beneficios van a repercutir en eles que son os que están a sufrir as consecuencias desta pandemia. Polo demais, teñen a interventora accidental neste momento presente no pleno, se queren que se incorpore tamén o tesorero, pois se necesitan algunha aclaración, entendo que non teñen ningún problema. Polo que respecta á emenda que presentou o Partido Socialista, que se rexistrou onte, intentamos poder tela informada para poderlle dar traslado en este pleno, como así é. Non tendríamos inconvinte e o que nos informa o señor tesorero, que sí que teñen vostedes este informe, porque esta mesma mañán sí que me encarguei en asegurar que o tuveran, dice
e leo textual, que non entende adecuada a legalidade a emenda tal como consta nos términos que expresa, que son 3. Falta de motivación para non exixir o pago da taxa a establecementos que non son da hostelería, falta de cuantificación previa da medida de acordo coa Lei Orgánica de Estabilidade Presupuestaria e incumprimento do principio de irretroactividade dos tributos municipais devengados no caso de que non se diferencie as taxas devengadas do 1 de xaneiro aquelas outras devengadas con posterioridade. Nós atémonos sendo para positivo ou negativo as consecuencias que poidan ter sobre os informes técnicos. Se os técnicos nos informan nesto, nós neste punto non nos vamos a incorporar. E nada máis pola miña parte. Ben, moitas gracias, Paz. Bueno, antes de votar, simplemente non quero dar lugar a un novo debate sobre isto, simplemente facer unha... Perdón, só hai un turno, perdón. Teremos un segundo. E logo como? Só hai un turno, ou eu me equivoco, ou só tivemos un turno, teremos un segundo. Vale. Penso eu, que me corrixan se non é así. Solamente hai un turno, ten que haber outro. Señor Vilariño. A ver, espera. Activo o micrófono. Activa que non che se oi. Agora sí, non? Sí. Vale. Digo, que a min que o BNG nos gusta moito o que se está aquí dicindo por parte do goberno, porque, claro, están defendendo esta proposta coa argumentación de que lle move o beneficio que lle vai dar esta proposta aos hostaleiros de Lalín, non? Bueno, pero isto non era o que nos dicíamos desde o segundo desta pandemia. E resulta que iso non era posible, que vostedes non apostaban por iso e que queríamos paralizar o goberno en termos administrativos. En que quedamos? Quero dicir, vostedes hoxe terán que dicir, pois nos equivocamos, ou a presión que nos meteron pois nos fixo doblegar, ou chegamos moi tarde, pero chegamos o que queiran, pero creo que non poden vir con esta proposta despois de negala, despois de criticala, etcétera, etcétera. Eu creo que non poden facer ese exercicio de escapismo que non sei, que eu creo que con un goberno que, insisto, este tipo de medidas é insignificante polo pouco coste económico que lle supón, estamos vendo como vostedes gastan cartos, dilapidan cartos públicos con moita maior cuantía en cuestións totalmente irresponsables, pois esta medida que eu creo que, insisto, ninguén lle vai solucionar a papeleta, pero sí que lle vai axudar e un pouco que axude, pois eu creo que sea importante. Eu, a interventora accidental, es que non, de verdade, es que non lle vou facer comerse o marrón deste punto, por iso es que nin quero referirme a ela. Sí que me gustaría que isto, que sempre escoitamos que os servicios desta casa estaban radicalmente en contra, que algunha vez pois a que dicía que isto non era posible por activa e por pasiva, que espero que no próximo pleno teñamos a ocasión de que nos explique que legislación cambiou para que isto, cando vostedes queren, sexa posible e cando a oposición quere non sexa posible. Eu non sei aí se a mí se me escapa algún tipo de lei ou real decreto ou algo así que lle permite estes cambios de posición que evidentemente sempre tamén van na mesma dirección, non? Eu, insisto, digo desde a máis absoluta asombro por ver como se cambian aquí os argumentos, se son rexarse o máis mínimo, e desde logo non coa intención de beneficiar un sector, neste caso, a hostelería, senón, bueno, vostedes aquí reaccionan en base ao pau, non? Non fan nada, levan pau, tres pau, e despois, cando doblegan, é cando aproban estas propostas. Propostas que, ademais, na súa propia argumentación admiten que son perfectamente viables, que son propostas que, ademais, como se fixeron en moitos concellos, económicamente non é que non desequilibren, e que son irrisorias, digo, no conxunto total do que é o apartado de ingresos desta casa, e que, por tanto, tardaron moito, e que, por eso, claro, os informes técnicos que vostedes din para non ampliala máis, pois son os informes técnicos, insisto, que o dixo moi ben Tere antes, non? Bueno,
nas comisións informativas de fai 3 días, non quero dicir unha expresión malsonante, pero esos informes sabemos por onde vostedes decían que os pasaban, non? Era así, quero dicir, vostedes iban a aprobar isto sí ou sí, faltaran informes, houber informes en contra que iban sacar para adiante e a vernos o que facíamos, non? Insisto, así chegaron a darlle aos medios algo tan sesgado como foi esa abstención da oposición nesa comisión informativa, non? Por lo tanto, eu creo que aquí o que se trata, insisto, e ademais, se o das terrazas é irrisorio, o que están propoñendo na emenda esta, xa é a coña absoluta, non? Quero dicir, e eu creo que, precisamente, esa argumentación, e nós non teremos que coincidir con un informe técnico no que vostedes se amparan, porque entendo que ese informe, se lles vale ese informe, entón este punto teñen que retiralo, quero dicir, a mesma argumentación que están dando para a emenda que fan os do PSOE, esa mesma argumentación inhabilita que estemos aprobando isto. Eu, sinceramente, me parece, pero mallá, ao 100%. E eu non terei que defender, nin serei sospeitoso de ter que defender cousas en termos de recaudación que eu non comparta. Pero, insisto, a mí me parece terrorífico ampararse en algo que contradí o importante. E o que é anecdótico, anecdótico no sentido do que supón, non? Esa emenda, eu creo que aquí o que estamos é aprobando unha declaración casi de intencións de propostas que axuden aos nosos veciños. E, home, e ampliála a emenda que están facendo, efectivamente, pois, home, faltaría máis que a oposición tivera que facer emendas e cuantificadas. É que xa sería a coña, non? É que, claro, se agora para facer unha emenda nós temos que facer os informes e o traballo dos que aquí cobran, pois, home, pois nos facemos o hallaquiri de paso na praza da Iglesia. Pero, home, nós teremos que ter a decisión política e os técnicos facer o seu traballo. Vamos, é que eu de verdade que estou alucinando con este debate. E claro, eu non teño a cuantificación, pero se queredes, me avisades un pouco co orzamento e no apartado de ingresos o desbolso e vexo que é. Pero vos aseguro que se outro é, se o das terrazas é o 0,078% do apartado de ingresos do orzamento, o que están pedindo na emenda é que non, vamos, xa non sei matemáticamente por ceros que levaría antes da primeira cifra. Bueno, pois isto é así. Deixémonos de lerias, deixémonos de tacticismos e vayamos a axudar a xente. Iso é o que o BNG pedimos, que é o que vostedes lles costa. E ainda hoxe votarán en contra desto e dentro dunhos meses ainda virán de campeóns con unha proposta e tan cheos de gañas de que isto será variante, non? Gracias. Ben, turno para a SOE. Ben, agora por fin falou algo da emenda. Só dixo moi claramente, neste caso, o Consello do Partido do BNG. Neste informe utilizanse exactamente os mesmos argumentos para concluir o contrario do que se concluía cando se informaba sobre a proposta da alcaldía. Non hai nada neste informe que non sexa absolutamente aplicable á proposta que presentou o Goberno, e que vamos a apoiar, por suposto. Falta de motivación, como tamén, vamos, falta de motivación para non exigir el pago de la tasa a establecimientos que nos son de hostelería. A ver, algún dos 24 ou 21, perdón, concelleiros que estamos aquí, cree que non hai motivación que a que está caendo para que se apoie o comercio, non só a hostelería. E que hai alguén que crea que non hai motivos. Iso é un insulto á inteligencia, desde logo, a todo o sector do comercio. Un insulto total. A falta de cuantificación previa. Como ben decía o concelleiro do BNG, o sea que agora nós temos que chegar aquí, como temos acceso a toda a documentación, con informes aquí de interventores propios e de non sei que, de tesoureiros e de secretarios que, a ver, un mínimo de seriedade. Antes definía, neste caso, a intervención do tesoureiro nos seus informes como que actuaba como a primo de Zumosol, e aquí está actuando como a primo de Zumosol. Isto, como ven da oposición, fuera, hai que decirlle que non. E esa falta de cuantificación tamén, non só se refírese tamén ao tema da estabilidade presupuestaria.
Ben, como ben dicía a señora conselleira, está tamén no anterior informe, atopas suspendidas as medidas do cumprimento da regra do gasto. Por lo tanto, todo o que está dicindo aí son chorradas e que en todo caso serían exactamente igual de aplicables á proposta do goberno. Pero voulles a decir algo máis. A nosa idea era meter esta emenda e que conscientes, lóxicamente, tamén de que afectaba ao comercio, pero pois moito mellor aínda, que non sería só para a hostelería, pero que ahora vostedes, se non aceptan isto, van a ter un problema gordo, que en realidad está aí de todas, porque a ordenanza que se aprobou no ano 2016 define as terrazas convencionais e, polo tanto, as convencionais ampliables como as formadas polo conxunto de mesas, cadeiras, parasoles ou toldos. Polo tanto, cando aquí se condona a taxa das terrazas convencionais ou das terrazas convencionais ampliables, estáse metendo dentro os toldos tamén, porque evidentemente o hosteleiro non vai a pagar doblemente a ocupación de espacio público se ocupa co toldo e máis se ocupa carmesas, veladores, etc. Por lo tanto, aí estuvo habendo, dentro do ano 2016, un cobro indebido aos hosteleiros polo tema dos toldos. E, por lo tanto, aí teñen un problema e, desde logo, vamos a seguirnos adiante con ese problema se realmente esta emenda non se hace. Non hai ninguna razón para desestimar esta emenda que non haxa, que non sexa a mesma que para desestimar a proposta do goberno. Por lo tanto, vostedes mesmos fagan o que estimen oportuno, pero, desde logo, non terá nin a máis mínima explicación e non se escuden vostedes nun informe ad hoc de determinado funcionario e teñan en consideración esta emenda polo ben de todos e polo ben, neste caso, tamén do comercio que sairía afectado tamén indirectamente se se acepta esta emenda. Nada máis. ¿Algo para compromiso? Sí. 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 Primeiro, por como están mandando neste momento, agradecerle ao goberno que quitase a carpa do campo de petanca de Joaquín Loriga. Moitas gracias, era necesario. Segundo, señores do goberno, señora tenente de alcalde, que sabe que eu a respeto especialmente, incluso me solidarizo con vostede en algunhas cuestións. Mire, é tan fácil como decir, con humildade, porque eu creo que gañan vostedes, e din eso, mira, como decía o emérito, me equivoqué, non volverá a pasar. Vostedes equivocaronse con esta cuestión porque foi proposta, por exemplo, compromisos, incluso por escrito, pero, bueno, vou falar da oposición en xeral desta cuestión. E este debate non é de que, bueno, agora facemos agora, polo tanto, o de antes non existe e temos que mirar cara adiante. Mire, non levaron esta proposta no seu momento porque foi feita pola oposición, sencillamente. Equivocáronse, perxudicando aos partidos, perxudicando aos hosteleiros, porque non tiveron a humildade de facer, mudar para adiante a unha proposta que era absolutamente racional, cuantitativamente para o Concello sen máis importancia e cuantitativamente e cualitativamente para eles moi importante. E non lles deu a gana. A parte, fálanos de, digo con respecto á emenda, a engádega que está facendo o PSDG, que xa anunciamos que ímos votar tamén a favor, falan da adecuada á legalidade que cando a vostedes lles daba exactamente igual a legalidade, según me contan os compañeros e compañeiras nas comisións. E claro, teñen a sorte de que informoulles unha persoa, Mari Carmen Méijome, que eu a considero no top 3 de capacidade deste Concello, ou con todo respeto á actual interventora, o gallá fose ela ou tivese ela a valentía algún día de ser a interventora, porque é unha persona moi capaz e moi válida, de acordo? Pero están facendo chapuza tras chapuza. Vímolo antes co tema das pistas, vémolo agora co tema das terrazas. Sexan humildes en este sentido, digan, oiga, pois equivocámonos, efectivamente, vamos mirar para adiante, quitamos esta tasa e agora sí que estamos facendo o que xa deberíamos ter feito. E con iso, señora tenente de alcalde e señores do goberno do Partido Popular, teréis acabado esta polémica en 30 segundos. Me equivoqué, non volverá a pasar. Se o fixo de mérito, eu creo que pode facer tamén vostede, señora tenente de alcalde, con máximo respeto, nada máis.
Moitas gracias a todos. Señor Cuña, a carpa de petanca quitámola porque parou de chover e porque era o compromiso noso de tela hasta ahora. Pero xa lle digo que po ano volveremos a poñer. Por tanto, o seu gozo non pozo, O seu compromiso con Galicia. Moitas gracias. Vale, vale. Eu non quero decir que eu non engaño. Quitámola ahora, pero volveremos a poñer. Eu non considero que sea unha aberración, vostedes sí, bueno, é moi respetable. Mire, a ver, o que é injusto, está indo un pleno, eu creo que moi normal, e non vou ser eu que no crispe. O que é injusto, señor Cuña, que diga chapuza tras chapuza, cando aquí viña un plan de obras donde se lle leu todas e cada unha das pistas, de boa fe, actuamos con total boa fe. Que mala fe había? Vamos a ver, sobre alguna mala fe, nós con aprobalo temos unha memoria, cumple ca lei, sí, pum, adiante. Non, o concelleiro foi buscar os papeles, leulle as pistas unha por unha, esa é unha chapuza. Home, non me diga vostede, como pode calificar eso de chapuza que é xusto? Chapuza non trae, o tío sabes perfecto, e vas de botar a bronca ao señor Cuña Rafinado que te coñece ben. Non, en absoluto, non llevo botar a bronca. E con toda razón, por certo. Mira, non llevo botar un modesto apoio nesa cuestión. Non llevo botar a bronca porque é un concelleiro moi traballador e que fai todo o que pode, a máis do que pode, e que os sábados a calquera hora que o chamo está disponible. O que me preocupa é que fai o que pode. Os domingos, sí, pero asegurolle que ten bastante capacidade. Os domingos, se fai falta, pois tamén está aí. Quero dicir que eu non teño queixa de ninguén. E desde logo de Pepe Primo menos. Por tanto, que quede claro que, por non dicilo aquí, non ten maior problema. A prova é que había unha vontade política do goberno, porque o goberno somos todos, é o señor Primo, e Paz e Max son eu. Había unha vontade política non de ocultar nada, sino todo o contrario. Como tuvestes moi boa disposición connosco, porque vos ofrecestes os 3 grupos a votar a favor, a min, en xusta correspondencia, non me queda máis remedio que decir, bueno, pois aí tedes todo, luce taquígrafos, pero non había ánimo de ocultar nada, entón non che chame eso chapuza, nin chame chapuza a outras cousas. Isto realmente obedece, mira, eu sei que traballar desde o punto de vista administrativo é complexo, moitas veces. Os funcionarios, cada un ten o seu criterio e é moi respetable. E os funcionarios dos corpos nacionales, pois, si cadra é máis respetable. Porque esos son funcionarios de corpos nacionales. Pero ás veces, dase a paradoxa de que estou intervindo. Vale, pois, perfecto, espera un momento, Fidel. Non é que ven aquí o tesorero para aclarar con respecto a engadego do PSOE. Entón, pois, non teño inconveniente, posigo que a intervención. Ponte aquí. Hola, buenos días. Buenos días. Sí, te escucha, no te preocupes, que están escuchando todos. Vale. No sé cuál es la duda que se plantea. La duda es con respecto a la modificación que propuso o PSOE, es con respecto a eso. O sea, nos, de acordo co informe que ti fixeches, entonces, pues, o líder o concelleiro do PSOE cuestiona que o informe sexa así. Bueno, pues mire, vamos a ver, ya en relación con las medidas que se adoptaron el año pasado, se solicitó una consulta al oral, concretamente en relación con la tasa esta de la ocupación del vuelo con toldos, y en ese informe del oral se decía que entendían muy discutible que se pudiese admitir esa exención porque en el concepto de eso de toldos pues van instalaciones de carácter permanente. Entonces, siguiendo el mismo criterio, pues yo lo recogí en mi informe. Vale. Es que no digo nada. Pero no, porque tengo que dar yo la palabra. A ver, Cristóbal, te da la palabra. Sí, fala, Cristóbal. Sí, está así.
A ver, instalacións de carácter permanente. Estamos falando en todo caso da ocupación de espacio público. Pero que ademais hai outro problema, que a ordenanza xeral define as terrazas convencionales e as terrazas convencionales ampliables que se van a condonar agora, e, por lo tanto, estarían afectadas por ese informe, formadas polo conxunto de mesas, cadeiras, parasoles ou toldos, que define, ademais, os toldos, defíneos como que poden ser retráctiles, ou que deberán ser, que poden ser retráctiles, pero están fixados, son instalacións fixas que están fixados na súa base, lógicamente, non van a estar no aire. Por lo tanto, ou estiveron pagando sin corresponderlle, a hostelería estuvo pagando sin corresponderlle estos toldos porque forman parte do conxunto da terraza, como as mesas, os veladores, as separacións, etc. Ou estuveron cobrando ilegalmente, ou senón, a ver que fan. Aí tedes un problema, de logo, moi gordo que a ver como solucionades. Non hai ningún problema en que, por lo menos, o tema de toldos e marquesinas. Que logo, se hai letreiros, porque pouco marquesiñas, non hai ninguna, creo que hai unha ou dúas en todo o pobo de Lalín. En cambio, os toldos, que ademais non é un tema para lucro, especialmente no comercio, na hostelería sí, pero no comercio non é un tema para lucro, porque é fundamentalmente para que protexer os artigos que tes a venta ou por protexer da chuvia a persona que vai a entrar. Entón, non ten ningún sentido que nos aplique. Nós non queríamos facer ninguna relación a ese problema de que os toldos están no conxunto das terrazas para evitar problemas, entón meter toda a cuestión de toldos, non me refiro a leteiros ou outros conceptos que poida haber, pero a cuestión de toldos, igualar a hostelería e a todos e todo o comercio. Pero non sei como estás interpretando isto, porque, desde logo, pareceme algo moi raro, moi complicado. Puedes hablar con Iñaki. Bueno, vamos a ver. El informe que hago sobre la ordenanza fiscal, lógicamente, ahí no se está modificando ninguna otra ordenanza. Entonces, se ha seguido el mismo criterio que se siguió el año pasado. De acuerdo con el informe del oral, que veía muy dificultoso aplicar el criterio que se siguió en relación con las terrazas, y me remito a eso. No puedo estar interpretando el contenido de una ordenanza que no es fiscal. Lo que se está modificando es una ordenanza fiscal, no se está modificando el reglamento, la ordenanza del uso de las terrazas. Esos mismos reparos están en outro informe, exactamente os mesmos. En cambio, aí fai o posible e, digamos, estírase de maneira que se acepte. E aquí non se fai ese esforzo. Eu non sei se vostede ten, no caso, tiña órdenes no sentido, e noutro caso, agora ten órdenes noutro. Pero, desde logo, só é exactamente a mesma situación por moito que se fale de elementos fixos ou elementos non fixos. O toldo é un elemento fixo que está na parede e inclúese na ordenanza xeral, que é a que determina logo depois os elementos impositivos, inclúese como un elemento máis da terraza. Por lo tanto, non se lle pode pasar, como se estivo facendo nestes últimos anos de 2016, unha tasa por a terraza e outra tasa polo toldo. E iso fíxose aos establecementos hosteleiros todos. Por lo tanto, aí houve un código individuo claro. Eu non quería ter entrado nesto e simplemente quitar a tasa dos letreiros de toldos a todos os establecementos comerciais, sexa unha hostelería ou non. Pero ahora, repito, ides a ter un problema se non aceptades. Bueno, yo me remito a mis dos informes y yo creo que los dos informes están hechos con la consulta que se hizo en el año 2020 al oral, que es la entidad que está gestionando la tasa esa en concreto. Por el oral no se formuló, no se dijo más que lo que ya figura en mi informe y que se remite al informe del oral. Esto se dijo algo así, que estábamos recaudando ilegalmente, me parece, algo así sobre lo de los toldos. Bueno, yo creo que la ordenanza fiscal, que es la que se aplica, es muy concreta y desde luego que el oral nunca me ha manifestado que estuviésemos cobrando algo que es ilegal. Hai unha doble tributación clara
no caso da hostelería respecto dos toldos. Está clarísimo. Pues eso habrá que solicitar al oral cuál es su opinión. Yo desde luego que nunca, no he visto que el oral nos haya dicho que lo que me está diciendo, que estemos cobrando indebidamente cualquiera de las dos tasas. Gracias. Yo veo usted. Gracias. No, ya lo tengo. Muchas gracias. Ben, estaba eu facendo uso da palabra, eu non dixen de que viñera aquí o tesoreiro, pero acercouse hasta aquí que veo con Maripaz. A ver, vamos a ver. Eu creo que comentaba o señor Cuiña que con esta decisión de non haberla tomado antes estamos prexudicando aos hosteleiros. En absoluto, para nada. Eu eso non acepto. Nos dixemos o ano pasado que ante as dúbidas que xudían, porque con isto, desde que veo a COVID, foi un continuo ir e vir, donde uns interventores opinaban dunha maneira, outros opinaban doutra, os secretarios opinaban dunha maneira, outros opinaban doutra. A ver, isto da pandemia trouxo, entre outras cousas, pois que un interventor fixera un informe e noutro concello fixera todo o contrario, un informe todo o contrario. E iso ocurre. Eso é unha indefensión política, porque se nós queremos facer unha actitud, un programa electoral que nos comprometemos, queremos que nos poñan as pegas legales as correctas, pero non máis que as correctas. E por iso, cando ves que un informe dun secretario, dun interventor ou dun tesorero, que é un corpo nacional, non concelle dunha maneira e noutra de outra, pois a verdade é que é un pouco ilóxico, pero ocurre todos os días. E vos sabedes lo que estuvestes no goberno. E logo de dicirlle ao señor Fernández Vázquez, eu sei que non foi un mal profesor de matemáticas, e máis creo que foi bo, pero equivocou a carreira totalmente. Isto tiña que ser un interventor dun concello. Ahora, pobre do alcalde que lle tocará ali. E vos era a línea de carallo. Desde logo, gustalle ver eses tiquismiquis. Eu, cando facemos unha ordenanza, eu non son quen dicido, nos tomamos a decisión política de fazer unha ordenanza dun sentido ou noutra. Quen a pulen e quen a preparan son os técnicos. En este caso, oral ten moito que dicir, porque oral é o que nos ten que asesorar. No oral, hai 3 técnicos para asesorar este tipo de materias. Por lo tanto, os técnicos, pois, é o tesorero da Diputación, o vicesecretario da Diputación, quer decir que son técnicos, en teoría, moi cualificados. Por lo tanto, nos tomamos a decisión política. Quen elabora a técnica son os técnicos. Por lo tanto, é normal que haxa discrepancias. Mira unha cosa, señor Fernández Vázquez. Cando vostede presentou esta alegación, a tenente alcalde que traballou moito neste plan, e que, ainda que parece que é moi sinxelo, por non é sinxelo, porque eu dixenlle que tiñamos que tomar esta decisión, por eso se que dicen que vostedes si ou si, non teñen que collerme ao pé da letra, e Maripaz fixe un esforzo tremendo para coordinar o que había, e cando chegou esta alegación do PSOE, eu vina e dixen, non sei nin siquiera, técnicamente, non son quen para opinar, pero políticamente vamos a dar para diante. Foi a decisión primeira, porque económicamente non nos supoñía grande cousa. Entón, bueno, pois mira, como aquí todos quereremos, supoño, quitarlle o cobro das terrazas este ano, máis isto que a maiores, ninguna dúbida, porque non nos supoñía prácticamente nada. Quería dar para diante. O problema é que había que informarla. Informou o tesorero e informou desta maneira, e é o seu criterio. Claro, eu xa lle digo que políticamente non teño ninguna dúbida de que lla incluiría, sin dúbida, teñan claro. O goberno incluiría eso sin dúbida. Pero, bueno, é un informe do tesorero e di o que di. E hai que respetalo. Eu que non quero é que, agora, se informamos... A ver, hai que decir, e iso sabedelo todos os 3 grupos políticos, non sexades demasiado zorros, sabedes que todo isto que se está condonando con respecto ao COVID vai todo con pinzas. En toda España vai todo con pinzas. Se non, non se podría facer, falando en plata, vale? Por lo tanto, vai todo con pinzas. E eu sei que o secretario, cando ten que fazer un informe para pasar de tal, ten que facer un informe, é complicado, e a veces dalle moito traballo, e pasa igual en intervención, se cadra máis en intervención, porque son temas económicos, e tamén pasa en tesorería. Quero dicir que todo o tema do COVID foi todo con pinzas, porque saben que as axudas que demos, moitos interventores non as deixaron dar e cuestionaronas, e siguen as cuestionando. E démolas moitos concellos. No noso caso, non pode haber queixa no sentido de que, a
O ano pasado nos dixemos, preferimos dar axudas directas antes de sonar impostos. Como había tantas dúbidas, pois preferimos eso. E nos demos unhas axudas que non deron a outros. De feito, tuvemos que nos descolgar da Diputación porque os alcaldes votaron, os 100 e pico alcaldes que se meteron no plan de Diputación, Xunta, perdón, que nós tamén queríamos estar, resulta que ningún quixo, que non solo, porque habíamos falado na primeira reunión que tuvemos de facer 3 tramos. O Concello que quería poñía 800 euros, o que quería poñía 1000 e o que quería poñía 1200. Nós estábamos para poñer 1200, era o que tiñamos pactado con a hostelería. Pero despois os alcaldes pediron unha votación, o Conselleiro de Presidencia aceptou esa votación e os alcaldes acordaron un pago único de 1000 euros para que non houbera nin vencedor nin vencido e para ser todos iguales. Entón nós votámonos fora. Despois de esperar un mes, votámonos fora porque nós tiñamos 1200 e 2400 para os que non abriron nada, como son os PAFs, os de ocio nocturno. Por tanto, todo isto, Cristóbal, todo isto vai pillado con pinzas. É verdade. Todo, pero todo. Desde as subvencións que damos ao comercio hasta as subvencións que damos aos hoteleiros, como ahora o retirar isto das terrazas. Por tanto, nós votamos en contra por o informe do tesorero. Se non votábamos a favor, que pensa que supón económicamente para o Concello? Nada, casi nada. Por tanto, non é querer votalo a favor, en contra por querer votar a favor. É porque temos un informe en contra e preferimos evitalo. Preferimos evitalo, non é por outra cousa. Entón, a ver, eu creo que aquí non se nos pode presupoñer mala fe. Eu xa lle digo, se non tuvera ningún informe como este, nos votábamos a favor. Esa era a idea. Por tanto, non nos acusen nin de mala fe, nin que prejudicamos aos hosteleiros con esta decisión, porque somos un dos concellos, ao final verase, cando a verse no Brao, é certo que parece que agora vai a bo ritmo o conto, e xa incluso os que estamos vacunados, xa hai moitas tesis que opinan de que podíamos deixar o Bozo, que o Gallá, porque, entre outras cousas, eu vou pola rúa e non conozco a mitad da xente, porque eu conozco moita xente pola cara e polo nariz, entón eu saludo a todos, pero non conozco a mitad, teño que recoñecelo, pero o que lles quero decir é que todo isto, cando se faga un balance, verase que nos fixamos un esforzo conxo. Ao final, o Concello de Lalín vai poñer máis de 1 millón de euros de fondos propios e logo ahora retiramos os das terrazas, porque como había varios concellos que o retiraban tamén, pois bueno, oye, forzamos un pouco a máquina, si, eu recoñezo, forzamos un pouco a máquina, eu recoñezo, non a forzamos antes, porque antes preferimos dar en cartos e non en quitar tasas, porque nos originaba un follón a nivel interno. Entón, bueno, pois agora decidimos isto, pero non porque antes se dixemos que nós tamén, non nos en vez de poñer 1.200 euros, ao mellor poñamos 1.000, como todos os concellos, como todos os que participaron na Xunta de Galicia. Por tanto, pero é que se dixemos que poñíamos máis para compensar as tasas que pagaron. Por tanto, ano pasado non nos retiramos, pero compensamos máis. Por que? Porque no seu momento se nos dixo que era o modo menos malo. E como aquí hai que actuar a salto de mata, porque non sabes o que pasa mañá, a pandemia é un desastre de coordinación, porque non hai quen o coordine. Nin o goberno central, que ás veces vai para un lado e volve para outro, a Xunta de Galicia tamén ás veces, pois, bueno, métenos a todos no mesmo saco, por certo. Dicirelles unha mala noticia, ya que me acaba de chegar estes partes diarios, que teño bastante medo, donde, a ver onde está Eloína. Ainda non me contestou o último, porque pregunto se pasamos de 150, porque digo, buenos días, desde o subcomité clínico ponemos al Concello de Lalín en nivel medio, o sea que xa subimos por arriba. A ver se paramos aí. E digo eu, pero xa pasamos dos 150 de incidencia acumulada. Cantos activos hai hoxe? Ainda non me contestaron. Onde estábamos en 124 de incidencia acumulada, e se nos cerran é porque pasamos, se nos pasa, non nos cerran, pasamos ao paso seguinte, o escalón seguinte. É porque ainda quedan outros dous máis. Agora estábamos no baixo de todo, agora estamos no segundo de baixo, e ainda queda o terceiro e o cuarto. O cuarto é as restriccións topes, como teñen tal, as terceiras son como as que teñen en Vigo, o segundo e o terceiro. O sea, nós ainda quedamos, ainda temos por onde atar, por así decirlo. Agora, de 150 a 250, vamos a estar con restriccións, algunhas,
pero é que a partir dos 250 houve uns brotes familiares, ben vistes na prensa hoxe e logo despois en algún colectivo, e os dos colectivos foi o que nos fastidiou, porque, claro, deberon afectar a bastante. Entón, pois, aí medramos un pouco, estábamos aí, a verdade é que nunca baixamos de 12 a 16, 12 a 16, 18, 12 a 16, 18, e de repente houve tres brotes, e eses tres brotes por disparar. Pero bueno, eu poñolle, por exemplo, Marín, que estando prácticamente mellor que nós, nunha semana, houve 4 ou 5 foques e pasaron, creo que están no nivel máximo, en unha semana. E iso pode pasar aquí, sí. No momento nós estamos no baixo de todo e subimos ao seguinte, pero bueno, xa non é unha boa noticia, a ver se a cousa non vai a mal, a ver se se controla, pero a ver se acabamos unha vez con isto das vacunas. Por tanto, a ver, terminando, Cristóbal, nós vamos votar en contra a vosa engádega, non porque queiramos votar en contra políticamente, estou dicindo que a votáramos a favor. Se non queremos que unha cousa estropear a outra. Por lo menos levamos a outra para diante. Por lo menos levamos a supresión das terrazas, que é a decisión política que tomamos, de levar a supresión das terrazas, punto. Que hai máis cousas. Home, o que diu o interventor ten razón. Se algunha tasa está cobrando mal, se temos delegado no oral, sería que oral advertírnoslo, para modificala. Se non nos advirte, nós non íamos modificar. Se nos advirte e estamos cobrando con normalidade, nós non íamos modificar. Por qué? Porque non temos coñecemento. Non hai que modificala, habrá que modificala, pero o que é certo é que a decisión política é non cobrar as terrazas no ano 21, punto pelota. É a decisión que tomamos. E o resto, pois, xa lles contei polo que é, porque ocurre isto en pandemia. Porque, ademais, non hai criterios uniformes, e non os hai en ningún concello. E cada un ten que arar cos bois que temos. Eu, por moito que me guste ou me disguste, ás veces un técnico, pois, di dunha maneira, e noutro sitio de outra, e hai que aceptalo. É así, non hai outra cousa que lle facer. Ollá, xa lle digo, este é un dos exemplos onde votaríamos a favor sin problema ningún, pero sin problema ningún. Foi a decisión primeiro, vale, de acordo, eu li na por encima, vale. O problema é cando veo o informe. Non, o problema non ten ningún. Pero non quero machacar unha cousa a outra. É certo que é así, sería máis completo, probablemente. Pero nós temos o que temos na casa, ás veces, pois, sale como queremos e ás veces non sale como queremos. Pero iso ocorreu desde sempre. E, sobre todo, eu creo que a pandemia un pouco é a que xustifica todas estas historias, porque non hai, como é algo novidoso, non hai un criterio creado, entón andamos un pouco como a pito sin cabeza a hora de facer axudas, porque ben vedes o que pasa nos concellos de todo Galicia. De todo Galicia e de toda España. Pero, bueno, ás veces hai que non dá nada, e vendo o contrario, e queda porque dá moito. Entón, en veces, algunha autonomía, pois o que lle dou aos hosteleros, e outras os que lle deron aos hosteleros, e, sin embargo, algunha que dou máis, pois non está tan ben vista, e algunha que non dou nada está moi ben vista. Política é así. E vou contar a vostedes, especialmente os que sodes máis veteranos nesta guerra. Vamos a votar. Señor secretario, como temos que votar aquí? Vamos a ver, en primeiro lugar, o señor Santalla non está neste punto. Non dixo nada. A ver, igual... A ver, perdón. Aquí, isto debeuse caer pola cobertura. Eu non vexo a membros do Partido Popular, digo porque... Vale. Eu non vexo tampouco a Medela, que debe estar. Ahora sí, ahora vexo a Medela. A ver. Me están chamando de... Sí. Sí. Pero xa está. Román, caeste moito ca cobertura, mentre non teñes aí fibra de calidade, vas ter que vir ao Concello de los plenos. Pois sabes, estou de cambiar de ordenador, que se me reiniciou outro e non... Vale, bueno, ahora estamos todos. Vamos a ver, que vos iba a decir? Bueno, vamos a votar isto. Señor secretario, como temos que votar? Primeiro a emenda. Votamos a emenda. Entón, votamos a emenda do PSOE, o Compromiso vota a favor, Javier Vilariño vota a favor, Francisco Xavier. Alba Forno, o PSOE vota a favor, e o Partido Popular vota en contra. Queda rexeitada. Votamos agora a proposta
Votos para a proposta? Votamos. Apróbase por unanimidade. Moitas grazas. E moitas grazas polo tono do pleno. Ben ve, señor Santalla, que se as partes queren, todo vai ben, Ben o ben. Abre o micrófono. Abre o micrófono. Vostede espera un pouco que xa vou empezar a falar. Espera un pouco. Vale. Non se preocupe. E dixen que pode falar o que queira. Eu non se meta comigo. Vamos alá. Punto 10. Inicio do expediente para a contratación dos servicios de enerxéticos do alumbrado exterior do Concello de Lalín. Ben, sabedes que o INEGA con moi bo criterio, o IDAE, perdón, o IDAE do Ministerio de Transición Ecolóxica hai moitos cartos para forro enerxético e para diversas actuacións, entón, pois, bueno, sacou unhas líneas interesantes de axuda, nos solicitámola, a nosa sorpresa foi que nos deron o 100% do que pedimos, entón, pois, en total é unha cuantía de máis de 8 millóns de euros, onde o Concello pon o 20% e o 80% restante poñen os fondos europeos a través do IDAE. Motivou eso o feito de que, en canto que nos chega a subvención, nos poñemos a traballar para renovar o alumbrado público todo e cambiálo a LED, tamén meterlle unha implementación no que toca a domótica, de tal maneira que podamos ter un alumbrado público, un alumeado público moderno. Vanse a cambiar todos os puntos de luz do Concello de Lalín, absolutamente todos, a LED, salvo algún que xa hai de LED, hai dúas dúcias deles de LED, pero o resto está todo dunha maneira tradicional, por así decirlo. Eso vai significar un aforro, sin duda, importante para o Concello de Lalín, pero un aforro que vai ser todos os anos. O alumado público, en teoría, vai ser máis eficiente, ainda que se vai notar distinto, porque o LED alumbra máis concentrado e tendo os mesmos grados de luz, pois pode parecer ao mellor que en algún sitio que hai menos alumbrado público, pero eu creo que vai quedar razonablemente ben, e desde logo a outra parte é que tamén colaboramos desde o punto de vista medioambiental a que haxa pois menos vertidos á atmósfera, e iso pois tamén é algo que temos que adoptar todos os concellos, e incluso nos adquirimos o compromiso nese proxecto de cidades polo clima. Que nos vai mellorar este servicio? En teoría vai mellorar moito o que ahora mesmo prestamos. Primeiro vai haber un aforro enerxético en torno ao 40 a 60%. Non está claro, xa o veremos, porque tamén depende de por que non está claro eso. Non está claro eso porque hai moitas luminarias que ahora mesmo están apagadas. É que unha de dúas, ou se poñen todas a funcionar ou se non haberá que retiradas. Por exemplo, temos na carretera das Cruces unha cantidade enorme de luminarias onde só están alumeando en Bermés, en Vilasancho e tamén aquí subindo Carragoso. O resto están apagadas ou desconectadas. Ben, ou se poñen todas a funcionar ou hai que retiralas, porque non pode haber luminarias que estén apagadas porque incluso son un peligro ante un accidente de tráfico. Por lo tanto, vanse a poñer a alumbrar moitas máis luminarias das que hai agora mesmo. Agora mesmo, das 8.300 e pico que hai unha cantidade, eu calculo que sobre 200 que non están alumeando todos os días. E algunha delas alumean moi pouco tempo. Por lo tanto, vai a ser unha renovación total e iso a maiores vai ter 3 ou 4 ventaxas que a modo moi resumido lles vou a poñer encima da mesa. A primeira, o control do mesmo. O control vai ser instantáneo desde unha tablet ou desde un teléfono, vais a poder contratar todo o alumado público, vais a saber o que se consume en cada sitio en tempo real, vais a saber se hai luces fundidas ou non sin que teña que avisar o veciño de turno, porque saltará unha alarma cando un alumbrado, por exemplo, en Anzo, se ten 10 luminarias nunha aldea e unha delas se fundeu ou non funciona, polo consumo, como o consumo LED é totalmente estanco, vais a ver que se falta, se ese alumeado está consumindo tanto e de repente consume menos, pues obviamente hai algunha luz que non funciona, ben porque teña unha avería ou ben porque este fundida. O mesmo vai pasar
regulación do fluido, é dicir, os días que hai festa, por exemplo, poderán ter máis iluminación, os días que hai que botar os fuegos poderánse apagar en plan domótico a área que afecta ao mesmo, non como agora que hai que ir darlle os machetes para arriba e para baixo. Se sacamos a 12 anos é porque a empresa, que outro día nos veu a explicar, nos aconsellou que a vida dun LED é 12-13 anos. Entonces, bueno, é a vida do LED, porque o resto sería, se o repoñen aos 12 anos, xa non seríamos a 24 e sería moitísimo. Entón, a 12 anos pareceu razonable que é máis ou menos a vida do LED, que logo habrá que sacar un novo contrato. Máis ou menos o ano, os datos técnicos nos din que sobre 1.216.000 euros ano. O valor estimado do contrato, aos 12 anos, é de 14.475.000 euros, sin IVA, en total, o do contrato, a sustitución de luminarias, enerxía, mantemento e o sistema. 8.000 euros é a inversión inicial de cambio de luminarias e sistema, os cales pon o 80% IDA e o 20% o Concello. Isto que quere dicir? Isto quere dicir que a partir de xa vamos a forrar cada ano, cando este instalado, o período de execución do contrato son 12 meses desde que se adxudica. Ahora sale a licitación, presentanse unha serie de empresas, normalmente son as grandes, porque teñen que ter un folla económico moi potente, porque teñen que adiantar a inversión que se fai a 12 anos, por tanto, normalmente veñen empresas grandes, sácase, como digo, o período é de 12 anos, e esas empresas, pois, cada unha fará a súa oferta, obviamente daráselle o mellor postor, e logo, pois, habrá que sentarse con elas para poñelo o máis rápido posible, pero en principio deberíamos de telas no ano que ven, desde que se acabe o contrato, pois nun ano debería estar totalmente instalado e listo para xustificar o IDAE, perdón. O IDAE hai que xustificalo, é dicir, hai que telo funcionando en setembro do 2023. O IDAE xa pedimos un adianto deses 6.500.000 euros que nos teñen que dar, xa nos deron un adianto, non me acordo o porcentaxe, 40 ou 50%, e que para iso tuvemos que poñer o correspondiente aval. O plazo de remate das obras, ou sea, da certificación ante o IDAE, é do finales de setembro do ano 23, eu espero telo, se é posible, un ano antes. Se é posible, vai depender da empresa que gane e da velocidade que lle dé o cambio das luminarias, porque leva tempo cambialas, pero eu creo que os cuadros e as luminarias nun ano debíase cambiar. Inicialmente, tíamos previsto meter nesto tamén o dos edificios, pero estamos informados de que o IDAE, con fondos dos Next Generation, como sabedes son 60.000 millóns de euros, logo se din, pero son moitos miles de millóns de euros, vai sacar unha nova línea tamén para edificios, para forro enerxético de edificios, onde poderán subvencionar envolventes, porque en algún caso hai que poñer o teito novo ou as ventanas novas, poderán subvencionar envolventes de edificios, poderán subvencionar, por suposto, a luminaria, e tamén a eficiencia enerxética con respecto aos sistemas de calefacción e aire acondicionado. Por tanto, esta empresa que lle fixemos un contrato desde o Concello que ganou o concurso con 80.000 euros, me parece que foi, 85.000 euros, pois ten a obriga de facer os pliegos, que xo fixo, agora ten que valorar as ofertas das empresas e logo tamén nos ten que pedir os edificios o IDAE, é máis facer a auditoría enerxética dos edificios. O que me informaron é que para a semana que ven non, pero para outra máis, que veirá un enxeneiro da empresa e que collerá edificio por edificio e que vai facer un informe exhaustivo e detallado das necesidades de cada edificio municipal, que son todos os que coñecedes, máis os centros sociales rurales, etc. Son perto de 70 edificios. Aí estar desde Liñares hasta o museo, pasando pola Lingareno, polo Bellón Bello, campo de fútbol, etc. En algún caso, como o campo de fútbol, ten luminarias xa, por exemplo, o LED, que son moi caras, non hai que metelas, pero sí, probablemente, algunhas outras cousas para completar o que ali hai. Iso vai significar un antes e un despois nos temas de aforro enerxético. Poñendo todo noviño do trinque, totalmente telemandado, totalmente novo, e con eficiencia enerxética para gastar menos enerxía e dar un rendimento parecido ou prácticamente igual,
Pois resulta que con eso o Concello de Lalín, cando este funcionando tantos edificios como isto, eu calculo que vamos a forrar en torno a un 50%. Eu calculo que vamos a forrar en torno a un 50%. A ver, eu calculo que vamos a forrar en torno a un 50%. Polo tanto, vamos ter todo no viño e do paquete, e encima vamos consumir, vamos gastar a mitad. Sin dúbida, é unha das boas iniciativas que tuvo o IDAE e, sobre todo, darnos unha subvención tan cuantiosa, porque, como vos dixen antes, cando pedimos nós eses 8 millóns de euros de inversión, onde nos tiña que financiar o IDAE con 6,5, eu pensei que nos iban dar 1 ou 2. É o que pensei realmente. E cando o primeiro sorprendido fui eu cando vin que nos deron o 100%. Iso quere dicir que os concellos non pediron todos os que tiñan que pedir. Ahora van pedir todos. Ahora, por fondos Next Generation, van pedir todos e, por tanto, os edificios xa non vamos ter esa subvención tan cuantiosa. Teremos a mitad, xa temos. Entón, en principio, vamos ter feito o diagnóstico e a auditoría casi o dedillo de todos os edificios, o cal, cando salga a línea, primeiro vai salir unha línea para os concellos de 20.000 habitantes, de menos de 20.000 habitantes. Non entramos nós. Sale ahora en maio. En maio, 1 de xuño, sale unha línea para os concellos de menos de 20.000 habitantes. E logo, despois sale a dos grandes. Que nós imos entre os grandes, ou suponse. Entón, aí pediremos, pero xa vai ser salir a orden e pedir o día seguinte. Vamos ter xa todo preparado, a empresa xa ten todo, como ten a obriga de facernos eso, que vai dentro do contrato, xa o pedimos. E conforme cheguen ali os primeiros, vanos contestar o antes posible e podemos executalo tamén neste mandato. A miña idea é que en maio do 2023 este feito o alumeado público todo do alumeado público e tamén os edificios. Aínda que, obviamente, os edificios vai depender de cando non o concedan. Pero ahora, cando non o concedan, é moito máis fácil, porque temos un camiño andado que non foi pequeno, que nos levou 6 ou 7 meses, e que lle quero agradecer a Maripaz Pérez Asorei o esforzo que fixo e os sinsabores que tuvo en todo este proceso, que non foron poucos, podedesme creer. Sobre todo porque é novedoso. Todos os concellos van terminar tendo eses, non teñades dúda. Porque ese que significa? É remato. Ese significa que con un único contrato, ese señor paga a energía a Fenosa, ou a Iberdrola, ou a quen sexe. Fan subastas a nivel nacional, co cal compran moito máis barato que a podemos comprar os concellos. Logo temos o mantemento integral, como agora mesmo con 2 empresas. Logo temos a maiores, pois, toda a parafernalia de que esas facturas, unha das cousas que sempre nos reclamades, e nós vos reclamábamos a vos, é as facturas de Fenosa que veñen a mandamento extrajudicial de crédito porque mandan fora de plazo, unha cousa inconcebible. Unha empresa tan fuerte como a Naturgy manda as facturas fora de plazo, pero mandas. Ás veces, a final de ano, temos que estar pedindo, por favor, mandad as facturas, porque mandan nos de noviembre e decembro, ou mellor mandanas en marzo. E como xa non están dentro do exercicio, temos que xenerar crédito. E, polo tanto, levan reparo. Por lo tanto, acábanse con isto, pois, cando teñamos os dos edificios tamén implementados, isto seguro que non me vai dar a razón, pero seguro que o verá moi ben Teresa Varela, e é que, cando este isto, habremos metido nun único paquete 10 contratos, porque aí van os ascensores, os extintores, o mantemento do edificio, bueno, vai todo, é unha maravilla. Eu creo que todos os concellos van ir diante. Agora, os que imos diante, temos a ventaxa de que nos dan a subvención toda que pedimos. Por que nos deron o 100% da subvención que pedimos? Porque pediron poucos concellos e sobraronlle cartos. Senón, iban aquilatando. En vez de 6 millóns ao millón, daban uns a mitad. Por lo tanto, sepades que eu creo que é unha boa cousa para os concellos, é onde máis podemos aforrar, porque dadvos conta de que nós, en teoría, imos aforrar do orden de 500.000 euros ao ano. 500.000 euros ao ano. E tendo todo en perfecto estado de revista. O sea, a maravilla de ter todo en perfecto estado de revista, as calefaccións máis eficientes. No auditorio hai 2 caldeiras de gasoil moi pouco eficientes. Gastamos moito e encima quenta mal. O Lalín Arena temos unha de peles que agora xa cumpleu o recorrido e está caducada cando aí temos, pois, está para caducar, mellor dito, cando aí temos gas natural, que antes tiñamos gas ciudad, pero agora temos gas natural, e, polo tanto, pois, é moito máis barato, o sea, é igual de caro que os peles, pero moito máis eficiente, porque só tes unha chave, non tes que andar cargando os peles, non se atascan os peles, porque os peles, en teoría, van moi ben, pero logo atascanse constantemente. Con que veña un camión algo húmedo, non hai quen ande aí. Entón, suprimimos todo o contrato dos peles, os contratos de Fenosa,
contrato, de Fenosa ou de quen sea, os contratos de mantenimento. En definitiva, creo que é unha mellora importante. Eu aí, así como critico outras cousas do Ministerio de Transición Ecolóxica, que quere ir moi deprisa, aí pois alabo, porque aí non só se mellora o medio ambiente, que tamén os concellos vamos ter un aforro. Imaginadvos unha cousa, se gobernades dentro de 2 anos, que Deus non o queira, eu prefiro que o goberno o meu equipo, pero ao mellor gobernades vos, pois vai ocurrir que en 4 anos o equipo que goberne vai ter 2 millóns de euros para meter no que lle dé a gana, porque son fondos propios. Por tanto, poder meter no que queira. Entón, é un aforro moi considerable. Encima, tes todo novo, en teoría, como a empresa lle interesa que lle aguante os 12 anos, vai poñer calidad, porque se mete un LED malo, fúndese ao cabo de uns meses e ten que poñer outro. Entón, pola conta que lle ten, vai poñer a mellor luminaria do mercado para que lle aguanten os 12 anos que dura a concesión. Por tanto, en principio, son moitas ventaxas e tamén algún que outro inconvinte, sin duda que os haberá, porque ademais esas empresas grandes sempre é máis difícil plechar con elas. E os que estuvestes gobernando ben o sabedes. A unha persoa que tes aquí na esquina, chámala aquí ao despacho e polo firme se está cumplindo mal. Unha empresa destas, pois se non estás de acordo con ela, poslle un pleito, ten un equipo jurídico infinitamente mellor que o teu, e faite danzar, faite bailar nunha palla sola, e ao final, ao mellor danche a razón cando xa non valga para nada. Pero, bueno, son os riscos que teñen, porque aquí ten que ser unha empresa que teña 14 millóns de euros de fuelle para acometer todo e despois porratealo a 12 anos. Ao final, quitalle rendimento? Sí, pero o Concello tamén lle quitamos moito máis rendimento. Ben, eu creo que fixe unha expresión tal, eu non teño máis nada que decir. Vamos cos turnos de palabra. Bloque Nacionalista Galego. Activo o micrófono, por favor. Ahora. A ver, espera. A ver. Non vai. Ai. A verdade agora, Paco. Agora vai. Que non ten máis que dicir, estou convencido. Dios, leva falando media hora do tema. Bueno, pois xa non interveño na segunda vez. Es que o repites en todo caso, nada, a máis creo que é unha cousa que supone que se aprobará unanimemente. Nos nada, nos obviamente vamos a apoiar. Moitas gracias. Perdón, Paco, estás falando e cortouches o micro. Estás falando e cortouches o micro. A ver, debe haber un problema no teu ordenador. A ver, activa agora o micro. Agora escoito? Agora sí, agora escoito. Non sei que pasou. Non, digo que nos imos votar a favor disto porque os que temos experiencia de goberno tamén sabemos efectivamente o gasto descomunal que ten esta casa en enerxía e pois cuestións técnicas como os contadores, etcétera, que eran un Cristo e son un Cristo diario, non? E que precisamente aí, en termos de burocracia e en termos incluso de contratos menores e de xestión dos propios contratos era complicadísimo incluso para dar solucionado cuestións básicas como cambiar farolas ou puntos de luz, etc. Quero dicir que para nós é unha boa noticia e por iso imos aprobar isto e efectivamente o que se hai nesta dirección creo que acertamos. Moitas gracias. Cristóbal ten a palabra. Ben, tamén brevemente, bueno, ainda que lle costou algún traballo, ao final o señor presidente citou o Ministerio de Transición Ecolóxica e o Que non me costa traballo, Cristóbal, que non me costa traballo, que non me costa traballo. Eu cando nos tratan ben digo, pregúntelle a Pepiño Blanco, perdón, a Pepiño non, a don José Blanco, e dicir, os que tratan ben, agradezco yo, sendo o meu color ou non. É que ao final non se trata de tratar ben, trátase de que hai gobernos, entre que sean socialcomunistas e cousas desas, que apostan pola transición ecolóxica e polo mellora enerxética, todas estas cousas, e cando hai tamén concellos, como neste caso, cando veron áxiles, pois conseguiron máis subvención que outros ao mellor non conseguiron. Bueno, brevemente, isto que é unha cousa evidentemente moi boa, non só porque se reducen costes enerxéticos, porque se reducen costes de emisións de CO2,
Por lo tanto, vou para os ciudadanos e tamén para o propio goberno, porque seguramente ides a respirar bastante, sobre todo os concelleiros máis directamente implicados neste tema, porque vai vos a quitar moitísimas preocupacións e moitos traballos de encima dos que se encargará, lógicamente, a empresa. Nós xa o dixen tamén na reunión que estuvo antes, hai dúas cousas que nos preocupan un pouco e que a mellor hai que estar atentos nese tema, que toda a cuestión da xestión enerxética, que, bueno, a través da informática que fará a empresa, pois gustaríanos que eso se podese interoperar coa plataforma famosa Smart City que vamos a ter no Concello de Lalín. Que non só a empresa poderá actuar cos seus datos, senón que houbera unha transferencia de datos entre as dúas plataformas. E unha segunda cuestión que tamén teremos que velar en todo ese tempo, que estea nas corporacións, que lle corresponda, que os investimentos da empresa se distribuan dunha maneira, digamos, periódica ao longo dos 12 anos. Porque se vostede decía que as bombillas LED teñen un período, diríamos, de vida medio de 12 anos, pois, se nos últimos anos a empresa non inviste nada, podemos atopar que ao final deses 12 anos, pois, teñamos que cambiar, por decir algo, pois, todas as bombillas, suporía un investimento despois para o Concello terrible. O sea, que eso funcione medianamente ben, ainda que creo que hai unhas empresas auditoras externas e todo eso, pero, bueno, esa será unha preocupación que será, de momento, pues, eso, celebrar que isto estea na fase na que está e que se materialice canto antes os contratos que a empresa que corresponde. Nada máis. Moitas gracias. Compromiso? Tere Varela, ten a palabra. Tere, non me negarás que, mira, eu estuve anotando ahora mentre falaba Cristóbal, 11 contratos menos, todos nun. Entón xa non virá tanto a reconocimiento judicial de crédito. Matamos 11 paxaros dun golpe para 12 anos. Agradecemos o moito para o seguinte mandato. Moitas gracias. É que se vos quedamos planchados. Eu reconozco que eso está ben. A min o que vexo con tristura é que eses 11 contratos non son inmediatos. Entonces, o problema é que imos estar pagando un sobrecosto durante moito tempo e eso non era incompatible con habelos sacado antes e feitos deberes. Como eu vos levo reiterado no da luz, que se vos houberades unido ao da FEN, houberades aforrado cartos e no momento en que isto se fixera efectivo, pois xa nos acollíamos ao millor. Co cual, aínda que é un bo contrato que despois leven estes 11 contratos e todo o demais, teño vos que recordar que o ano pasado tuvestes que facer unha modificación de crédito para pagar este sobrecosto da luz, cando eso xa era unha partida que estaba ben dotada económicamente, porque sempre había algún desaxuste, e ainda vos a maiores tuvestes que meter máis nesa bolsa, e este ano no orzamento metestes máis, co cual estades facendo as cousas mal. E isto non vai chegar hasta dentro de ano e pico, co cual imos seguir pagando un sobrecosto na luz. Polo demais, nada que decir, sí, é un aforro importante en contratos dala dentro dun ano ou dous. O que dicía o señor Cuña, para a seguinte legislatura. Sí. 2 millóns para invertir máis en obras, para facer pistas no rural ou cantarillados, 2 millóns, e encima, pois, todo moito mellor atendido, e sobre todo moito mellor xestionado, e encima contribuindo... Nos deixamos 8... E encima contribuindo mediamente, sí, pero espera ver os que deixo eu, espera ver o que deixamos nós, non eu. E que ao mellor deixamos máis. Eu creo que vai haber unhas inversións importantes nesta legislatura, dame impresión. Ben, agradecervos o apoio e dicirvos que, Cristóbal, estou totalmente de acordo, e así yo fixeches ver a empresa Durcal, o que cando a empresa ganadora, cando teñamos escollida, ímonos sentar con ela, porque a nos interesa moito que poida interactuar co Smart City, porque, entre outras cousas, dos fondos Next Generation que vamos a solicitar, onde tuvemos unha reunión con EOSA, que foi a empresa contratada para ese fin, e tuvemos unha reunión con EOSA, hai cartos para moitas cousas, pero hai 3 líneas básicas para as Smart Cities,
hai para forro enerxético, unha cousa tremenda para potenciar o coche eléctrico, co cal teremos que poñer cargadores en todas as calles, ou non sei onde, vamos, pero se vai haber tantos coches eléctricos, porque sei que nos van a primar moito, entón, e logo tamén para temas de mobilidade. É dicir, vai haber fondos para temas de mobilidade, para temas de aforro enerxético, para temas de digitalización, e aí temos un campo precioso para o proxecto que nos temos en mente, non? Onde tuvemos unha reunión moi densa, de máis de 3 horas, e creo que quedou claro, co cal, encima nos poden dar fondos Next Generation, a empresa o que ten que ser a receptiva, porque ela tamén lle convén, e desde logo é un tema máis de transparencia, que a xente poida ver certas partes de que está gestionando a empresa, que non ten ningún problema. Tanto, estamos totalmente de acordo, e iso ímolo facer por esa vía, e probablemente incluso implementarlle nos cartos con fondos que nos dé Europa para ese fin. As bombillas de 12 anos. As bombillas de LED, cando compras as boas, digo as de Philips, porque son as que coñezo, pero as de marcas coñecidas, porque só hai moita chinada, no sentido que hai chinas moi boas, que duran como as daqui, hai chinas moi regulares e chinas moi malas. As chinas moi malas son moi baratas, pero non duran. De feito, se nos supermercados comprastes algunha vez algunha bombilla desas de LED, se din que tarda 30 e pico mil encendidos, pois sabedes que é todo mentira. Por tanto, bombillas a 12 anos. Por qué? As bombillas normalmente estas duran 15 anos. Normalmente duran 15 anos. E a 12 anos, pois teñenas que poñer das boas, pero é que se funda algunha teñena que poñer. Por tanto, non vai haber problema ningún para que funcionen, para que as bombillas as que poñan a 12 anos. A seguinte empresa que veña, cando se acabe o contrato... Como era da segunda intervención? Cando saca, termino, Paco, é a inversión máis importante que vamos meter no Concello neste mandato, non? Pero xa o bendiches de carallo, joder, Dios mío. Ben, as bombillas a 12 anos teñen que ir a 12 anos porque é vida media. Outra empresa que veña ten que poñer as bombillas novas. Teresa, termino, un aniño máis ou menos. Un aniño, eu calculo que un aniño estará pagando energía a empresa. Un aniño desde hoxe. Porque cando chega a empresa, ten para meterse no tema, pois, imagínate, pois, un ano. Pero o de enerxía é dos primeiros que vai meter porque lei tamén aforran cartos, que eles teñen energía moito máis barata que a nos. Entón eu calculo que un aniño máis ou menos. Vamos a votalo. Damos un segundo que Paco debe ir ao baño. Votámoslo. Vótase a favor, o PSOE, o PP, o Bloque e o Compromiso. Apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Imos co punto 11. Modificación do Regulamento de Participación Cidadá nas parroquias do Concello de Lalín. Ben, como o pleno está indo moi ben, o señor Vilariño, o señor Pepe Primo e o señor Cuña, e quen interveña do PSOE, eu sei que aquí vanse calentar os ánimos, eu pido paz e tranquilidade. E será o que Dios queira. Ben, vamos con este punto. Ten a palabra José Cuñarro Torres. Perdón, activa que che dei eu dúas veces. Activo, aí está. Bueno, boas de novo outra vez. Nada, pois traemos aquí a modificación do Regulamento de Participación Cidadá nas parroquias, que é a elección de pedáneos, porque nos pasados días, debido a vendo como estaba evolucionando esta pandemia, que vemos que cada vez, por desgraza, para o noso Concello vai un pouquiño peor, pois comprendemos entre o grupo de goberno que era a mellor aparcar para esta legislatura o tema de elección de pedáneos. E isto, como ben sabedes, tuvemos unha reunión a finales de 2019, tanto eu como os demais grupos, os voceiros dos demais grupos, para cambiar algunhas cousas que pouco cambiamos no tema do reglamento, algunhas cousas que chegamos a consenso, que teño que agradecer a postura dos grupos da oposición, chegamos a consenso e vamos a levar a cabo. Como pode saber o secretario, que realmente nós íbamos a empezar que a elección dos pedáneos no mes de abril aproximadamente do ano 20. Nese momento, sabedes o que pasou debido a que non ten nada que ver co funcionamento de ningún concello, nin dos concelleiros, tanto do goberno como da oposición, creo. Entón, pois, rebentou o tema este da pandemia, e no cal que pouco a pouco fomos agotando prazo para celebralas, e aparte hai que decir que sí que é certo como unhas eleccións autonómicas
tanto en Galicia como en Cataluña, como os vai haber en Madrid. Pero ustedes ben saben, ustedes foron os primeiros que fixeron este tipo de eleccións e ben saben que realmente eso dura un día. Cales as eleccións dos pedaños dura durante 3 meses casi, ou ao mellor 3 meses, máis ou menos. Aparte, hai outra cousa que é que temos na casa o persoal que temos para facer as eleccións. Entonces, pois, falando tanto con Secretaría como realmente entre os concelleiros, pois vimos oportuno que ao mellor, aparte, algún pedáneo que sea elixido ao mellor hasta setembro, entre vacacións de por xa unha cousa e outra, pois é o tema que temos ahora mesmo da pandemia, pois non podemos chegar a empezalas hasta o mes de setembro. Entonces, empezando en setembro, o último pedáneo pode ser elexido no mes de novembro ou decembro, no cal lle queda ano e pico para formar parte do seu mandato como pedáneo ou pedánea da súa parroquia. No cal, para nós, é unha parte importante de que ese pedáneo ou esa pedánea que sea elexido, eu creo que somos todos legítimos, que temos que darlle un tempo de dación, un tempo na cal poida mirar polos intereses da parroquia e non nombralo a finales do 21, en maio do 23, pois que, desgraciadamente, tiña que cesar. É unha decisión que nós vemos desta maneira, no cal sí que van aí 2 puntos, que é, por se un pedaño, por mala sorte, que xa se marchou un, esperemos que non marche ningún máis, pois falece, pois entonces sí que haxe eleccións. Noutros casos, que algún pedaño, por motivos de saúde, por motivos persoais, que non queiran seguir, que nesas parroquias pois vanse a facer. Non é o mesmo facer, pois ao mellor 10 ou 15 parroquias, ou 4 ou 5, as que sexa, que facelos nas 52 parroquias. Parécenos que é unha medida bastante axeitada, debido aos tempos que corren. Eu creo que a xente que realmente se presenta a pedaño, que teña un tempo de duración de 4 anos. Nós o que dicimos é que no ano 23, tan pronto se fagan as eleccións, que realmente xa se empece o outro día a preparar todo para facer as eleccións dos pedaños. É o que queremos con 20. Nós estamos, desde o grupo de goberno, eu especialmente encantados con todos os pedaños que foron elegidos democráticamente, que están facendo un traballo nas parroquias impresionante, que nós, para nós, son homes e mulleres que traballan pola súa parroquia, que loitan todos os días para ter a comunicación entre o concello e os veciños, e que estamos encantados con todos, e que eu creo que ustedes teñen a maneira de velo diferente ao noso, que é legítimo, e nos parecenos que a mellor opción é aprazalas, e por iso teremos esta modificación do reglamento. En esta primeira intervención non vou dicir nada máis. Moitas gracias, Pepe. Vamos, turnos de palabra para os distintos grupos. Paco Vilariño ten a palabra. Sí, aquí vai cambiar o tono do pleno. A ver, eu creo que non se pode ser máis hipócrita como está sendo este goberno neste tema. É imposible ter máis cara dura para plantexar este tema nos termos que estades plantexando. Mirade, decida a verdade. Eu, o único que vos vou achacar aquí é que mentides descaradamente. Vos en ningún momento tivéchedes, como nunca tivéchedes ao longo da vosa historia, sodes herdeiros da propia vosa historia, ningunha intención, desde logo, de que se celebraran eleccións a alcaldes de barrio. Era algo que, obviamente, nunca se fixo nos anteriores anos dos vosos gobernos e que tivo que chegar un novo goberno que, precisamente, un dos puntos de unión e clave dese novo goberno era, desde logo, democratizar o noso rural e que fosen os veciños quen puderan escoller os seus representantes. Eu, antes de seguir con isto, porque xa sei por onde van ir algúns argumentos, desde o BNG en ningún momento se cuestionan os alcaldes de barrio que hai agora mesmo. En ningún momento. É que o único que facemos é alabanzas a eles, porque que se estén comendo moitos deles o marrón de seguir con un traballo para o que non foron eleitos, porque o seu compromiso era, desde logo, do anterior mandato, e que sigan ainda facendo o seu traballo, pois, desde logo, é para parabenizalos e non para criticalos. Digo xa isto para que quede claro. E porque tamén a veces parece que non queda claro, estes alcaldes de barrio son elegidos democráticamente por primeira vez na historia do noso concello. Por tanto, os alcaldes de barrio que temos agora, a diferencia dos que había antes con vos,
pois evidentemente teñen esa legitimidade que escolleron os seus veciños. E mirade, vos decid a verdade, que non os queredes, non é o vosso modelo, que a xente participe. Iso é a verdade. Pero queredes escondervos detrás dunha pandemia. Pero estades de broma. Pero é que aquí alguén vos vai creer que non houve momentos en termos sanitarios para celebrar eleccións alcalde de barrio. Pero vamos a ver. Pero é que compara... Bueno, claro, as eleccións na pandemia son boas se as convoca o Partido Popular e se non son malas, se non son épocas de eleccións. Pero é que aquí vivimos unhas eleccións en plena pandemia, ni máis ni menos da Xunta. E esas eleccións, señor concelleiro, home, creo que estivo bastante desafortunado. A duración delas é infinitamente máis, moitísimas máis horas ao longo de todo un día que as que se producen para o alcalde de barrio. É máis que evidente, e así na moción que nos presentamos en xaneiro deste ano, porque xa tiñamos clarísimo cal era a súa posición, dicíamos, cando nos as celebramos, obviamente, sin ser época de pandemia, pois en función da parroquia, pois obviamente tiñan unha duración maior ou menor, vale? Pero unha media de 2 horas, vale? En función da parroquia que fora. E por eso agora pedíamos que tiveran unha duración maior para que, desde logo, evitar aglomeracións nos locais sociais. E iso, vamos, ninguén se cree no mundo que iso é o impedimento. Pero fíxense vostedes, estamos falando, mira se é ridículo, que podemos chegar, bueno, nos casos máis optimistas, non? A inmunidade de rebaño, pois a finais de agosto. Pero é que non imos ser así. Xa si queremos ser garantistas, poñámosla a final do ano que estamos. Pero é que vostedes nin con eso. Vostedes, sabendo que non vai ser un problema desta pandemia, xa están no acordo adoptando que nin para o 2022 vai haber eleccións alcalde de barrio e tampouco para o 23. Entón, como? É que o acordo de vostedes, é que yo vou ler literalmente así. Debido á situación sanitaria actual derivada da pandemia provocada polo COVID-19, durante os anos 2021 e 2022 non se celebrarán os procesos electorais regulados no presente regulamento. Vostedes son apocalipse, porque están dicindo que esta pandemia vai evitar que, desde logo, se poda celebrar algún tipo de eleccións tan controladas como esta ou que chega a normalidade á nosa sociedade. Pero non só contentos con iso, siguen. Ditos procesos reanudaránse tras a constitución da nova corporación municipal que se irá elexida nos vindeiros comicios que se celebrarán no ano 2023. Home, mire vostede, é que depois das eleccións municipais, eu agardo que vostede sea unha oposición e, obviamente, o novo goberno os celebre. Claro, pero es que xa arrogarse que a van celebrar a partir de outras novas eleccións, pois, home, mire, non teñan tanta prepotencia en situarse xa nesa tesitura. E, mire, vostede é víctima das súas palabras. Estou falando da moción que o BNG presentou o 29 de xaneiro deste mesmo ano, onde vostede, moi simpáticamente, non vou entrar aí, e o guardo para a segunda intervención, dixo moitas cousas, pero literalmente dixo isto. Porque, ademais, é unha cuestión, e que ainda por encima nos fixeron perder tempo con distintas reunións, mentindo, e vostedes dicindo que sí que se iban celebrar cando se deran a situación adecuada en termos sanitarios para facelo. E vostedes collen, e nesa acta, se recollido na acta, e as bases de modificación do regulamento de pedáneos onde nos reunimos. Eu quero que nos sentamos alá a finais dos anos 2019, máis ou menos. En todo momento se dixo que se iba a facer eso. Palabras textuais de vostede. E continúa vostede. Tan pronto se poida levantar, pola pandemia, imos celebrar as eleccións. Isto fai 2, 3 meses que vostede o dixo. Estaba mentindo ou é que a pandemia hai novos datos que descoñecemos e que vai durar este ano, que vai durar para o ano que ven e po seguinte máis. Pregunto, porque que igual o Concello de Larín está abocado a que non haxa democracia no rural debido a eso. E continúa vostede no seu segundo turno. Nós, tan pronto se podan facer as eleccións, tranquilo, que imos facer. Hombre, e como me quedei de tranquilo coas súas palabras, tan tranquilo que 2 meses despois minte descaradamente. Ademais, sigue vostede, adianto outra cousa.
sentaréme con vostedes antes para acordar cando vamos empezar a facelas, non? Eu non teño ningún problema. Caramba, se o ten. Vostede sabía, naquela discusión, que mentía descaradamente, que non as querían facer. E o alcalde, tamén, nesa mesma sesión, na súa intervención, di textualmente, a ver, nós imos facer eleccións a pedaño, xa o acordamos, imos a facer e punto. Pero isto é un debate a raíz dunha moción do BNG que presentamos onde pedíamos que se celebraran as eleccións do 29 de xaneiro do presente ano e onde vostedes 2 meses despois se retratan. Mire, é unha cuestión de modelos. É unha cuestión exclusivamente de modelos, que quen cree nun modelo participativo e quen lle molesta ese modelo participativo. Pero digan, nós non creemos nesa figura, pois é moi respetable, pero non digan e non se sitúen detrás, con un exercicio de cobardía terrible, dunha pandemia, porque sabemos que aquí, claro, porque ademais di vostede, homens, que novos alcaldes de barrio non van a estar un ano e medio. Pero hai algo que lles impida eso, ou vostede, cando foi pedáneo, tivo algunha formación antes para ser. Eu entendo que non. Vivimos nunha situación extraordinaria e aquí os prazos son extraordinarios. E por eso, insisto, que igual que vostede tivo opción a presentarse a ser pedáneo na súa parroquia, eu supoño que se sonroxará un mínimo ou negarlle vostedes a mesma posibilidade ao resto de veciños do noso rural. Nós, como goberno, sí que lle dimos esa opción aos veciños que vostedes ya están negando. Pero é curioso que quen participou diso, e ben participado, nada que dicir, sexa quen defenda negarlle esa posibilidade. Por tanto, mire, para nós é unha auténtica tristeza o que está dicindo. Incluso asume e o argumenta con que durarían 3 meses e temos pouco persoal. Bueno, pero mire vostede que menudo argumento tan triste o que vostede está aportando, non? Non poden, insisto, parapetarse detrás dunha pandemia para evitar dicirlle a verdade aos nosos veciños. E a verdade é que vostedes nunca as quixeron facer, o tiñan clarísimo, primeiro non decían si, non, despois que sí, vostedes, e agora, bueno, pois atreveron a decir que non as iba a haber, pero non polo verdadeiro motivo, porque, insisto, ninguén no mundo se pode creer que non se vayan dar as condicións en termos de pandemia para celebrar estas eleccións. E, insisto, vostedes volven a situarnos ao Concello de Lalín os logros do anterior goberno en termos de participación, en termos de democracia, pois nos volven a dar pasos para atrás, que eu pensei que había decisións políticas que non se atreverían a facer vostedes todo o que lles sona anterior goberno, intentan facelo desaparecer, e isto é outro dos casos, pero de verdade lle digo que pensei que isto sí que ao principio, depois xa vin clarísimamente, como é obvio, nas iniciativas que o BNG presentou a este respecto, e pouco tempo tardou en darnos a razón, era obvio que vostedes en ningún momento querían que os veciños se pronunciaran a este respecto e que poderan escoller os seus representantes. Moitas gracias, Paco. Quen vai por turno do PSOE? Román Santalla. Ten a palabra Román Santalla. Activa o micrófono, por favor. Román, dalle ahora, xa está. Ahora non está, sí. Sí. Bueno, pois, oye, seguindo mantendo o tono, penso que sereno que temos, eu creo que as cousas que a verdade que temos que dicilas ca contundencia que merece un tema destes. Estamos falando de democracia, e cando falamos de democracia, que estou seguro que os 21 concelleiros e concelleiras que estamos aquí é o mellor sistema que nos representa, porque nos dá esa capacidade de elegir a quen queremos que nos represente, e, polo tanto, eu non quixera que para o mundo rural, que sempre vamos detrás en casi todo, e agora que queremos dar ese paso de xigante a cadar igualdade de oportunidades, tanto na tecnoloxía como na fenda digital, pero seguimos estando atrás
en moitas cousas. Seguimos estando atrás no aspecto sanitario, seguimos estando atrás incluso, e isto quero ser moi prudente no que digo, pero mellor incluso no propio ensino pues, temos menos oportunidades que nas zonas urbanas. Eu creo, señor Crespo, que pode estar usted aconsellado polo concelleiro, pero este é un tema que, cando menos, necesita pensarse. Porque fomos avanzando cos cambios que vostede lle quixo introducir ao regulamento do ano 2015, que eu creo que senta un moi bon precedente, que, por certo, ainda que eu sepa, non está cambiado ese regulamento, co cual habría que cumplir. Pero eu creo que fomos acabando unhas posicións de consenso importantes que só nos cambiou, desde logo, a pandemia. Eso non cabe a menor dúbida que foi así, e todo no seu momento, pois eu creo que era aconsellable parar o proceso. Pero non ten nada que ver a excusa que agora nos puxo o señor concelleiro, que a pandemia era o motivo fundamental para que non houbera eleccións nos próximos meses. Pero dicíalle ao principio que eu penso que o Concello de Lalín quedou un paso importante en democratizar o rural, en democratizar as súas e os seus representantes, que foi un proceso, ademais, que en canto a democracia participativa, tanto da xente que participou na elección dos pedaños ou das pedañas, como nos candidatos e candidatas a representar a súa veciñanza, eu creo que foi un proceso exemplar. E, señor Crespo, vostede máis eu ainda falamos outro día, xa por a nosa edad, temos tamén que medir algunhas cousas. E unha das cousas, eu lle podo asegurar, que na democracia nós temos que sempre buscar avances, pero non voltas atrás. Eu penso que vostede comparte comigo esa teoría, vostede foille moi ben a democracia, afortunadamente creo que nos foi a todos extraordinariamente ben, eu vou defender con uñas e dentes, se fixera falta, máis alá incluso, e, polo tanto, eu creo que nese proceso non podemos dar marcha atrás, máis alá fixes usted ben do fondo da cuestión, que é un fondo que ten moita importancia. Pero sí que non podemos dar marcha atrás en este tema. E despois do consenso que acabamos, que eu creo que foi importante, estaba aquí vendo unha proposta do Partido Socialista do ano 20 de xaneiro do ano 20 que se avanzou en unha negociación que tivemos conxuntamente e consensuamos as formas e algúns aspectos que nos quedaban por aí pendientes, que consensuamos todos os grupos da oposición, pois quedarnos agora en eso. Penso que é un erro e, ademais, como eu dicía, vai contra o rural, vai contra a democracia no rural, e sin que se me olvide, quero ter tamén unhas palabras de consideración e de moito apoio e de moito apego para as pedañas e os pedaños que están agora mesmo en vigor, porque están traballando moito todos eles, están o facendo ben, pero iso non quita que nós non sigamos co procedimento democrático que se marcou no ano 2015. E senón, en todo caso, pois habería que, non sei, de algún xeito que rexeitar ese regulamento que hai do ano 2015. Non o estou dicindo, non me interpreten mal, por favor, que non estou pedindo baixo ningún concepto, eso, digo que o hai e debera cumplirse. Eu termino, creo que isto non ten, para min, para o noso grupo, ten o aspecto fundamental que é a representación, a liberdade e a democracia do mundo rural que ten direito e deber a facelo. Os pedaños deron exemplo, os pedaños e as pedañas deron exemplo de traballo estes tempos atrás. Seguro que o pode dicir o señor Xosé Cuñarro, que cando teñen un problema na súa parroquia, o trasladan a nós, ao noso grupo, están nos trasladando, pois, lóxicamente, os problemas que teñen nas súas parroquias, porque é lóxico, hoxe o mundo tamén cambiou, antes o PP era dueña absoluto do mundo, hoxe todos participamos de algún xeito en representar a
nosa veciñanza tanto das zonas urbanas como das zonas rurales e, polo tanto, cando hai problemas, os pedaños e as pedañas e as asociacións de veciños recurren a nós. Estaría moi mal visto, encanta a xustificación, termino, xa o digo, encanta a xustificación que di señor Cuñarro, é dicir, impedir a democracia nas nosas parroquias e estar falando ao mesmo tempo de que queremos facer macro feiras ou macro festas. Como mínimo, seamos prudentes tamén nos dous aspectos, porque se usted me pide a min cal é a súa opinión, macro festas ou democracia no rural, eu vou dicir, nós queremos democracia no rural. Bien, turno para compromiso. Quen vai falar? Rafa, te a palabra. Dalle o micro, por favor. Ahora. Moitas gracias. Bueno, hoxe está sendo un día duro para o señor Cuñarro, tampouco nos imos cebar, ademais de asumir o que acaba de decir os nosos voceiros do PSDG do BNG. A mí hai varias cosas que me gustaría saber, señor Cuñarro. Digo por unha cuestión de formalismo, eu non sei se se lle comunicou a min algún alcaldesa en concreto de barrio, díxome que ao principio do mandato, como é preceptivo, que se lles comunicou que cesaban as súas funcións. Non sei se isto é, se me pode confirmar agora con un xesto, agradezco. Non me quere confirmar. Vale. Non sei se están, desde un punto de vista legal, en este momento no exercicio das súas funcións ou como é a súa situación legal. A mí o que me comunicaron, algunha, é que se lles comunicou o seu cese como se fai ao remate de cada mandato. Despois, señor Cuñarro, o que non é serio, unha vez máis, en menudo día leva a vostede, é que se chegamos a un acordo na xunta de voceiros sobre un regulamento, o que non é serio que nos teñamos que enterar pola prensa de que vostedes traen a pleno esta modificación do acordado. Iso é o que non é serio, porque por esa regla de 3, diríxome directamente ao señor Crespo, vamos a empezar, porque xa teño falado con algún compañero da oposición, a non ir a xuntas de voceiros. É dicir, se chegamos a un acordo ali, o lóxico é que non o filtren vostedes á prensa, por certo, deixando caer que vostedes non foran, cando nós non tiñamos nin esa información. Seguro que nos breves habituais que nos dedica a prensa escrita a oposición isto non vai ser recollido. Pero o que sí que lle digo é que non é serio. Tamén lle digo que posiblemente ou probablemente, esas teorías que había en economía política en segundo de carreira. Mire, con toda probabilidade vostede non sería alcalde de barrio de votos se non houvese un proceso democrático aberto. Isto habería moitas posibilidades. Se fose co dedo designador habitual que durante décadas, incluído na época de Xosé Cuíña, se designaba directamente os alcaldes de barrio, pois, hombre, vostede ao mellor tiña menos posibilidades. Nunca se sabe porque eu no persoal, cara a vostede, só teño boas palabras. Entón, pois, nunca sabe, ainda que vostede, ao mellor tiña máis dificultades para intentar facer, como intentou facer, oposición dende a alcaldía de barrio ao anterior goberno. Como fixo con algún tema moi concreto, que se quere lembrollo, cando ensinaba incluso o carné do Partido Popular, en algunha reunión. Sabe perfectamente do que lle fala. E despois decir, sí, sabes que non minto. Pasa que é privado, non vou decir, pero sabes que non minto, vale, en algún autobús. Despois tamén decirlle, señor Cuñarro, que é evidente, é máis que evidente, que a vostedes a democracia, pero xa polo concepto da súa formación, da súa trayectoria, a democracia rural non é algo que lles guste especialmente. Gustanlle ter os veciños tranquilos, se algún se altera, mandarlle algunha mensaxe, dicirlle que, hombre, que isto temos que falar, pero que non te alteres, que non discrepes, este tipo de cousas que están dicindo. E dixolle moi ben o señor Vilariño, cando o BNG presentou esta moción, vostede asegurou que iba a haber este tipo de eleccións. Supoño que non o negará. Eu do mal da cereixa non lle vou falar, pero falolle de Orwell en 1974, que di que cando o líder di que algo non aconteceu, pois non aconteceu. É capaz de dicir vostede o mellor eso, non? Pero, bueno, digamos que xogamos en ligas diferentes en conceptos democráticos, sen dúbida. E eu o que lles digo é que se de min depende, que nunca se sabe, no ano 23, tan pronto accedamos ao goberno outros, se accedemos, se así o decide o povo de Lalín,
Antes de Nadal estarán escollidos os alcaldes e alcaldesas de barrio ou os pedáneos e pedáneas. Poñámoslle a terminoloxía que consideremos. Porque mentres fan eventos dos que presumen, eso absolutamente normal e lógico, como as aldeas de Nadal, nas que hai aglomeracións evidentes, néganlle aos veciños do rural a democracia. E isto, un sistema democrático, o que está demostrando é que hai evidentes eivas por parte de gobernantes, ou mellor, políticamente mediocres, que non están á altura do que demanda o seu povo. Nesta primeira intervención nada máis, agradecéndolles, eso sí, que me aclaren se é certo ou non o que me comunican que foron cesados nas súas funcións, digo, cumplindo a legalidade, non lle estou botando en cara eso. Editor. Moitas gracias. Ten a palabra José Cuñarro. Activa o micrófono aí. Bueno, vamos a ver, aquí o que quero facer algo de hincapé é que interés teñen vostedes un interés grandísimo en cambiar os pedáneos que foron elegidos democráticamente e polo que cando foron vostedes quen estaban cando se elixiron, vale. Outra cousa, que falan de que traballan os pedáneos, por deixenos traballar, deixenos tranquilos. Nós temos a nosa maneira de velo, no cal parece-nos lógico que se unha persona estuvo 4 anos, o normal é que sigan a persona que se elixa que siga 4 anos. E se en algún momento, algún pedáneo, como ben din ustedes que non queren seguir ou que dan a entender, pois non hai ningún problema, nos vamos convocar as eleccións. E no outro lado, pois que sigan os que están, que creo que están bastante contentos, tanto eles traballando como a parroquia na que lle toca estar. Vamos a ver, aquí trátanos de mentirosos, trátanos de 50.000 historias. A ver, vamos a ver, nós, o goberno, por así dicilo, tamén contaba de facer a Feira do Cocido o 16 de maio, non pode ser, temos que cambiála. É dicir, eu creo que iso non é, como din vostedes, que somos mentirosos, ni moito menos. A parte é outra cousa. Que é dicir, eu no seu momento sí que dixen en enero que íbamos a facer as eleccións de pedáneos, pero cambiou totalmente desde enero a hora, porque estades vendo que aunque hai vacina, hai o que están desde o medio facendo todo o posible para que se poida facer eventos, pois ben vedes como está. A parte é outra cousa. Eu entendo que vostedes, pois que non sei, que pensen que nós non somos demócratas cando collemos eso que me digan a dedo, señor Cuíña, cando nós non puñamos a nadie a dedo, están os pedáneos que estaban postos, a nadie se puxa a dedo, nin queremos poñer ninguna parroquia outro a dedo, non se extraña, é dicir, usted sabe como realmente funcionaban vostedes e agora a mellor pois non se funcionase cos pedáneos, é dicir, agora que me diga que eu fui un pedáneo elixido, pois claro que fui un pedáneo elixido como os outros. Que a dedo non iba a ser? Bueno, pois ao mellor non, ao mellor era sorte para vostede que eu non fora, eu que sei, que quere que lle diga. A parte, outra cousa que lle quero dicir, que neste tema, que está hoxe, pois eu acoller un pouco comigo, eu entendo que vostede máis eu, pois ao mellor pensamos diferente, estamos no dereito de pensar totalmente diferente, é un tema democrático, e no cal que tamén me di que hoxe, que despois o señor Crespo que me vai a botar a bronco, non sei que, mire, vostede o que ten que facer, e vou dar un consello, no personal, perdone, vostede encarrile o seu galiñeiro que lle chega ben. Noutros xa temos que nos encarrile. A parte é outra cousa. Vostede non foi capaz de deixar os mesmos concelleiros que empezou, porque se marcharon. Pero xero que non vai ter ese problema, menos comigo. Xo lle vou deixar claro. É dicir, se vostede non nos dou un carrilado, usted algo faría mal. É dicir, en todos os equipos hai ás veces discrepancias, uns pensamos normalmente, este é un goberno que está unido, un goberno que pensa igual, un goberno que pensa na LIN e un goberno que pensa nos veciños e nas veciñas. Vostedes xa sei que está doído, e ustedes están doídos porque realmente pensaron que nós íbamos a meter o cuchillo a todos os pedáneos. Algúns foron na súa lista. E están connosco encantados e nós con eles, porque nós o que lle pedimos é que defendan a parroquia. Cando chega o momento que tiña que defender alguén desa parroquia ao Partido Popular, xa se encargaremos de ser quen sea, e se non é o pedaño será outro. E vostedes están doídos, porque levamos isto con mau totalmente esquerda. Están doídos, eu entendo, vostedes non foron capaces, vostedes viñeron a polos pedaños de primeiro momento, se non pensábamos igual que a vostedes. Mandábanos mensaxes que, señor Cuíña, eu se quer enseño algunha mensaxe que teño guardada que usted que me mandaba a min. Eu se quer enseño e facémolas públicas, a ver quen sale peor parado. É dicir, eu por hora ainda non me tengo que esconder en ningún sitio, entende? Eu non me tengo que esconder, e que diga non sei que o carnet do PP, eu teño o carnet do PP como tiño vostede, se quer enseño unha copia do seu carnet do PP. Ou agora é que, vale, eu se quer enseño unha copia do seu carnet do PP tamén, se quere ver enseño xa. Tamén a tuvo, e non será ningún delito, é dicir, aquí parece que ser do PP que hai un delito. Eu non enseñei o carnet do PP, non sei, vostede
E outra cousa, aquí desde o grupo de goberno, a ningún pedáneo se mandou un ceso oficial, eu creo que está mal informado. Creo que está mal informado. Pero, bueno, se vostede o di, pois terá as súas razóns. E non teño máis nada que decir. Moitas gracias. Bueno, sí, o que quero dicir é unha cousa, que isto, como vostedes ven, vostedes poden pensar diferente. E nos pensar de outra maneira. Nos pensamos que o mellor, neste momento, para os nosos veciños e veciños do rural, é facer obras, actuacións e conservar os pedanos que hai. O que non queira seguir e queira dimitir, non temos ningún problema nesa porra que vai haber eleccións. E non vamos nombrar nadie a dedo, nin vamos facer ningún tipo de consideración hacia os pedanos que hai. É outra cousa. Eu pídolle que deixen traballar os pedaños, que están facendo unha boa labor, e que neste momento creo que debíamos estar todos unidos para que os pedaños traballaran e estaran ao lado dos veciños. Eu creo que é lógico e democrático que nós teñamos unha maneira de pensar e vostedes outras. Aquí, nós, por sorte para nós e por gracia para vós, nós temos 11 votos e vostedes teñen 10. Nada máis. Moitas gracias, señor José Cuñar. Ten a palabra o concelleiro do Benega. Aquí o micrófono, por favor, ahora. Eu hoxe podía ter unha intervención no sentido que o señor Cuñar tivo no mes de xaneiro. Creo que sería bastante elevada a tela e, como dier, pasarlle o coitelo, como ele expresou. En primeiro lugar, pídolle, eu digo, para non ter ese debate, que retire esa expresión de que nos lle quixemos pasar o cuchillo a todos os pedaños. Me parece unha auténtica salvaxeada que un membro do goberno poda dicir iso. Unha auténtica salvaxeada. Por tanto, pídolle que retire. Pídolle que retire. Porque se alguén está orgulloso de que aquí haxe alcaldes de barrio, somos os que formamos parte do anterior goberno. Porque o Xosai foi por unha decisión política dos que conformábamos o anterior goberno. E vostede foi alcalde de barrio, con todos os méritos, faltaría máis, eu, vamos, en un momento eu vou cuestionar iso, porque o anterior goberno quixo darlle voz aos veciños e que os veciños escolleran entre os que se presentaban. É así. Efectivamente, vostede fai un acto, claro, tamén o resume na súa última frase, non que é, claro, isto é así, nós temos 11 votos e vostedes 10. Claro, efectivamente, é a forma que vostedes teñen de exercer o goberno, de exercer o poder. E en ningún momento, desde o BNG, escoitou que nós dixéramos que vostedes non son demócratas. En ningún momento, eu non creo que vostedes non sexan demócratas, para nada. Ora, eu creo que vostedes van ao límite, que a participación non lles gusta absolutamente nada. Eso sí que o creo. E que están obsesionados, desde logo, en non empechar canles de participación e, insisto, todo o que sexa do anterior goberno, dilapidalo sin importarlle se é interesante ou é de interés xeral para os veciños de Lalín. Claro, pois que ademais me resulta cómico, porque, claro, é que, de verdade, estou intentando ser constructivo porque, pero por outro lado, admito, digo, e por que vai ser? Pero vou non ser. Porque, claro, máis é que vostede di, é como a feira do cocido, tiñamos acordado facer a feira do cocido e non a vamos facer, claro, polo tema da pandemia. Entón, supoño que no próximo pleno virá unha proposta onde vostedes anuncian que para o ano e para o seguinte máis, e hasta despois das eleccións non vai volver a haber feira do cocido en Lalín. Non, supoño que iso é a proposta que no vindeiro pleno virá, porque en termos de pandemia a ninguén se lle ocurrirá en Lalín facer unha feira do cocido, o sea, imaginádevos, por como vos decides que non se poden facer eleccións alcalde de barrio, bueno, xa non vos, claro, a ninguén dos que estamos aquí, se non se poden facer unhas eleccións alcalde de barrio nunha parroquia, xa non vos conto que é unha feira do cocido. Entón, eso é así. Claro, é que é tan ridículo o argumento que intentades traer a este pleno que insultar a inteligencia dos que formamos parte del. Decide, mirad, a mí non me gusta isto. E, desde logo, non vos parapetedes, porque eu xa vos coñezo, claro, en que non os alcaldes de barrio que hai son estupendos. Mire usted, pero es que alguén dixo o contrario. Es que eu na miña primeira intervención lle fixen ese recoñecemento. Primeiro, porque son alcaldes de barrio gracias a nós. Punto 1. E segundo,
Carai si teñen mérito, porque eles se presentaron para un mandato e están chupándose dous nos peores momentos. Quen dubida do mérito deses? Absolutamente ninguén. Pero claro, isto é como se o mesmo, cando cheguen as próximas eleccións, que claro, non depende de vostedes, pero o mesmo argumento que se vostedes, se dependera, pois non convocan eleccións municipais. E para que? Siguen outros 4 anos, verdad? Total, para que? É todo tan ridículo. Eu de verdade, eu que vostede, é que, de verdade, que me pida disculpas, diga, mira, pois vos tomamos o pelo, tivemos unha reunión con vos e chegamos a acordos para tomarvos o pelo. No mes de xaneiro, que fun un campeón, insisto, eu sí que non quero pasar coitelo, que se sería doado, fun de campeón e 2 meses despois me ven de volta. Claro, pois mentín. Pois bueno, usted, porque en termos de pandemia, ninguén dubida que a saída mesma está moito máis perto agora que fai 2 meses, que cando vostedes aseguraban unha iniciativa do BNG, que iba a haber, que non se preocupara o señor Vilariño, que mal pensado, que non sei que, non sei canto, que claro que iba a haber como non iba a haber. Vostedes eso, vamos, e punto, e punto. Pois resulta que non, e resulta que o máis triste, claro, é que se amparan na pandemia, pero é que é terrible. É que vostedes a pandemia lles vale absolutamente para todo, para pasarse todo polo forro, para non facer nada, para, calquer trámite. A pandemia para vostedes, lonxe de ser algo que desde logo lles impide na súa xestión, é a maravilla na que lles justifican absolutamente calquer cousa que queiran facer. Entón, home, por favor, non demos pasos atrás. E o debate non é se esta xente está facendo ou non. É que isto é como se houbera unhas eleccións municipais e dis, pero para que vamos facer eleccións? Se este goberno xa o está facendo ben. Para que vamos facer eleccións? Que tontería, non? Pois isto é exactamente o mesmo. É darlle a xente que, claro, que non vai haber feira do Occidente. Aquí en Lalín, desde logo, vai ser o epicentro da pandemia eterna, que nunca se van dar condicións hasta as próximas eleccións municipais e que vostedes por iso non fan a calle de barrio. Mire, non hai quen lle crea iso. Vostedes, podían ser valientes e dicir, nós non queremos na participación, non queremos nesa figura e punto. Pero, evidentemente, a súa argumentación é toda unha tristeza e, desde logo, o digo sinceramente, e efectivamente, a non nos doeu, porque eu creo que o que hai de fondo tamén de vostedes é non vamos coller 2 funcionarios e telos por aí 3 meses, como vostede dixo, 2 horas ao día, vamos, facendo eleccións. Hai pouco persoal. Pois efectivamente, para vostedes é unha prioridade. Nós non nos doía en absoluto poñer os medios para que iso se fixera. Terá que haber un cambio, veamos que evidente dentro de 2 anos, para que se volvan a celebrar e que os veciños escollan os seus representantes, pero de verdade o digo, en termos políticos para nós é máis que evidente que podemos hasta valorar e dicir que torpes son, que ben nos ven que non haxa eleccións alcalde de barrio. Pois sí, podemos hasta valorar eso. Pero eu digo sinceramente a vostedes, non a vostede, porque evidentemente esta decisión é do seu grupo, que hoxe é esta aprobación deste punto é unha auténtica tristeza para o que é a democracia, para o que é a participación e para o que é o noso rural. É volver atrás a puntos que nós de verdade pensamos que gobernar a quen gobernara xa non tiñan retorno no tempo. Pero vemos que desde logo sí. Moitas gracias, señor Vilariño. Santalla, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Eu quería empezar facéndolle 2 matizacións ao señor Cuñarro, se mo permite. Eu agradeceríalle moito que vostede tuvera má esquerda para o tema dos pedaños. Como dixo vostede, non estou dicindo eu que ten má esquerda. Eu creo que, non sei se a ten ou non sei, pero eu creo que máis ben usted utiliza máis a mão direita e a ideoloxía da direita, en este caso, para impedir a democracia no noso rural que a mão esquerda. Pero, bueno, benvido, sempre que o tema viña por aí, xa lle digo, para min, desde logo, será unha alegría incluso personal. E no aspecto
de seguir falando de democracia, ben é verdad que vostedes, e particularmente o señor Crespo, pois están como unxidos por bueno, pois por algo que non sei como lle podía, como non tampouco son por demasiado religioso, eu non sei expresar ben o que quero dicir. Pero, mire, ganar con un 42,2% dos votos, como ganou o señor Crespo, eu creo que na línea eso, mentre nós vivamos, ao mellor non se volve a repetir. Que lle quero dicir con eso? Que ustedes representan a maioría democráticamente, así está son as leis do noso país. Pero nós representamos a maioría dos ciudadanos. Ustedes representan a 5.512 e nós representamos votantes e nós representamos a oposición aquí no seu conxunto, que están neste pleno, representamos en torno a 6.100. É dicir, como mínimo, señor Cuñarro, as cousas andan aí, pero, bueno, a nosa Constitución e o reglamento que temos de votación, a lei DON, pois, doulle ventaxa. Xa digo, e estou seguro que o señor Crespo comparte comigo, que non se vai volver a dar en Lalín unha situación que con 42,20% pois haxa unha maioría absoluta. Pero, mire, señor Cuñarro, vostede, que hoxe ten, e eu lle reconozco, no Concello de Lalín, un posto de envergadura na política, posiblemente, despois do señor Crespo, este vostede con unha aspiración lexítima a suceder ao señor Crespo. Mañán, seguramente, cando escriba nas súas memorias, aspirará a ser alcalde, dirá: todo empezou porque o sistema, o goberno democrático, presidido por o señor Cuíña, fixo eleccións no campo, que eu non tiña pensado para nada meterme en política, pero foi a miña oportunidade, elixirme pedaño, e despois, pois, conseguí, incluso loitei para ser alcalde de Lalín. Pode pasar. Seguramente vostede o pensou algunha vez, e pode pasar. Pero para iso tamén non se pode levar ningún lastre en aspectos democráticos, porque vostede tamén, cando chega ao rural, baste con que un lle diga: cando son as eleccións? Bueno, pois xa sería suficiente para poñelo a vostede nun breque. E como socialistas, ás veces, como a todo o mundo, nos equivocamos, pero normalmente non sempre argumentamos. Así nos enseñaron e así o seguimos facendo. Eu voulle plantexar a vostede dúas propostas. Co permiso do pleno, sei que poden caer mal, pero vou na facer, incluso co permiso dos meus compañeiros e compañeiras que non lle fixen este comentario. A primeira, lóxicamente, é que vostede retire a súa proposta e, como sempre, volvamos a sentarnos e digamos cando son as mellores fechas para facer as eleccións con todas as garantías, por suposto, tal como acordamos a última vez, que creo pensar que foi en febreiro do 2020. E se vostede non acepta esa proposta, que creo que é moi sensata, de verdade, señor Cuñarro, para salir ben deste pleno que está salindo ben, e para vostede está salindo moi ben, e para a veciñanza de Lalín está salindo moi ben, e hai que recoñecelo, por motivos que non me vou entrar ahora neles, pero que seguramente moito me van a entender e outro día explicarei de outra maneira. E iso é o máis importante. Pero a segunda proposta que lle vou a facer é que se vostedes non retiran esa proposta, entonces eu plantexaría sobre este tema, que é falar de democracia no rural, e a democracia como é o máis importante, é o povo, é o que máis manda, pois eu plantexaría un pleno extraordinario. Moitas gracias. Moitas gracias, Román. Turno para o señor Cuíña. Vou asumir as teses do meu amigo e voceiro do PSDG, señor Santalla. As monarquías francesas ao sucesor do rei chamábanlle Delfín. En galego é Golfiño. Voume dirixir ao Golfiño de Crespo.
neste caso o señor Cuñarro Torres. Mire, vou dicir unha cousa, señor Golfiño, en termos sucesorios. Hai unha cuestión que eu vou dicir moi claro. Eu non me vou meter no seu traballo no rural porque é máis ou menos discutible e, efectivamente, uns teremos unha opinión e outros terán outra. O que xe lle vou dicir é que o que evidencia pleno tras pleno é que vostede non ten nivel para participar en un pleno. Nivel argumental nin dialéctico. Isto non é ningún galiñeiro, é unha serie de cuestións que xa repiten xa demasiadas veces. Pode apuntar o señor secretario, o de galiñeiro, sen problema ningún. Eu creo que vostede non ten nivel para representar os veciños de Lalín en un pleno. Non digo que non teña nivel para facer o traballo no rural que está facendo. Son cousas absolutamente diferentes. Vostede desviou absolutamente a atención da cuestión que se está debatindo aquí porque evidentemente sabe que non lle interesa. Estou a falar de que se uns marcharan de Compromiso, mira, vostede a principio, bueno, vostede non estaba, ou estaba, polo menos non estaba de corpo presente, tan pronto se iniciou o anterior mandato, marcharon 5 concelleiros xa do Partido Popular. Quero yo lembrar, porque a memoria de pez de algúns parece que é moi curta. A min todo este tipo de cuestións dame exactamente igual que vostede intente desviar desta cuestión. Eu pido varias cousas. Que sexa un demócrata. Que sexa serio cando chega en reunións de voceiros a acordos coa oposición. Que non filtren á prensa cuestións que deberíamos saber antes os partidos políticos, porque a seriedade di que cando se chegan a acordos e logo preténdese cambiar algo, o mínimo é falalo antes con quen se chegou a acordos. Cousa que vostede non fixo, e que o sabemos todos. Que se non lle gusta a democracia no rural, eu considero que peor para vos. O que se lle digo é que a democracia acabará volvendo ao rural. A democracia electiva. Acabará volvendo do rural. E espero que non sexa da man de que nunca levou no seu programa electoral esta medida. Cuestión que eu no ano 15 Compromiso levamos no programa electoral. E que puxemos en marcha, porque tamén a levaron en outras ocasións tamén os compañeros do resto de partidos da oposición. E insisto, xa hai algún compañeiro máis que non fala habitualmente nos plenos despois de que ao principio o facía, porque seguramente lle dixeron que era mellor que estivese nos plenos calados. Vostede non ten nivel para eso. Insisto, distingo o que é o traballo do día a día no rural, que en eso non me quero meter. Eu pidolle respeto, señor Cuña. O señor... Eu pidolle respeto, por favor. Non estou falando da coitela. Eu pidolle respeto. A ver, calquera, mire, perdóname que interrompe, calquera dos 21 que estamos aquí, calquera, do primeiro hasta o último, temos nivel para estar neste pleno, porque nos puxo o povo. Nalgún sitio, poñen algún alcalde, que o mellor non sabe facelo con canuto, e poñen no posto está. E non pensen que me refiro a ninguén, Hai alcaldes e concelleiros que ao mellor son analfabetos funcionais. É que, se os puxo o povo, teñen nivel para estar no pleno, faltaría máis. Como non vai ter nivel para estar no pleno o señor Torres Cuñarro? Mire, señor Crespo, dentro do meu libre albedrío, considero, digo e argumento, que o señor Cuñarro eu considero que non ten nivel falando de galiñeiros, falando da coitelar a xente, etc. Ainda que levemos ao límite as metáforas. Hai cousas que non poden ser. Xa vivimos bastantes burradas argumentais no pasado mandato como para ter que aguantar as agua. E o único que lle digo é que poña en marcha un sistema de elección democrático de alcaldes e alcaldesas de barrio que foi, sen dúbida, un avance para este concello. Despois vostede pode falarme do que queira, de todo este tipo de cuestións que vostede sempre saca do tiesto, pero insisto, aquí estamos falando de democracia. E hai outra cousa, señor Cuñarro Torres. Vostede asegurou por 2 veces que podía ensinarme o meu carnet de militante do Partido Popular. Entendendo que vostede ten acceso a esa información. Temos sorte que, claro, que a Policía Judicial, ao mellor, últimamente en Lalín, pois, digamos, non é tan incisiva en algunhas cuestións. Porque, ao mellor, pois, digamos que tiveron que trasladar algúns a outros lares. Pero teña cuidado con algún tipo de afirmacións, porque eu tenho a sorte que non funciono como funcionaron outros conmigo, claro. Pero eso de que vostede ten acceso a datos privados, según dixo en 2 ocasións,
de unha persoa, como neste caso a que lle está falando, pareceme grave. O sea, que teña cuidado. Pode estar tranquilo que eu non vou tomar ningún tipo de represalia, como facían outras persoas que tamén están presentes en este tema. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Cuíña, que usted tiña carné do Partido Popular é algo evidente que o sabemos todos do Partido Popular. Por lo tanto, o señor Dixo que mo podía ensinar. Porque seguro, porque mire, que mo podía ensinar. Seguro que houve algunha... Se me podes ensinar é que tes acceso a esa información. Seguro que houve... Eu fui militante do Partido Popular firmada alta por Manuel Fraga e por Xosé Cuíña durante moitos anos. Perdón, digo que claro que yo podía enseñar porque calquera do Partido Popular o pudo ver porque seguro que andan fotos por aí, seguro del. E seguro que non é que pensa que lles puxen eu, que ao mellor foi vostede que non puxo, Andan fotos del por aí adiante, seguro. No, digo que ao mellor, andan fotos por aí porque vostede pon todo nas redes sociales. Probablemente algún día, cando se dou de baixa, non me vacile e non se extralimite en no que sabe que meteu a pata o seu concelleiro. Hoxe vai ter unha tarde redonda, señor Cuñarro, porque mete a pata cada 2x3. Señor Cuñarro, esté tranquilo que eu non vou chamar a ningún amigo da Policía Judicial. Déixeme falar. Mire, o señor Cuñarro obviamente non ten o seu carné do partido, pero é algo palpable e notorio que o tiña porque vostede douse de baixa dele e dixo públicamente. Se vostede non deixara públicamente que tiña o carné do partido, pois obviamente, pero vostede douse de baixa públicamente. Se me insiste no documento, vou insistir que el dixo que me podía ensinar a copia. Bueno, é unha forma de decir... O secretario supoño que é unha forma... É unha forma... Vamos a ver. Que me podía ensinar a copia... Non lle dé máis voltas. Pero se vostede dixo públicamente que se daba de baixa no Partido Popular, estaba de alto. Eu dixenlle que se vostede o podía enseñar, eu tamén o podía enseñar. Foi o que lle dixen. Vale? No, pero eu non lle dixen que o podía ensinar, sino que vostede... Dixenlle que se vostede o podía enseñar... Non terxiverse. Eu non dixen que o podía ensinar, que vostede o ensinou. Deixémonos de palabras. Estou comparando co que farían vostedes se eu dixese semellante cousa. E non lle dei máis... Eu fui militante e cuiñista do Partido Popular firmado por Xosé Cuíña e Manuel Fraga. E o día que morreu Fraga, marchei. Bueno, moi ben. Pareceme moi ben. Isto é así, como lle prometín a meu pai, por certo. Bueno, sabe vostede que o día que marchou Fraga non o deixou despois máis tarde que, acórdese que o tramitei eu, vale? E, por certo, sabe que eu tuve que chamar a pedirlle, oiga, se vas noutra acción política, por favor, presentar renuncia a isto. Tanto, é así. Ben, señor Santalla, e os lle conservo o olfato político. Porque Pepe Primo, asegúrolle que conocendo, non quer aspirar a ser alcalde de Lalín nin de broma. Quererá aspirar a ser o mellor concelleiro de Lalín, iso pode ser. Ahora, o alcalde de Lalín asegúrolle que non quere ser. Iso aseguro eu. O mellor equivoco, vamos, todo o mundo ten direito a querer ser alcalde, faltaría máis. Ben, o despedaños é un tema que, moito que vostedes digan, nos no seu momento non nos cesamos, simplemente quedaron en funcións. Que ocorre? Que agora as funcións teñen que ser todo o mandato, pero están exactamente igual de activos que antes. Por tanto, os pedaños actuales que queiran van a estar en funcións e o que non queira teña de ir gusto que limita. E nesa parroquia vámoslo elixir. Os pedaños que non queiran seguir se non lo din, a primeira de cambio só teñen que mandar a baixa e a primeira de cambio eliximos outro ali e xa está. Pero temos que decir que están traballando bastante ben. Temos que decir que están todos. E aí, concretamente, non se está vendo un color político. Uns foron na nosa lista, outros foron na de ustedes, e non se está vendo ninguna actuación política. Por lo tanto, para nós, valen como alcaldes de barrio, porque o que pasou, entre que vostedes o neguen, eu asegurille que se non houbera pandemia, estaban elegidos, non teña ninguna dúbida. Vostedes queren dicir que non. Queren dicir, botarnos un morto ao lombo de que nos caqueamos na pandemia. Que va, se non fora pola pandemia, mire, vostedes pactamos os 2 pedaños e levámoslo ao pleno de novembro. Veo a Navidad, empezamos a traballar no tema. Houve que preocuparse de certas cousas que iban atrasadas e íbamos a empezar, o secretario pode dar fe, de que estábamos, cando veo a pandemia, estábamos collendo o equipo a ver como podíamos facer por funcionarios
E quen podía ir, porque non hai moito quen queira ir, ben non saben vostedes, e quen podía ir ás parroquias. Por tanto, estamos falando deso cando estoupou a pandemia. Seguro. Se non fora pola pandemia, hoxe estarían todos elixidos. Seguro, non teño ninguna dúbida. Pero bueno, aínda que nos digamos eso, non nos lo van comprar. Eu quero lle agradecer aos pedaños o seu traballo. Eu tamén fui un pedaño. Eu fui un pedaño de Xaxán, antes de ser concelleiro. Pasei por todos os estamentos de tal. Por tanto, eu sei que, de algún xeito, ás veces o traballo dos pedaños non se ve moito, pero se un pedaño quere traballar pode facer moitas cousas pola parroquia. Afirman vostedes que a pandemia que nos veu ben. Home, non sean inxustos. Como que a pandemia nos veu ben? A pandemia veulle mal a todo Dios. E, por suposto, a todos os gobernos. Porque vostedes non tiñan que solucionar os problemas, non si. Ou é que cando vostedes nos apertaban a nós que as subvencións e cos problemas que había cos técnicos da casa e cos técnicos de todo Galicia e buscando nun sitio e noutro, que era un plato de gusto. Nos, ese 1,5 millón de euros que foi para subvencións, que se non fora a pandemia, é máis para cousas indirectas, porque é máis, cando calculemos, cando vexamos, e me lo poñer con pelos e señales, é máis de 1 millón, non sei o que máis, pero é máis de 1 millón. Bueno, cando vexamos, cando estemos todo eso gastado, a ver se non nos gustaría a nós ter 1 millón de euros que pudéramos meter, pois ao mellor tiñamos 30 pistas asfaltadas, por poñer un exemplo. Ou tiñamos, pois, 5 alcantarillados feitos, por poñer un exemplo. Quero dicir que, conxo, a pandemia non nos deu ben, para nada, para nada. Dice vostedes que nos caqueamos nela, que va, home? Non temos que caquear nela. Nós estuvemos traballando na pandemia o ouro e o mouro, porque non paramos nada. Eu creo que traballei máis que cando estaba empezando de alcalde. E encima non luce. Ainda por riba a pandemia, falo traballo e non luce. E a mitad das cousas que se fan telemáticamente, pois teñen moitas máis dificultades a hora de implementalas. Antes, cando ibas a Santiago a unha reunión e viñas con unha persoa e xe dicía o lunes teses un cidadán na mesa, telo. Agora faz unha videoconferencia con un conselleiro e dixe, pa semana mandocho, e non lle acorda. Sin embargo, hai que recordarlo despois mando, como son. Pero antes non, antes ibas físicamente ali e xe ele encargaba diante de ti a alguén do gabinete que o fixera. Agora é distinto, porque agora ten que tomar nota e encargalo ele. É moito máis difícil. Todo é máis difícil que a pandemia para todos. Tamén probablemente para vostedes, incluso para fazer a oposición. Pero nós canto non faríamos con 1,5 millón a maiores libres de polvo e palla? Non lle conto. E algúns plazos que fomos ralentizando. Dixe conta unha cousa. Vostedes viviron, non é? Cantas baixas hai no Concello de Lalín? Ahora mesmo. Non lles conto, E nós tuvemos baixas, e despois encima teletraballo, e despois encima moitas veces medio pitada a cousa. Por tanto, xa iba todo atrasado, pa canto máis. Agora, eu quero agradecer a aqueles funcionarios que incluso ca pandemia houve quen se relaxou máis e quen se relaxou menos, pero houve algúns que estuveron do cañón máis que nunca. Por tanto, vai o meu agradecemento para todos eles, vai o meu agradecemento para todos os pedaños, sin excepción, polo seu traballo, que, a pesar da pandemia, termino, imos dar conta do recado. Nos levamos un programa electoral no ano 19 e contamos cumplir a maior parte. E, como decía o señor Secundino de Cotarelo, xa se saberá, falaba ele así o ese, e dicía, señor Secundino, sempre sabía se chovía ou non. Señor Secundino, eres un rapaz e ibas carvacas. Señor Secundino, vai chover? E dicía Chele, xa se saberá, rapaz. E isto tamén xa se saberá. Así que eu estou convencido de que, a pesar da pandemia, vai ser o cuatrienio máis inversor da historia da democracia. Solo con que nos salgan a mitad das cousas que teño na cabeza, a mitad, xa non digo 70%, a mitad das cousas que teño na cabeza, unhas pagadas pola Xunta, outras pagadas polos ministerios de Madrid, outras pagadas pola Diputación e outras pagadas con fondos propios do Concello, solo con que nos salgan a mitad xa me dou por satisfeito. E creo que vamos ter, ao final, cando demos as contas, porque estamos estudiando, preparando unha oposición, cando demos as contas, se xa é o candidato ou non se xa é o candidato. Cando demos contas do que fixo, eu creo que o balance vai ser altamente positivo, porque nunca na historia da democracia en Lalín, nunca, en 4 anos, se invirteu tanto en números absolutos. Nunca.
e incluso extrapolando os cartos que antes valían menos co que valen agora. E senón, xa se verá. E o problema non é os cartos, o problema é que, mire, eu para Lalín creo que podría traer o doble non, pero un tercio máis sí. Pero non damos, por que? Porque o muiño noso, a moeda do muiño, e vostede, señor Cuiña, que conoce eso, o que por onde bota o grau non colle máis. É un sitio que non colle máis grau. Pero o grau, no que é arriba, a tolva, eu podía botar o doble, pero non. Chego aquí e non o dou muido. Entón, cando a tolva está chea de grau, non colle máis. Se houbera que non moera, se dera muido, se o tema administrativo pudera moer ese grau, asegúrolle que eu, en vez de perder centos e centos de horas que perdí, que nunca tal na miña vida, aquí no Concello, intentando arreglar cousas domésticas e xestión con funcionarios, se ese tempo, só a mitad, o aproveitara en poder ir pedir cousas para Lalín. Diga que eu fui a Madrid unha vez, desde que son alcalde agora, unha vez. Cando a Madrid un alcalde que se perece ten que ir unha vez ao mes, como mínimo. E a Santiago casi todos os días. E a Diputación, polo menos 2 días á semana. Esa era a miña filosofía. E iso, que a videoconferencia cortouse todo, entre as restriccións de non poder salir e unha cousa e outra, pero ainda así, se sale a mitad do que temos previsto, asegúrolles que non vai ser un mandato estéril. E vaise notar no povo, e no emprego, ou iso espero. Vamos a votar este punto. Lamento que non estén de acordo, pero é decisión, nós sometémoslo a consideración no seno do goberno e decidimos aplazar isto desta maneira, e creo que os pedaños, unha vez que foron elexidos democráticamente, o que se está é deixando estar en funcións máis tempo da conta. Votos para este punto. Un é a favor, 2 en contra e 3 abstención. Votos en contra, Compromiso, en contra o PSOE, en contra Bloque Nacionalista Galego. Por 11 votos contra 10, queda aprobado por maioría absoluta. Imos co punto seguinte, que é, por certo, Cristóbal, é que non sei o que pretendes facer co tema esa da ordenanza, e quero dicircho porque despois, mira, a ordenanza das terrazas, a verdade é que non está moi ben. E iso poderíamos hasta estar de acordo. Incluso nós xo dixemos, cando se aprobou, porque rescataron meso daqui do olvido, pero aprobou o goberno anterior. Trouxeron aquí a documentación. Foi aprobada, aquí está firmada, o 8 de febreiro de 2016, polo alcalde Rafael Cuiña. Por tanto, os defeutos que teña, nós asumimos a parte que nos toca de non habela cambiada, pero que na puxeron en marcha foron vostedes no ano 16. Por tanto, fallos que teña ou non, como mínimo compartimos, como mínimo, ou témolos a medias. Pero é unha ordenanza que nós non modificamos desde o ano 16 e que foi sancionada polo goberno cuatripartito. Supoño que ca mellor intención. Ben, vamos co punto seguinte, que quedamos en que... Así. O punto 12. Proposta da alcaldía para otorgar a distinción á quinta compañía da Garda Civil do recoñecemento polos servizos prestados como garante da seguridade, veciñanza e veciñanza. Ben, non é ningún secreto que nós, desde hai moitos anos, estuvemos pedindo sempre cousas ao Departamento da Guardia Civil. Non teñan ninguna dúbida. Nos, aquí houve unha EIVA, que dos que estades aquí, só pode ter algo de constancia Cristóbal Fernández, que é que Lalín tiñamos unha compañía de Guardia Civil, unha compañía completa de Guardia Civil. É un fenómeno que se chamaba Martín Villa, e digo do fenómeno sin acritude, pero sí desde un punto de vista peyorativo. Agarrou e douselle por poñer comisarías nos ayuntamentos de máis de 20.000 habitantes. A Lalín puxarnos a comisaría sin pedirle a ninguén, Ao poñernos a comisaría da Policía Nacional, que era unha boa cousa, sin dúbida, había 30 ou 40 policías, facían aquí o DNI e todo. Ao poñer eso, retiraron a Guardia Civil, deixaron na mínima expresión. Quedamos con os mesmos guardias civiles que as Cruces, ou que Silleda, ou que Rodeiro. Entón, retiráronnos. Pero despois, un bo día, deronse de conta que non se daban aguantadas comisarías
uns ayuntamientos de máis de 20.000 habitantes, así que estaban xusto na fronteira. E sin máis retiraronnos a comisaría. Pero non suplementaron a Guardia Civil que habían quitado antes. Motivo polo que eu me empeñei a loitar por unha compañía de Guardia Civil. Insistimos e pedimos unha compañía de Guardia Civil. Cando Ana Pastor estaba no ministerio que presidía Rajoy, e que era subsecretaria de Estado, botou unha mão para que volvéramos ter compañía. E volvemos ter unha compañía. Que ocorre? O meu gozo nun pozo. Pusimos a compañía, pensamos que volvía a ser como antes, e resulta que a compañía veo o capitán, o chofre do capitán. Esa era a compañía. En vez de depender de Vila García, pois a estrada dependía de Lalín, e Lalín tiña unha compañía, pero era o capitán e dous máis, creo que 3 personas máis. O cal eu cabreime, non? Oiga, pero que me destes aquí? Eu pedi unha compañía, eu é un capitán, sí, de acordo, o capitán é o que manda a compañía. Non o capitán é o chofre. Pois non é o que eu quería. Entón, recórdanme, alcalde, que ti o que tiñas que haber pedido é un posto principal. Pero eu non sei deso, non sei o organigrama tal. Pero como me dixeron eso, puxémonos ao posto principal. Empezamos a pedir o posto principal, eso sí que nutre de guardias, con 30 e pico, entón conseguimos o posto principal. Naquel momento, demoslle unha rúa á Guardia Civil. A rúa, como saben vostedes, por onde está o cuartel, non se chamaba así, e agora chamase Guardia Civil. Concedemoslle unha rúa no seu momento á Guardia Civil. E seguimos aí con eles e sempre tuvemos unha boa relación. E logo, últimamente, o motivo desta felicitación ven exclusivamente porque aquí había unha preocupación, que eu podo vos decir que era importante, que había unha vaga de atracos con secuestro de persoas, máis que secuestro con inmovilización de persoas. En Lalín deuse o caso de ter 2 casos onde a punta de pistola amordazaron a xente para roubala, basicamente empresarios, ou non tan empresarios, e tiñamos moita preocupación e empezaba a haber unha preocupación social. Eu comuniqueillo alá arriba, ben o saben, a todos eles, que tiña unha preocupación como alcalde e é que os empresarios de Lalín había moitos moi preocupados por se lles tocaba a eles. Así de sencillo. E é certo. E de feito creo que habían carteira algúns, non? Pero xa non é historia miña, nin eu sei. Entón, obviamente había esa preocupación e pillaron esa banda. Cando pillaron esa banda, eu dixenlle ao coronel: coronel, queremos ter un detalle de agradecemento, nada de reglamento de honores e disciplinas, non lles imos dar a medalla de ouro, nin a de plata, nin a folla de carballo, nin nada, simplemente queremos ter unha distinción. Bueno, pues parece ben, non a pediron eles, ofrecínlle eu. Eu, coronel, bueno, estábamos coa pandemia a voltas e tal, dixo, bueno, como queiras, alcalde. Entón, ese é o motivo de que veña unha felicitación. Isto ven fora do reglamento de honores e disciplinas e do protocolo, ven só unha felicitación simple e llana ao Corpo de Guardia Civil, quinta que se lle dá a quinta compañía, realmente o que se lle dá é aos dispositivos de Lalín que coordinaron e que fixeron posible que eses peligrosos delincuentes, porque unha cousa é roubar é grave, pero cando xa utilizas unha pistola para entrar na casa das persoas e atalas, maniatalas e amordazalas, ou xa utilizas unha pistola para intimidar, xa son palabras maiores. Por tanto, ese é o motivo polo que ven hoxe aquí. Non teño máis nada que decir. Intervencións, Paco Vilariño. Non está. Sí, perdón, Paco, ten a palabra. Activa o micrófono. Ben, nos aquí, bueno, nos ímonos abster neste tema, por qué? Porque, bueno, nos non queremos en ningún momento entrar no, bueno, pues no corpo que se está tratando. Hai un informe aí, ademais, que bueno, porque é unha declaración de intencións, máis que un recoñecemento, porque non aparece, bueno, e así o propio informe do secretario di, non? Pero, en todo caso, para nós, cal é o que dá a cuestión, nós non temos problema en recoñecemento de traballo a ningún colectivo, pero claro, ao mesmo tempo que non temos problema en recoñecer o traballo a ningún colectivo, faltaría máis, entendemos que é moi necesario facer un recoñecemento como institución local
os colectivos todos que, máis alá dunha cuestión puntual, pois que están dando a cara e que gracias a eles pois a moita xente nos está indo moito mellor a vida nunha pandemia e nunha crise económica tan brutal como a que estamos vivindo, non? E falo de colectivos públicos, como pode ser o que aquí se está propoñendo, pero falo tamén de colectivos privados. Falo de moitísimos sectores que seguramente, seguramente non, que seguro, fixeron o seu labor por ser vocacional e porque non lles quedaba noutros casos máis remedio con moitísimas penurias e que entendemos que sí que son merecentes e eu así, como BNG, queremos facer esta proposta que este Concello faga un recoñecemento e lle dé forma non só nunha declaración institucional, sino nun acto institucional con representantes de todos esos sectores que acordemos entre todos e todas que merecen este recoñecemento e que precisamente entendemos que este é un bom momento para chegar a este acordo. Non, por iso nós non nos metemos no que esta proposta en sí, para non desmerecer a ninguén, insisto, lonxe da nosa intención está desmerecer a labor de ninguén, pero entendemos como BNG que o xusto é facer este tipo de recoñecementos ao conxunto de colectivos. Primeiro, para non desenfocar o problema e para non crear, desde logo, pois seguramente desequilibrios a hora de recoñecer labores, non? E, para nós é moi importante, e ademais así, non? Vivimos esa ola incluso de solidaridade e de recoñecemento, e sobre todo do público. Quero dicir que esa xente que da dereita, non? Que tanto atacaba, non? O que era o público, agora precisamente eu sempre fago esa reflexión. Como agora esa xente da dereita que quería desmontar todo o sistema público, como se demostra que sin o público non estaríamos, non? E, polo tanto, aí sí que entendo que hai moitísimos colectivos nos que todos estamos pensando, pero tamén nos sectores privados hai moitísimos colectivos e fundamentalmente sempre coincidindo con colectivos de mulleres, non? En distintos traballos que fixeron e que nos fan e que seguramente nos farán posible sair desta crise con moitísima máis solvencia da que tiña que ser, precisamente pola entrega. E iso é o que nós, insisto, por un lado nos imos abster para non desmerecer absolutamente a ninguén e tampouco ofender, obviamente, o que aquí se está tratando, pero facendo esa proposta. Moi ben, moitas gracias. Turno para a SOE. Quen intervén? Alba Forno, ten a palabra. Bueno, eu non me vou estender tampouco neste tema porque, ao final son as 2:00 e creo que compro o tempo para outros temas. Simplemente dicir que nós podemos estar de acordo, non temos problema ningún. O que sí que esperamos é que para próximos plenos veñan distincións para outros colectivos que tamén o merecen moito, sacou unha palabra da boca a Paco, pero veñen a cabeza os técnicos das ambulancias, veñen a cabeza sanitarios, veñen a cabeza personal de residencias, é un longo etcétera que non me vou poñer aquí a nomear. En fin, non quedarnos só con esta distinción, senón ampliála a outros moitos sectores que tamén deberían recibila. E nada máis. Moitas gracias. Turno para o compromiso. Sí. Comparto con vostedes que sempre estiveron pedindo cousas á Guardia Civil, isto é certo. Dito iso, saben que vostedes que eu son descendente de Guardia Civil, orgulloso descendente de Guardia Civil, o meu cariño polo corpo, anuncio o voto a favor de compromiso e, sobre todo, o recoñecemento a todos aqueles que están á altura do que representa ese uniforme. A todos os que están á altura do que representa ese uniforme. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Votamos, eu creo que non fai falta unha segunda intervención. Votamos, se vos parece. Vale. Entón, votamos este punto. Nós votamos a favor. Compromiso vota a favor. SOE vota a favor. E Bloque abstense. Unha abstención queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte, quedamos en que decaían as mocións todas que quedan para o pleno extraordinario do mes do venres que ven, en principio, martes comisión e venres pleno, entón quedan 7, porque vamos a tratar unha do SOE, porque pideu os profeso o SOE por un tema de tempos que se tratara a moción relativa ao tema de
expansión do eucalipto. Entón, vamos a tratar ese punto que é o 17. Os outros decaen todos hasta o venres que ven, que o recuperamos todos. Entón, ten a palabra para esta moción, que lle dou a palabra do PSOE para defender o punto 17. O punto 17. Deféndelo ti, Román. A Mariluz. A Mariluz, espera, perdón. Mariluz, tes a palabra. Activa o micrófono. A ver, perdón, me direi eu despois de máis. Aí agora. Aí. Hola, bo día, boa tarde, xa non sei moi ben que é. Non quixemos deixar esta moción porque nos parece urxente tomar medidas. A moción está suficientemente completa no texto que entregamos, entonces simplemente vou facer algunhas anotacións. O eucalipto, non me vou poñer aquí moi de bióloga, pero bueno, produce unha perda de biodiversidade moi alta, empobrece o solo tanto por absorción de nutrientes como por descenso de microorganismos. Absorbe moitísima auga ata o punto de que se usaba para secar brañas, ata o punto de que eu vin secar un río e estudieino. Contamina a pouca auga que queda. Non sei se vos acordades, pero ainda fai pouco estivemos debatindo. Lalín precisa auga, non nos chega para o brao. E ademais axuda a propagación de incendios, por moitas cousas, unha delas pola alta altura que chegan as lapas. Pero quen manda, as empresas axudaron a fomentar determinadas leis para que así se fora polo seu camiño. Hai moito eucalipto, entón favorecese a plantación de eucalipto, isto fai que se baixe o precio, isto fai que a xente para ganar os mesmos cartos teña que plantar máis eucaliptos, co cal é unha pescada que se morde a cola, ao final consíguense os mesmos cartos cunha maior degradación de medio ambiente. Despois está, para min casi o máis grave, o ti vai facendo. Ti vai facendo porque hai unhas leis, pero ao final as leis só están en papel. Ti sementa que despois malo será que chos quiten. Se non te denuncia o veciño, isto pasa por aí, non pasa nada. E isto está facendo que se planten eucaliptos en sitios de concentración parcelaria coa cantidad de cartos que se gastaron públicos en facela, que hai un efecto chamada que está facendo que se corten pinos, o que está provocando un descenso no precio da madeira de pino, e se sementen eucaliptos. Estáse plantando eucalipto en Monte Común, que houve xente que colleu fincas para traballar e agora deixounas e planta eucaliptos. Estánse plantando eucaliptos pegados a outras leiras, estánse plantando eucaliptos pegados a camiños, pegados a cursos de auga. Estánse plantando eucaliptos en fincas de borde de Rede Natura, que eso todos sabemos que ao final acabará botando semente, acabará nacendo en Rede Natura. E isto todo é ilegal, e ninguén di nada. Entonces, nós non nos opoñemos a un regulamento controlado como parte dunha política forestal que é o que debería haber e o que se debería facer. Pero, inda por riba, hai unha moratoria con 2 meses vista que fixo un efecto chamada moi fondo, porque a moratoria está feita de modo que se xa había eucaliptos, se poidan seguir plantando eucaliptos. Entonces, a xente en previsión está plantando eucaliptos para, durante a moratoria, volver poder plantar eucaliptos. Entonces, como non é a primeira vez que se me versionan despois as mocións, quero facer un resumen do que nos estamos solicitando, que é que desde o Concello se lle exixa á Xunta un control real por parte dos axentes forestais das plantacións que se fixeron nos últimos meses, con todas as implicacións que isto teña, que o Concello, a través dos servicios urbanísticos, a revise e tramite estes expedientes de plantacións que se fixeron sin permisos, incluso contratando empresas externas para esta vixiancia, incluso con drons se fai falta. E se a lei di que teñen que quitalos, que se quiten. Que se faga desde o Concello un estudio
de cal é o incremento na masa real nos últimos 10 anos e canta desta masa real foi en sustitución do bosque autóctono. Que se fagan campañas informativas das alternativas máis rendibles tanto social como económicamente e que se faga unha reforestación con autóctonas. E que se erradique con coordinación coa Xunta os eucaliptos da Rede Natura. E a nivel casi personal, quero dicir que quen pense que gaña moitos cartos plantando eucaliptos é o mismo que quen pensa que aforra cartos se non lle pon un tellado á casa. E aquí termino a miña presentación, hasta a segunda intervención. Nada máis. Perdón, turno para o señor Vilariño, ten a palabra. Ahora. Sí. Nada, nos vamos a apoiar esta moción, de feito nas municipais, que seguramente plegamos en breve unha iniciativa neste sentido, non só co tema dos eucaliptos, senón que nas municipais nos tiñamos un proxecto bastante ambicioso que fixéramos público, que era un proxecto de bosques de alto rendimento, precisamente un dos apartados claves nese contexto, pois era o tema que estamos tratando, non? E, efectivamente, eu quedo moi co último argumento que se daba de que os eucaliptos quen pense que gaña está equivocado. Creo que son auténtica xeración de pobreza, pero tamén, bueno, e non me vou referir aquí a Ence, porque xa todos sabemos o que é tamén todo o entramado que conleva a industria esta, non? Eu creo que non hai futuro no noso monte se non o ponemos en valor, e desde logo poñelo en valor, e iso obviamente require de políticas activas, non pasa desde logo por apostar polo eucalipto. Creo que o noso país, e nós temos a sorte, eu sempre o digo, ademais cando veñen amigos ou amigas ver Lalín e tal, eu sempre lle digo, además lles choca que nos aquí en Lalín temos, dentro de como está o país, bastante sorte respecto á plantación de eucalipto, non? E o que temos precisamente que evitar que isto se convirta nunha peste, como vemos noutras zonas do noso país, e por iso entendemos que temos, o noso rural, unha das líneas, seguro, para poñelo en valor pasa por ter, desde logo, un monte que sexamos capaces de poñer en valor con rendimento e onde, desde logo, axude a fixar poboación, e entendemos que esta é unha liña acertada. Ben, unha pregunta, Mariluz. Vamos a ver, esta moción meteuse porque dicíades que era urgente. Para qué? Porque non pode esperar o verano. Digo porque nós no tema do eucalipto temos cousas que queremos fazer en Lalín, pero que, lóxicamente, para presentar unha transaccional temos que ter un mínimo de tempo. Entón, digo eu, porque ao mellor podíamos chegar a un acordo, non sei, cal é o motivo de que ser urgente e non pode quedar para o próximo venres? Digo porque podíamos chegar a un acordo, eu creo. É que senón hai unha cousa, mire, eu digo que polo que non estou de acordo. Mire, os concellos xa temos moitas mochilas, porque aquí todo Dios é a poñer en mochilas os concellos. É unha responsabilidade da Xunta de Galicia. O goberno autónomo é quen ten que velar por eso. Os guardias forestales dependen do goberno autónomo. Que fagan o seu traballo, pareceme estupendo. Que se arrancaron moitos eucaliptos, sí, sin duda. Arrancaronse moitos plantados. Algún ben cerca da súa casa, Mariluz. Algún ben cerca da súa casa. Por tanto, cando os agentes forestales piden unha plantación de eucaliptos, non queda máis remedio que arrancalos. Oye, que non se dan pillado todas, probablemente, non sei, pero a ver, non nos queira despoñer ao Concello como mochila máis, non temos funcionarios nin para facer bailar un cego, encima vámonos dedicar ao que é competencia da Xunta. Home, ese é o que hai que poner. Eso non quere dicir que nós non botemos unha mão. Nós botamos unha mão, pero comprometernos a que nós, cos nosos medios, que non damos nin vixiado cando fan un galpón ilegal, moitas veces con que non haxa quen denuncie, e os que estuveron no goberno ben o saben, que non damos mirados cierres que ás veces non nos meten no asfalto porque é máis duro de meter o poste, senón meterían no asfalto, pero meten o xustiño pegado ao asfalto. Entón, non damos vigilado que, digamos, competencia municipal, vamos dar vigilado os eucaliptos e meter a nosa xente nos montes. Temos que ser serios. Non damos porque non temos remedio, non temos recursos. Encima non é a nosa competencia. Entón, metémonos en outras competencias. Entón, se vedes que é moi urxente e hai unha razón, pois debatímoslo hoxe. Pero se non podría vir porque nós, na síntesis de combatir o eucalipto, estamos de acordo.
O que non estamos de acordo é que o Concello carreguemos cunha mochila cando non dá. Ese é como que non dá atendido os seus fillos e crille o do veciño. Si, tes a palabra. Vale. A ver, estamos no de sempre. Eu o que digo é que o Concello lle ten que pedir á Xunta que se cumpla a normativa e que os axentes forestais se molesten en denunciar. Porque moitas veces, e iso non me creo, Marilu, sí, eso é certo. Nós eso estamos dispostos a pedirlo á Xunta. Pois eso é o que pido eu, e creo que canto antes yo pidamos mellor. Non, Marilu, non. Na moción pos que os servicios urbanísticos do Concello vixilen eso. Ese é no que non estou de acordo. Entendes? O sea, eu pedirle á Xunta, sin duda, non teña dúda ninguna. Por iso digo, se non é moi urgente, a ver, ímolas tratar de todos os grupos políticos o venres. Tratámolas tamén retiradas, tratámoslo o venres, e miramos de fazer unha transaccional. Eu creo que damos chegado a un acordo. Nos pedirle á Xunta todo o que queirades. Todo o que queirades. Ahora, non nos carguedes con mochila os servicios urbanísticos, non damos feito o noso traballo e vamos a fazer o da Xunta. Hombre, claro, se tuveramos funcionarios de sobra, ou inspectores de sobra, ou unha brigada medioambiental, pero non temos, non sabedes, e conocedes esta casa por dentro. A ver, eu que che dicía, cal é o motivo da urxencia? Porque a min dixeronme, hai que deixar unha moción do PSOE porque é urxente que pasa o plazo. Que plazo pasa aquí? O período previo á moratoria que está facendo que todo o mundo este plantando eucaliptos. Sí, pero hai algún plazo para algunha norma que vai a sacar a Xunta ou algo? A moratoria empeza a finales de... O sea, a moratoria arranca a finales de marzo. E a xente está plantando eucaliptos xa. Como a tolos, non os hai nos viveiros, porque os están plantando, porque están traballando as leiras. Unha semana en un mes é un cuarto. No, pero aquí, que eu sepa, aquí en Leiras non se plantan eucaliptos en la lei, non teño ese coñecemento eu. Se tes algún coñecemento desto, con total discreción, dimo que yo fago chegar eu mismo á Xunta de Galicia. Pero por que teño que poñer eu... Por que teño que vamos a ver, porque eu creo que non se están... Eu non sei onde estarán plantando, pero eu creo que en la lei non. Que se acaban os eucaliptos, probablemente, porque nas zonas hai concellos que están totalmente infectados de eucaliptos. Non teñen outro monte que non sea eucaliptos. Non é o caso de la lei, afortunadamente. Por lo tanto, non teño coñecemento de que en la lei... Vamos a ver, Crespo. En la lei estánse plantando eucaliptos nas leiras porque os sei. Porque tonta non son e os vexo. Bueno, eu non teño esa información. Sei distinguir un eucalipto dun carballo e dun castiñeiro. Eu non te estou acusando deso. Simplemente se estou dicindo que eso non se pode facer, e ese eucalipto sin que os planten, non te preocupes que teñenos que arrancar. A ver, ali na túa terra e ben cerquiña da túa casa, vemos un problema con un eucaliptal, e houve que arrancalo todo, e levaba plantado un ano e pico, arrancarno todo, sí, pero agora unha multa. Pero agora como ti vas a decir se un se plantou en abril ou en maio ou en junio ou en julio? Non te preocupes. Todos que se planten... Distingues o mes? Escoita, non, pero non é o mes. É que non se poden plantar ahora mismo que a lei cae ahora mismo, xa. É dicir, é que se plantan este ano ben, se o eucalipto é así ou así, desde logo que non vai medrar é 2 metros no ano. É dicir, é que eso está... Mira, todo o que se plante ahora, en mal plantado, dáse volto todo para atrás. O señor perde o traballo, mas perde os cartos. Iso seguro xo eu. Porque ademais eu son o primeiro que non quero eso. Por lo tanto, todos os eucaliptos que se planten agora están arrancados de sobra. Por lo tanto, tenho unha semana de demora para poder negociar con vosco que eu pedirle á Xunta. Non teño ninguna dúda, apoio totalmente. Ahora, non me digas que os servicios urbanísticos do Concello quilen eso, porque non damos. Non temos con que. De todos modos, Crespo, eu o que estou poñendo, e por eso o link, é reclamar á Xunta de Galicia que faga o traballo. Non estou dicindo tamén, obviamente, que o Concello axude, pero estou pedindo reclamar á Xunta de Galicia que decrete a moratoria, que decrete a moratoria inmediata da plantación da especie e que os servicios da Consellería de Medio Rural, non o Concello, os servicios da Consellería de Medio Rural inspeccionen todas as plantacións feitas no noso Concello nos últimos 6 meses. Primeiro punto da moción. Non estou falando do Concello, estou dicindo que o Concello llo exija á Xunta. A ver, acordos, que é o que vale, que é a parte dispositiva. Reclamar á Xunta de Galicia que decrete a moratoria inmediata da plantación da especie dos servicios. Perfecto, iso é a súa obrigación.
Instar a Xunta de Galicia no inventario que está realizando, cuantifica e identifica a superficie do Concello de Lalín plantada nos últimos 10 anos como eucalipto e a superficie do bosque autóctono sustituído por esta especie. A ver, eso podremoslo facer se cadra, non sei que departamento, pero eso terían que facer a Xunta en Galicia, en todo Galicia, vexo complicado. Pero, bueno, podemos pedir a Xunta, non podemos pedir a Xunta. Pero pedir. Instar a Xunta de Galicia a planificar de forma coordinada co Concello de Lalín. Como co Concello de Lalín? Iso que fagan eles. Por que teño que eu aquí meter recursos para aquí? Con este punto xa non estou de acordo co punto 3. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a planificar e a traballar o Concello de Lalín, as comunidades de montes, as administracións que queiran adherir un plan de reforestación con árboles autóctonos do Concello de Lalín. A ver, instar a Xunta a planificar e traballar co Concello de Lalín, estamos na Xunta, pero o Concello de Lalín nos levamos moitos anos promovendo desde o Concello de Lalín a plantación de árboles autóctonos, moitos anos. Estamos vendendo lotes desde hai moitos anos e foi unha iniciativa nosa. Por lo tanto, ese punto 4 hai que modificarlo sustancialmente. E logo, acordar que o Concello de Lalín, a través dos servizos urbanísticos, con este punto non estou, é que con este punto xa che votamos en contra, porque este punto non estamos de acordo. Entón, eu que che digo é que retires, porque podemos chegar a un acordo dos 6 puntos, acordar que o Concello de Lalín poña en marcha unha campaña informativa para propietarios del mundo no noso Concello. Bueno, eso podría valer, ves? O punto 6, unha campaña informativa, eso non che digo que non. Ahora, os servizos urbanísticos nosos traballen neso, nin por asomos todo de acordo, xa xo digo, non te quero engañar. Entón, se queredes retirala e pactámola, e chegamos a un acordo, que non vai haber problema en principio, pois estupendo. E só retrasalo unha semana. 7 días. Non me digas que en 7 días van plantar. O que planten agora caise todo. O que planten agora fora da lei caise todo. Tranquila. Non hai duda ninguna. Non mo creo. Bueno, pois, home, non sei. Se non o vexo, non o creo. Fago como Santo Tomás. Pois votamos, non? Bueno, eu como queiras. Entón, de 6 puntos votaredes en contra porque non vos gusta o 5, que non pon tampouco o plazo. Non escoita, non nos gusta o 5, non nos gusta o 5, ni nos gusta o 4 que vai modificado, que queríamos modificalo, e o 5, nos podemos colaborar algo, pero non nos vamos comprometer ao que non damos feito. É dicir, vos que credes? Que vos temos a moción para despois non facer nada? Eso non vale a pena. Credes? A nós moitas veces votaron as mocións e por non se fixo nada. Aprobámolas e non valeron para nada. Entón, se queres unha moción que non valga para nada, se queres unha moción que teña efectividade... A ver, eu se estou perdendo tempo neste tema é porque eu quero combatir o eucalipto. Eu, personalmente, quero combatir o eucalipto. Por qué? Porque non sei quen de vos decía que fixo Paco na intervención de Paco, donde Lalín, o DEFA en xeral, pero especialmente Lalín, é dos poucos concellos de Galicia, e reconocía o director do Instituto da Paisaxe, que Lalín é dos poucos concellos de Galicia que aínda temos unha certa masa autóctona potente. Dos poucos. E eu quero que iso siga sendo así, sobre todo que vamos a tirar polo turismo. Hai concellos onde non hai máis que eucaliptos. Tienes aí cara a Coruña e por Curtixa por aí é todo eucalipto, non se ve un monte libre. Por tanto... Un detalle, non temos eucaliptos hasta agora porque non había unha variedade que se dera nesta altura. Porque o glóbulos non chega tan arriba, é o nítens. Bueno, e agora se trouxo este e agora a xente pode plantalos, porque antes, ainda que os plantara, non medraban. Eso non é exactamente así. Mariluz Crespo, se me permitides solo pedir un segundinho. Sí. Se vos parece, se lle parece Mariluz, porque obviamente non imos facer nada sin que ela o vexa e a Crespo, por suposto, se vos parece, sobre a base da moción, é dicir, o corpo da moción, que é o que estamos debatindo do PSOE, é verdade que hai que retrasar unha semana, son día, non cabe menos duda, pero, bueno, o mensaje chegou hoxe, que é o que nos importa, entón, se vos parece, con esa proposta que está facendo Crespo de aceptar unha serie de puntos, pero que ten algúns que queren plantexar nunha transaccional ou incluso o noso mellor por ver algúns, se vos parece, se che parece Mariluz, eu creo que se sale, é mellor que salga aprobada por toda a corporación e que non salga por debilitada ou mellor un poquinho debilitada. Eu sei que ten moita presa porque a moratoria está aí, non cabe menos duda, está faltando eito, pero o mensaje tamén está chegando. Perfecto, gracias, Román. Por nós comunicamos desde o Goberno a Avelino Souto Rozados para que se reúna contigo, con quen te digas, con Mariluz, e preparades esta moción. Eu xa che digo,
o que queirades. Non quero mochilas novas para o Concello. Cheganos moito as mochilas que temos. Cada vez que fan unha norma, sempre é unha mochila nova para nós. Sempre unha mochila nova para nós. Somos a cinicienta das administracións. Crespo, eu non me quero meter no goberno, pero isto cargas de acuñarlo... Non, encargo yo a Avelino Souto Rozados. Avelino, no, digo, o concejal de Agricultura. Digo do control dos eucaliptos. Que lle encargo? Xa sei por onde vas. Non, que son... Pepe Primo só lo faría a cabalo, e a cabalo vaise moi lento. Hai que fazer un coche, todo terreno. E os todo terreno Pepe espeta as narbrañas. Pepe espeta os todo terreno nas brañas, entonces ten que ir a cabalo, que é onde mellor vai. Bueno, por máis aparte, pois gracias por... Entonces, Avelino, óyeme. Entonces, reuniste con Mariluz, máis o que poña compromiso, esta semana preparades unha moción consensuada e traémola o venres e debatímola o venres. Ben, isto, antes dos rogos e preguntas, habíamos acordado outro día na reunión de portavoces que déramos fora do orden do día, como é pleno ordinario, e no outro non se pode meter no do venres, bueno, además, da tarde, acordamos que a delegación eólica, a alegación eólica que fixemos desde o Concello para que quede constancia en acta e que foi acordada no pleno anterior de facela como a fixemos. Creo que podemos dicir de que está resultando un éxito. Eu se vos digo que me chamaron ao mellor 20 alcaldes de todo Galicia, de todos os colores, gracias a Dios, con algúns ainda me levo ben, que sendo outras opcións, pedíndome copia, e ainda non a tiña, porque estaba sin compaxinar, o sea, tiñamos o que? Os informes concretos, pero non tiñamos ese unido. Pois creo que está valendo de percha para moitos outros concellos de Galicia, o cal é un motivo de satisfacción. Gastamos algo de cartos, pero vale a pena porque a nosa moción a nosa reclamación vai moi ben fundamentada. Entón, simplemente dar conta, como habíamos quedado na reunión de portavoces, de que para que quede constancia na acta de pleno, secretario, damos conta da alegación presentada que se está presentando, que se presenta hoxe, a alegación presentada no tema este. Podemos un turno de intervencións. Paco, esa palabra. Un turno para aquí. Bueno, pues logo nada. Nada. Entón, estamos todos de acordo. Señor secretario, queda recollido na acta do pleno... Se me permite, solo con este tema... Espera, sí. Se me permite, solo con este tema. Eu tuve unha reunión o 28... Hasta que acabe isto, yo creo que... Hasta el 1, non sei como... Sí, secretario, estaba falando Román Santana. Sí, solo un segundillo, a título informativo nada máis. Como me reuní ca ministra de Medio Ambiente, a vicepresidenta cuarta, e co secretario de Estado, que o ben había falado, e máis co director xeral da Variación Ambiental, pois, oi, tuve unha ocasión de darlle as alegacións en mau. Xa lle puxen un aviso de que xa chegarían en tempo e forma. Só vos quería dicir eso. Polo conducto regulamentario, porque senón non nos van valer. Efectivamente, por conduto reglamentario. Bueno, aquí xa van, nos a ti demos xas, pero aquí van xa ensambladas, vale? Xa vai ensamblada nunha única reclamación. E o único que che digo é que ao gallá nos fagan caso, porque me temo que fora de Ades van se plantear moitos máis parques eólicos. Incluso eu estou vendo algún movimento por aí que non me gusta nada. Por lo tanto, o Ministerio aí, se quere, pode cortar todo o que este fora da lei eólica de Galicia, pode cortalo sin problema. E se queren cambiala, pois que a cambien entre todos. Todo é susceptible de cambio, pero se non a cambian, fora dos Ades chegan ben, porque aquí os Ades que chegan, aquí son os 3 montes que temos, e nos montes que o poñan porque a energía ten a caber. Se cerra o carbón, se descarboniza España, non hai energía, cando lle demos a chave da luz non vai encender. Por lo tanto, a energía ten a caber, e se é verde, moito mellor. Ahora, non a calquer precio, e ten a caber nos sitios que ten que haber. Ben, xa por último, rogos e preguntas. Quen pide a palabra? Rafa, ten a palabra. Sí, varias cousas. Rógolle que cando sexa, entendo que é unha cuestión institucional de respecto, cando sexa a colocación da primeira pedra do FIS, sexamos convidados o resto de grupos, especialmente as persoas que tivemos que ver en maior ou menor medida nese proceso
que eu creo que é un tema compartido, por así decirlo. Outro día falaba alguna concelleira dos que fixeron a parte administrativa, dos que fixeron a parte política, eu entendo que deberíamos estar todos en ese acto, todos os que queren ir. Eu creo que eso non se me pode acusar de sectario, porque eu cando ven aquí un conselleiro, ás veces enterome dun día para outro, porque tal, eu mando vos invitación sempre, ás veces vides, ás veces non vides. Eu mando vos invitación, outra cousa é que veñades, pero eu invito vos a todo. Perfecto. Despois, rogaría que se nos comunicase se vai haber pregoeiro do cocido e se, como estaba estipulado, é o presidente da Xunta. Pero que manía tes, ti, é como... Es como piolloso, tiramos maroches todo piolloso. Pero, Rafa, non sabemos, sabes que non sabemos se vai haber pregoeiro, nin cocido, nin nada, non sabemos. Eu non sei, vamos. Simplemente, como lalinense, como representante político, para agradecerlle que en este momento tan duro de pandemia, se estaba previsto que viñera, pois que sexa ele, non outro, é un sinal inequívoco de generosidade por parte do primeiro dos galegos. Vale, despois... Eu non teño conveniente, señor Rafa, señor Cuña, eu non teño conveniente en que viña a facer un pre-pregón este ano e un pregón po ano. Vale, e así? Vostede, resultaríame curioso... Este ano fai un ensayo e po ano fai o pregón. Bueno, sería recordar... Non creo que haxa moito feira do cocido, ainda que algo mellor en setembro pode haber. Porque se vai todo ben, a vacuna parece que vai collendo unha certa velocidade de cruceiro, e iso é moi bo. Pero, perdón, se vai todo ben, entón, o tema dos pedáneos volvemos a retomar, non, Cico? Porque... Pois tamén se poderá falar. máis en serio, ainda que o tema do presidente da Xunta era serio, decirlle, a ver, Avelino Souto, dúas cousas. A listaxe que me pasaron que puxeche sobre empregos creados polo actual goberno, mira, cando ti vas eu xa volvo. Quero dicir que son de plans habituais de todos os anos que fan todos os gobernos. Poñerse medallas como se fosen cuestións ex novo, pois é cando menos curioso. E outra cousa que sí me molesta máis. Sei de moi boa tinta, señor Souto, que vostede dedicouse, vou dicir presuntamente, porque con vostede non que se saben, a facer chamadas para saber quen era esa persoa de Bermés, membro de Compromiso, que criticou a súa xestión no Arera, e tamén preguntando quen eran os pais. Eu o que lle digo é que se mida con algún tipo de xeito de aprendizaxe sobre cuestións que non se deberían facer. E seino porque escoitaron a vostede diante de vostede. E se queren privado, digolle onde e quen. E eu creo que eso non está ben. Se xa aprendir de cousas boas, que os seus superiores ten cousas boas que aprender, moitas, e non collas malas. Simplemente eso, rogolles, non máis. Moitas gracias polos rogos. Algún máis quere fazer? Cristóbal, ten a palabra. Non, simplemente, se nós temos algún rogo máis, algunhas preguntas, aparte que están presentadas, as mando agora á Secretaría xa, bueno, por correo electrónico para que non teñan dificultades en pasarlas e non perder máis tempo. De acordo, algunha máis? Se non hai nada máis, pois moitas gracias, levantamos a sesión. Hasta o martes.